Bueno, non tiña sitio na casa para conectar, entón viña para aquí. Este cacharro é dese portátil, non deste. Da igual, vale. Bueno, vaya ben. Calquera cousiña, damos un toquinho. Estamos. Hola, Mario. E o resto? Hola, bo día, Luz. Por onde lle falas a Mario?
Ya vemos grabado. No tiene que haber ningún vídeo ni nada, ¿no? No. Ya estamos grabando. Hay que darle al micro para... Vale. Entonces, antes de que empecemos, comentaba en el pacto de los portavoces de cambiar a miña comparecencia adiantada porque o Paco se ten que ir. Entón, se vos parece, pasamos a miña comparecencia, adelantámola, hai 20 minutos de de crédito, punto 4, punto 5, modificación de crédito, por o resto dar contas. Aprobaciones previo casos técnicas investigativas sobre un máster que serán pendiente de contratación, encomenda de xestión ao Concello de Vila de Cruces, a SERPES, pasámolo ao primeiro. Facemos o dar conta e despois de dar conta, facemos a aprobación da acta de sesión anterior. Dar conta e pasámolo, sería o punto 3. César, vamos a cambiar, entonces, o tema da miña comparecencia, que está no punto 9, o punto 9, perdón, non o punto 8. O punto 9 é a comparecencia miña en relación co CIS, pasámola ao punto 4, despois dos decretos de dar conta, dos decretos e máis dos informes de morosidade. Estamos todos de acordo, os 4 grupos políticos, non hai ningún inconveniente, non? Non? Perfecto, por logo empezamos o pleno. O punto primeiro é a aprobación, se procede, da acta número 1 do 2202, pon aquí, pero será 2022, da sesión ordinaria celebrada o día 28, isto é así, secretario, con número 1, 202, será 2022. Vale. A aprobación, se procede, desta acta celebrada o 28 de xaneiro de 2022. Hai algunha intervención? Non hai. Aprobámosla por unanimidade. Aprobámosla por unanimidade, señor secretario. O punto 2 é decretos de alcaldía, dar conta. Señor secretario, ten a palabra. O señor alcalde dá conta da relación de resoluciones dictadas dende a data da anterior convocatoria da sesión plenaria de xaneiro ata a data da convocatoria desta sesión que foi o lunes desta semana. Quedan todos enterados, teñen copia e se non poden obtelas. Moitas gracias, señor secretario. Punto 3 é dación de conta dos informes de morosidade e o período medio de pago do Concello de Lalín ao Padroado Cultural correspondentes ao cuarto trimestre do ano 2021. Ten a palabra o señor secretario. Vamos a ver. O Servicio de Tesorería dá conta da relación do PMP, do promedio medio de pago, de este Concello que inclui o Padroado da lei correspondiente ao cuarto exercicio do ano 2021, que é de 11,53 días para o Padroado e de 11,54 para o Concello. Non, de 10 sentidos para o Padroado e de 11,54. O punto medio é de 11,53 e quedan enterados. Moi ben, queda dado conta. Ben, tal e como dixemos cando empezamos o pleno, o punto 9, vámoslo adiantar ahora, o que sería o punto 4, punto 4, se mal non recordo, sí, punto 4, que é a comparecencia miña en relación ao Centro Integral de Saúde. Ben, pois, informar que con respecto ao Centro Integral de Saúde, que é unha obra exclusivamente da Xunta de Galicia. É unha obra que adxudicou a Xunta de Galicia e que realmente pois tuvo un problema na súa execución e é que a empresa que colleu a mesma, que é unha empresa da que non teño nada que decir, toda vez que é unha empresa competente, de reconocida solvencia, e que non ten ningún tipo de problema, pero está pasando como en moitas outras obras públicas de concellos, de diputacións, da Xunta e tamén do Estado, donde a carestía dos materiais orixinadas por culpa do que ocorreu estes tempos coa subida de precios, orixinou un desequilibrio no que tocante a súa execución. Por tanto, cando foi licitada, os precios tiñan unhas características
que agora mesmo son moi distintos dos que tiñan daquelas. Eso significa que todas as empresas queiran que as obras que teñen adxudicadas de vello intentar facer reaxustes. Nalgúns casos dunha maneira e noutros doutra. Obviamente aquí a empresa, vendo que algúns materiais especiales que necesita o centro subiron os custos dunha maneira importante, nalgún caso parece ser que en torno ao 20%, pois o que pideu foi simplemente un reequilibrio. Pero en todo caso, digamos que eso, ainda que vostedes quixeron que eu comparecera para explicar o CIS, eu dixen que non tiña inconvinte, pero non é que queira botar valor fora, é que o Concello non ten ninguna, absolutamente ninguna responsabilidade nesa obra, salvo pedir que se faga. Por que? Porque é unha obra de outra administración e, lóxicamente, cada pau ten que aguantar a súa vela. Nós pedimoslle á Xunta de Galicia que fixera o CIS e a Xunta de Galicia está facendo o CIS. E a Xunta de Galicia está cumplindo cos seus cometidos e a Xunta de Galicia xurdeulle un problema que afortunadamente teñen arreglado. Como están arreglando moitos outros, porque non é que arreglaran o CIS de la Lin, é que están arreglando unha cantidade de obras en todo Galicia que teñen problemas parecidos. Incluso a nivel municipal, pois tamén nos vemos precisamente unha das complicacións que temos agora mesmo é que os proxectos que hai feitos de vello ou encarecerse os precios. Agora, por exemplo, estamos vendo o tema do cementerio municipal, que ese sí é unha adxudicación de la Lin, e eu estou preocupado porque o cementerio de la Lin foi feito con precios vellos e, obviamente, pois, bueno, agora mesmo tedes que estar calados porque senón non dou comparecido. Decía que ao estar con precios vellos ocurre o mesmo. Eso vai nos ocurrir prácticamente en todas as obras hasta que se normalice esta situación. Din os entendidos que no mes de marzo-abril que haberá, por así decirlo, digamos, un acordo polo que os precios máis ou menos poden quedar fixados. Aínda que iso que pode ser para hoxe se cadra non é para mañán, porque se empeza a guerra de Ucrania van volver subir os materiais, vai volver subir a enerxía, etc. En todo caso, hai que arar cos bois que tocan e neste momento o bo do CIS é que despois dun paro de 2 meses e medio, pois retomouse esta semana. Desde o luns estaban ali, eu acerqueime por ali o luns para comprobalo e que non mo contaran. Estuve falando con encargado das obras e díxome que estaba chegando, que estaban preparando ali unhas escaleiras e máis que xa iban empezar a cerrar todo arredor, e con material aislante que lle estaba vindo xa desde Madrid, que xa tiña un mercado e que xa estaba vindo de Madrid para aquí, e que, polo tanto, pois que en principio supónse que vai coller outra velocidade de cruceiro. Sobre o mesmo, decir que, inda que colla unha velocidade de cruceiro, estuvo 2 meses parado. Por tanto, 2 meses e 11 días. Por tanto, iso vai significar, obviamente, un posible retraso. Eles poderán adelantar obras, porque eu sei que mañán, cando ven a conselleira visitar a obra, obviamente, porque eu lle pedín que me gustaría que ela vira de primeira man como está a execución da mesma, mañán teremos aquí a conselleira a media mañán, se mal non recordo, non me lembro ahora mesmo da hora, pero creo que a media mañán, e veremos o ver que eu quería a empresa sobre os plazos. Pero eu xa lles anticipo que despois de estar 2 meses parado, obviamente, o lóxico é que eu sufro un retraso. Eu, como nos plazos, pois non quero engañar a ninguén. Primeiro, que non é unha obra municipal. Eu non son quen de apretarlle, por así decirlo, a empresa nada, porque a empresa do Concello non ten por que dar contas. Nós estamos falando coa empresa porque estamos en vía de adxudicar a única empresa que se presentou á urbanización. Iso quere dicir que os precios non eran moi alá, porque nunha urbanización de perto de 400.000 euros estou convencido de que se houberan presentado unha dúcia de empresas, e se se presentou unha sola é porque a obra non está ben de precio, pero nós, como a empresa que se presentou cumple con todos os requisitos legales, non nos queda máis remedio que adxudicarlla. Iso significa que teñen que fazer a obra e non se deberían molestar entre a empresa que ten a adjudicación da Xunta e a que vai ter a adjudicación municipal. A que teña a adjudicación municipal ten que facer a obra mentre se está facendo a da empresa.
a empresa que estaba facendo o CIS non se presentou á urbanización porque, obviamente, non lle interesaría, por razóns obvias, e, polo tanto, ao non se presentar e ser distintas empresas, eu non quero que haxa un conflito. Por lo tanto, eu xa falei co LUMS, falei co encargado de obras da empresa Ramírez para decirlle que hai que buscar unhas datas inmediatamente para poder sentarnos as dúas empresas e malo concello e para ver como podemos facer para que, de algún xeito, as obras que hai que simultanear se poidan facer sin interrumpirse unhas outras. Entón, nós tampouco queremos que cando nos poñamos a facer a urbanización eso impida que a empresa que ten a xunta contratada poida ter unha demora, pero tamén ao mesmo tempo nosa urbanización queremos facer canto antes. Entón, vamos a sentarnos en datas vindeiras, eu supoño que, se non na semana que ven, na outra máis, aínda que nós non lle adxudicamos aínda a empresa, que estamos pendientes de unhas asuntos técnicos, en canto que se lle adxudique, teremos unha reunión de coordinación para poder levar a cabo a urbanización. A mí houbérame gustado que a urbanización a pudera facer a empresa que estaba facendo o CIS houbera sido ideal, pero non se presentou siquiera, pero non se presentou ela nin moitas outras. Obviamente, iso quere dicir que a urbanización que foi repasada por os técnicos municipales e que sacamos para diante que estaba ben de precio, pola carestía dos mesmos, pois que deixou de ser unha obra que podía ser apetecible para calquera empresa, deixou de ser unha obra apetecible e por iso se presentou unha. Non obstante, o lóxico é que saíra para diante, pero iso, pois, obviamente, nunca se sabe, porque as obras sábese cando empezan e non se sabe cando acaban. Por lo tanto, concluindo con respecto ao CIS, as obras do CIS están a bon recaudo porque vais a executar, que aí non hai que ter dúbida ninguna, inda que nos digan mañá que o período vai a ser X, eu sei que vai ser X máis Y, porque obviamente estaba previsto terminar en decembro deste ano 22, e con ese retraso eu supoño que a empresa mañá nos dirá que se vai a retrasar algo, supoño, pero non sei. En todo caso, a miña experiencia, e iso non o di a xunta, nin o di a empresa, digo eu, que a miña experiencia demóstrame que cando hai un retraso nas obras, que tamén hai un retraso na finalización das mesmas. É normal. Se a obra estuvo parada 2 meses, pois durante 2 meses non se executou a obra. E, por tanto, ahora terán que facela. E ainda que poidan ir a máis ritmo, que non o sei, porque a empresa si contaba adiantala un pouco sobre a fecha inicial, porque a empresa contaba tela acabada un pouquiño antes da fecha tope que tiña. Pero, obviamente, con estas circunstancias, non sei se pedirá prórroga ou non, pero eu non teño por que sabelo porque iso é unha obra de outra administración. En todo caso, eu creo que a obra vais a executar, que é o que importa. Estes incumbintes de subidas astronómicas de precios, ninguén o sabía cando se licitou, polo tanto, non é unha imprevisión da Xunta de Galicia para nada, porque cando a Xunta de Galicia licitou a obra sí se podía facer neses cartos. E se agora lle pediron unha cantidade a maiores ou a negociar na propia estrutura da obra é porque houve un imprevisto. E eses imprevistos, neste caso sobradamente xustificados, pois hai que arreglalos. E a Xunta arreglou nun tempo récord. Eu xa sei que unha obra destas características, porque é unha obra de máis de 9 millóns de euros, que se vai ir a unha cuantía superior, non sei en canto, pero que se vai ir a unha cuantía superior, por lo tanto é unha obra importante, unha obra que pasa de 9 millóns de euros, é normal que teña algúns hándicaps. E esta, pois, non é unha excepción. Pero a mí o que me interesa e o que me preocupa é que a obra quede ben executada. Creo que a empresa é unha empresa solvente. Por lo tanto, iso dá unha tranquilidade, porque eu sei que esa empresa non fai chafalladas.
porque hai empresas que non se pode dicir o mesmo. Esta é unha empresa de reconocido prestixio que executou moitas obras e que antes de facela mal prefire non facela, o cal é unha empresa cunha responsabilidade importante e que, lóxicamente, non é capaz de facer unha chapuza porque depois volvese contra ela. Porque mañá, cando este acabada a obra, só acaba un ano, se levanta a falso o techo ou lle pasa calquer cousa, pois todo o mundo dirá que a execución foi mala. Ese é o que non fai a empresa Ramírez. Así que eu estou tranquilo de que a obra se vai executar na súa totalidade, en tempo e forma, salvo co posible retraso que poida ter por culpa desta paralización, pero estas cousas ocurren en todas as obras. E eu xa sei que vostedes, cando piden a miña comparecencia, obviamente non é por facerme un favor, nin é para que eu lles explique máis do que lles podo explicar, porque non ten máis explicación, porque obviamente a Xunta de Galicia o que lle pasa con esta obra estarálle pasando cun cento delas, non teño ninguna dúbida. E esta non é unha, esta lóxicamente, pois, ao final, pois, solventouse. Solventouse, eu quero agradecerlle a disposición dos dous conselleiros implicados, a de Etel Vázquez, que é a que leva a responsable da axencia ASI, que é a que leva a axencia de infraestructuras, e máis do conselleiro de Sanidade. Ambos os dous, desde o minuto 1 que tuveron o conflito, intentaron arreglalo. Obviamente, cando hai que arreglar un conflito, hai dúas partes, que un pide e outro ten que conceder. E, a parte disso, tamén hai a parte, digamos, burocrática, e tamén hai a parte de xuntarse co director de obra, e máis que a empresa, e valorar, e ponderar, e ao final, o que propoñía a empresa Ramírez, e máis o que propoñía a Xunta, chegaron a un acordo entre ambas as dúas partes, solucionaron e a obra está en marcha. Algúns de ustedes pensarán malintencionadamente de que a obra se arreglou tan rápido pola miña comparecencia no día de hoxe. Eu podo asegurar que non. Eu podo asegurar que non. Eu podo asegurar que non. Outra cousa, eu non. Eu podo asegurar que non. Non me den tanto poder que non o teño, porque os conselleiros podo chamalos, sí que os chamo, pero poden facer caso ou non. Entón, eu que lle podo asegurar é que desde o minuto 1 que me enterei de que Ramírez estaba intentando arreglar ca Xunta un arreglo, valga a redundancia, un arreglo non, unha solución ao problema que tiña, desde o minuto 1, que foi antes de paralizar a obra, desde o minuto 1, eu, pois, o que pedín ás partes é que se xuntaran para arreglalo. Obviamente, esas cousas son malas de arreglar, e créanme, porque cando hai unha obra, vostedes, Alba non, pero vostedes que tuveron responsabilidade do goberno, saben perfectamente, cando hai unha obra que ten un problema, como é este caso, hai o político, vostedes ou eu, e hai a empresa, pero despois hai un nutrido entramado de técnicos que son os que teñen que poñer a firma. E aí é onde se atasca todo. Eu asegurolles que se o conflito fora de arreglar a empresa Ramírez con Etel Vázquez ou co conselleiro de Sanidade, eso estaba arreglado no minuto 1. O problema é que todo o entramado que hai na Xunta, como que hai no Concello, nós queremos arreglar un problema, imagínense vostedes, nós agora temos a urbanización, que xa lles dixen, cando fagamos a urbanización, pois imagínanse que surda un conflito. Moi ben, surda un conflito e temos que sentarnos as partes. Séntase o Concello, a vostedes pasoulles tamén. E ben vistes que era bastante malo de arreglar. Entón, ven a empresa que ten os intereses e o Concello que ten outros. Bueno, pois para arreglar hai que poñerse de acordo todas as partes. E para poñerse de acordo todas as partes, o problema radica en que non sempre os técnicos pois pensan igual que os políticos e, polo tanto, cando o técnico ten que firmar pois calquer tipo de solución ten que poñer a súa firma ali e os técnicos saben perfectamente que queren estar perfectamente avalados. Hai anos era bastante máis doado e min constame, e seiro, sobre todo na Xunta de Galicia, que cando un técnico non é que foran menos rigurosos, pero non había os problemas que hai hoxe burocráticos e non había os problemas que hai hoxe de funcionamento. As normas eran outras
e agora son distintas. Eu acórdome que normalmente había obras que estaba executando a Xunta de Galicia ou a Diputación ou o Concello, donde cando había un problema, o político de turno sentábase ca empresa e podían chegar a un acordo porque os técnicos, pois normalmente, refrendaban o que dicía o político. Iso saben que hoxe que cambiou perfectamente. E vostedes teñen un conflito con unha empresa que este facendo unha obra municipal, séntanse con ela e con non se senten co director de obra, e máis con contratación do Concello, e máis se hai que poñer cartos, que a interventora e co secretario, van apañados, porque saben que iso que non sale. Por lo tanto, o que antes arreglaba nun plis-plas, agora, sobre todo por imperativo do goberno central, que en aras de defender que hai máis transparencia, o único que quere é poñerlle cortapisas á administración local para que non demos contratado e para ter moitos remanentes que ao final enxagon o déficit do Estado. Pero iso xa é outra historia que saben que xa estou farto de repetir, e que algún día se cambiará, pero que xa tarda moito, porque realmente é infumable a lei de contratos do Estado. Pensan que con eso abogan por unha máis transparencia, por unha máxima transparencia, e é absolutamente mentira. Simplemente o que abogan é por unha escaleira de obstáculos completa para poder solucionar, para poder, digamos, meter a administración local en cintura e que non poida dispoñer dos recursos que ten. Iso é a verdadeira realidade que está pasando en España e que pasou co goberno anterior e co goberno actual, porque non a desatúa, por moito que digan, a lei de contratos sigue sendo algo infumable para a administración local. Así que, tendo en conta de que desde que hai o problema teñen que poñerse de acordo os directores de obra, as consellerías de Sanidade e de Fomento, de Infraestructuras, perdón, e máis os técnicos pertinentes, é polo que o asunto se tardou en resolver estes 2 meses. Pero o importante de todo é que está resolto nunha obra que é a máis importante da historia de la Liga en canto a sanidade, sin dúbida, en toda a democracia. Non hai nada parecido, nunca se fixo unha inversión deste tipo e nunca se fixo un esforzo económico tan importante. Pois, lóxicamente, despois de tantos anos, acórdome cando chegou Fraga ao poder, que se falara daquel plan de sanidade para Galicia, desde aquelas, pois fixeras unha reforma do ambulatorio actual e non se fixo máis nada en toda a democracia. Aquela reforma, obviamente, foi insuficiente e agora pois están facendo un esforzo, a Xunta está facendo un esforzo económico importante e máis que terá que facer para dotarnos dos servicios que creo que nos merecemos os lalinenses, e neste caso incluso parte da xente da comarca, porque parte das cousas que se van facer no novo CIS son de carácter comarcal, non só local a nivel de la LIN. Aquí virá xente de outros concellos a facer algunha serie de cousas que obviamente, pois, bueno, eu creo que a la LIN iso beneficia, porque en vez de ir facelo a Santiago ou outro sitio, pois virán aquí. Eso vai significar fundamentalmente que teña máis vida a la LIN, que é o que se pretende, entre outras cousas. Así que non no día de hoxe podemos decir que a obra está funcionando con normalidade e supoño que máis pronto que tarde pois saberemos en que datas acaba e se o retraso que se pode producir é igual ao que parou a obra en torno a 2 meses, pois eu creo que é unha solución moi satisfactoria para a LIN, porque unha obra que esperou anos e anos e anos e anos, que se retrase 2 meses é realmente moi pouco, porque o importante é o resultado final. E concluo dicindo de que eu prefiro que parar a obra, que arreglaran as diferencias económicas entre a empresa e a Xunta, e que a obra quede ben executada, a que a obra tirara para diante, lle restaran calidade de materiais ou lle restaran unidades de obra, porque eso sí que sería un prexuízo a larga para a LIN. Por a miña parte, nesta primeira intervención,
pois nada máis, doulles a palabra no orden establecido. En primeiro lugar empezamos co secretario, aquí como procede. Vale, entón, en que orden vamos? Vale, de acuerdo. Pois entón empezamos con compromiso. Ten a palabra. Aparte o... Está. Eu teño que apagar aquí para que non haxa... Teño que cerrar aquí. Vale. Bo día. En primeiro lugar, se me permiten, agradecerlle aos técnicos do Concello que se poida celebrar esta sesión de xeito mixto, por así decirlo, con presencia de portavoces ou de voceiros na sala do pleno e outros seguindo telemáticamente. Sei que lles complicamos bastante a vida. Se me permiten tamén agradecerlle ao Goberno a figura da súa tenente de alcalde coa que negocia esta posibilidade e que o Goberno estivo aberto a esta posibilidade. Por lo tanto, tamén moitas gracias pola flexibilidade en poder facer así esta comparecencia. Voulle facer unha serie de preguntas e se o ten a ben, pois, respostando sobre cuestións que nos preocupan a Compromiso e eu creo que a inmensa maior parte da ciudadanía de Lalín, da veciñanza de Lalín, con respecto a situación do CIS xa dende a súa orixe. Primeiro, decir que o CIS que vostede dixo que o fai a Xunta de Galicia, pero hai que lembrar que se fai no seu 100% con fondos europeos. E isto creo que é un dato importante tamén porque pode dar lugar ás súas declaracións á veciñanza a pensar que se executan con fondos da Xunta de Galicia. Son fondos europeos os que afortunadamente temos para poder facer esta infraestructura tan necesaria. Bueno, a miña primeira pregunta, señor Crespo, cantos convenios firmou vostede como alcalde para a realización do CAR ou do CIS? Pero vai-me facendo, vou tomando nota, se non temos que estar interrompindo constantemente. Eu estou falando co secretario según a lei, eu fago pregunta e vostede resposta. Pero, a ver, fai de preguntas e respostas, pero o normal é que eu tome nota e que lle responda despois. E se queda algunha sin responder, recórdame e vou a responder. Lembro de comparecencias do pasado mandato que eran preguntas e respostas, algunha comparecencia de 2 horas e media, por exemplo, de preguntas e respostas. Eu creo que me podo responder perfectamente e facelo dinámicamente. Eu non facer dinámicamente, ademais. Se o ten a ver, aparte, a lei así o di porque onte falei no co secretario, onte ou antonte, se non me acordo. Entón, cantos convenios firmou vostede como... Espera que lle digo. Sí. O 27 de xaneiro do ano 2007, a Consellería de Sanidade, a través do director de xerente do ICHUS, Xus Caramés, confirmaba que o plan estratégico do ICHUS recollía a construción do CAR por petición deste servidor, o 27 de xaneiro do ano 2007. O 22 de marzo do ano 2007, a Consellería ofrecía a Lalín unha charla ante un centro de personas para explicar o tema do CAR, para explicar que era o CAR e que descartaba a construción do hospital comarcal. Porque isto ben, hai que explicar o que ven da época de querer un hospital comarcal. O 14 de febreiro do ano 8, a Consellería de Sanidade, María José Rubio, rexeitaba a posibilidade de construir un hospital comarcal en Lalín e, polo tanto, non nos quedaba máis remedio co CAR, cousa que despois se do CTI. O 29 de xaneiro do ano 9, apróbase unha moción do Pleno do Goberno que poñía a disposición da Consellería de Sanidade os terrenos necesarios para a construción dun CAR en Lalín, unha parcela situada detrás do tal ambulatorio que era para ampliar e facer ali no sitio do ambulatorio, outro tanto como é o ambulatorio, facer ali o CAR. Unha superficie total construída de 4.900 metros e que foi rexeitada. O 20 de outubro, xa despois do ano 2009, xa con outro goberno na Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, que a conselleira Pilar Farjas, explicaba a comparecencia parlamentaria dos orzamentos do seu departamento e os presupostos da Xunta para o exercicio 2010, que contemplaba o CAR de Lalín. O 31 de xaneiro, eu estou explicando... No, pero digo, se me permite, con toda a cordialidade, eu non lle pido unha cronoloxía que sabemos todo que... Bueno, pero neste caso... Eu que lle pregunto, a miña pregunta concreta é cantos convenios firmou como alcalde. É unha pregunta de resposta cuantitativa. Mire, eu continuo. O 31 de xaneiro de 2011, xa estamos acercándonos ao día, rubricábase un convenio de colaboración que firmei eu
entre a Consellería de Sanidade e o Concello de Lalín para a construción dunha nova edificación para o CAR que se incluía dentro do Plan de Moración e Infraestructura Sanitaria de Galicia, o 31 de 2011, o primeiro convenio que firmaba ca Consellería. O 22 de marzo de 2011, o Goberno xa destina 245.000 euros daquelas para a expropiación dos terreos afectados. Expropiámoslos nós, o Goberno que eu presidía, expropiamos os terreos afectados pola construción do CAR no Alto de Vales, que é o solar. O 30 de xaneiro do ano 12, apróbase o acordo plenario a cesión dos terreos á construción do CAR Alto de Vales na Consellería de Sanidade, coa abstención da oposición. O 30 de xaneiro do ano 12, apróbase o acordo plenario donde lle cedemos os terreos que habíamos expropiado o noso Goberno a Xunta de Galicia para construir o CAR. O 24 de febreiro do ano 15, e a Consellería de Sanidade, Rocío Mosquera, asinan un protocolo, é o segundo, un protocolo de cooperación para iniciar a avaliación dos diferentes modos de financiamentos que posibiliten a realización do anteproxecto do novo CAR, que confirma un impulso para este proxecto. O 6 de abril do ano 16, o Conselleiro de Sanidade, Vázquez Almuña, indica que se activará o estudio para o CAR cumprindo o protocolo asignado en febreiro do ano 15. É dicir, dous. Sí. Vale. Dous incumpridos. Perdone, eu non acabei. Non acabei. Entón, fírmase ese convenio. O día 20 de febreiro do ano 17, o Goberno que vostede presidía rexeita un centro integrado e mantén a folla de ruta do CAR. Rexeita, o día 20 de setembro do ano 17, o cuatripartito rexeita un centro integrado, o CIS, e mantén a folla de ruta do CAR. O 20 de setembro, perdón. O 29 de setembro do ano 17 aprobouse por unanimidade unha moción ao pleno sobre a construción do CAR. E o 28 de febreiro, o Conselleiro de Sanidade, Jesús Vázquez de Almuña, presenta o plan funcional de espacios do CIS no Centro de Saúde de Lalín, o que foi vostede e o que tamén estuve eu. Foi vostede como alcalde e eu como xefe da oposición. E o 4 de maio do 2018, o Concello solicita aclaracións ao convenio en varios puntos, aclaracións que a Xunta remite o 18 de xullo. E ao 2 de novembro do 18, o Concello volve a remitir á Consellería un escrito no que solicitaba xustificación documental e memoria de estudo total, que eu creo que aí, nese vaivén de preguntas e respostas, o que orixinou é un retraso do que é o CIS, que eu creo que podría estar feito. E o 21 de setembro, vostede, como alcalde, e o Conselleiro de Sanidade, firma un convenio de colaboración para a construción do futuro CIS. Por lo tanto, xa non era o CAR, era o CIS. Digo que se facemos o de que eu faga unha pregunta rápida e vostede me faga cronoloxías como estas, vamos a estar aquí bastante tempo. Entón, non é o que pretendo. É dicir, vostede firmou dous convenios do CAR incumpridos, evidentemente incumpridos, a miña segunda... No, perdóneme, non estou de acordo. Eu firmei dous convenios do CAR que valeron para que hoxe estea o CIS. Mire, se o Goberno de Lalín non expropiara eses terreos e llos puxera a disposición da Xunta, vos non houbera desfeito absolutamente nada. Dende o punto de vista administrativo, o que vostede di e a realidade non se corresponde. É dicir, dous convenios que non se cumpriron. Non digo que sexa por culpa. Pero é mentira. Eu non digo que sexa por culpa de vostede, non se cumpriron. Vou explicar. Quen puxo o terreno a disposición da Xunta foi o Goberno do Partido Popular. Se llevou a explicar a evidencia de que non se cumpriron esos dous convenios. Cal é o convenio en vigor actual do CIS? Lóxicamente, o que firmou vostede como non podía ser de outra maneira. Pero, o que firmou vostede, despois de non saber yo posto en bandexa e conseguir os terreos. Vostede, aparte de firmar un convenio, que fixo? Fixo algo máis? Vou explicar. Vai explicar? Sí, vou explicar. Non se preocupe que vou explicar. Como diría outro, non se poña nervioso. Vamos a ver. Pero non se preocupe que eu non me poño nervioso. Entón, recoñece vostede que o convenio actual en vixencia, o convenio que firmou que lles falen en nome do goberno anterior. Agradezcolle que recoñeza eso. Non me agradezca porque é mentira. Que non firmei o convenio. Sí, firmou o convenio, pero non, ese convenio non permiteu poñer os terreos. Ese convenio puxo os terreos que había deixado o Partido Popular totalmente disponibles. Os terreos expropiados, según figura no informe do secretario... Expropiaron o goberno noso. Sí, según o informe do secretario que teño aquí, e foron firmados no ano 11, dende o ano 11 ao ano 15 non foron vostedes quen de poñelos a disposición dos serres, cousa que nos botaban en cara a nós. Dígolle
Dígolle por qué rapidamente. Esta actuación exixía a previa agrupación catastral de máis de 20 fincas catastrais nunha única parcela e posterior validación gráfica documental da mesma para presentar no Centro de Xestión Catastral. Tras estar os técnicos municipais tratando de solucionar este problema algún tempo, ao final acordouse que carecían de equipos, programas ou medios técnicos necesarios, así como da preparación para manexar os mesmos e poder realizar este traballo. Está dicindo o señor secretario no seu informe que dende o ano 2011 ao 2015 non tiña este Concello os medios suficientes como para poñer, para acceder aos sergas estes terreos. Cuestión que, Pero por cal é a certo, pregunta que me fai? Porque non lle estou entendendo a pregunta. Estoulle respetando a súa intervención, pídolle que respete a miña. No 2011, No, a ver, vamos a ver. Eu creo que a comparecencia ten que ter unha regla do xogo. E se vostede me pregunta, vostede pregúntame. Non me faga un panexírico de cousas que non van ser preguntas. Vostede pregúnteme o que queira. No, perdón, pero as reglas de xogo son que se vostede fai panexílicos, permítanos aos demais estar, porque eu estou facendo preguntas moi concretas e vostede está me facendo cronoloxías. Entón, a primeira pregunta xa dixen dous convenios do CIS, do CAR... No, pregunta, vostede fai unha pregunta. Mire, vamos a ver, mire, a ver, señor Cuña, para ter as cousas no seu debido camiño. Se vostede me fai a pregunta e eu respondo, despois non me interprete vostede a miña pregunta. A miña pregunta é o que respondo, eu non o que di vostede que respondín. Entón, vostede pregunta o que queira. E eu respondo, obviamente, o que queira. E vostede non interpreta a miña resposta. Señor Crespo, interpreta para vostede. vexo que as reglas de xogo entón cambian con respecto ás comparecencias do mandato anterior. En absoluto. Vostede fixo unha comparecencia dun concelleiro do anterior goberno, José Manuel Fernández, de 2 horas e media, facendo exactamente o contrario do que agora está dicindo. Pero non hai problema, vostedes teñen maioría absoluta e, polo tanto, entendo que poden impoñer... Non impoñemos nada, senón non comparecería. Preguntas. A actual obra leva unha serie de documentación axuntada por parte do Concello de Lalín. Por quen está firmada? Señor Cuña. Gracias. Seguinte, perdón, é que xa me contestou o señor Cuña. Señor Cuña, a ver se deixamos claro dunha vez de que vostedes en 4 anos estuveron tecendo e o único que fixeron é os terreos que non lle deixamos expropiados e listos para mandarlle a Xunta, única e exclusivamente o que fixeron é administrativamente collelos e poñelos a disposición da Xunta, punto. Iso nadie lle o nega. Non é o que dio o informe. Non é o que dio o informe do secretario, no que se fala, perdón, no que se fala de máis de 24 xestións 24 xestións feitas diante da Xunta de Galicia. Non se viron moitas. No punto 5 da páxina 5 di: cumpre destacar que na tramitación do expediente efectuáronse múltiples e variadas actuacións dentro dos servizos administrativos da Secretaría Xeral e nos servizos técnicos municipais. Houbo moitas chamadas telefónicas á Xunta de Galicia, moitas delas infructuosas e a outros organismos relacionados. Ese é o que dio o secretario durante o noso mandato. A seguinte pregunta, señor Crespo, é se hai algún documento sobre o actual CIS firmado por vostede como alcalde. Home, mire, eso é case un insulto. É case que me diga eso é un insulto. Pero cale? Pois mire, voulle explicar. Nada máis tomar posesión, o primeiro que fixen é irme á Xunta de Galicia a falar co conselleiro para resolver o problema. E, sabe unha cousa, todo o que estaba atascado por vostedes, desatascámoslo, e a solución é que aí está o CIS. Vale, entendo que non hai ningún documento sobre o actual CIS firmado por vostede como alcalde. Eu estou de acordo. É increíble, pero será posible. Dígame cal, e eu digo, oiga, pois ten razón. Hai algún documento do actual CIS firmado vostede como alcalde? Eu digo que non, vostede podeme demostrar que sí. Hai toda unha xestión que é desbloquear o que vostede tiña bloqueado. Desbloqueino. Se me pode explicar... Políticamente, pois explíquenme. Podemos explicar que despois... Sabe que documento hai? O documento máis importante que se está facendo o CIS. Sí. E é que eu fun falar co conselleiro e desatasqueino o que vostede tiña atascado. Vostede saberá por qué. É que tiñamos atascado. Pois tiñan atascado unha relación totalmente insufrible con unha administración que lle ten que fazer aquí o CIS. Despois de ter firmado o convenio e xa feita a cesión de terreno. Eso é o que tiñamos atascado. Por suposto. Vale, está ben. Bueno, está ben que isto é política, a verdade que dialécticamente valemos calquer cosa, ainda que non se corresponda coa realidade. Eso está ben. Vostede non negará que nada máis chegar en junio, non negará que o primeiro que fixen foi facer ali a primeira reunión. Señor Crespo, partamos da premisa de que eu non tiña ninguna dúbida de que vostede quería facer o CIS. Vale, teñámoslo claro, eso non faltaría máis que non lle vou negar. A que cree que é debido que o conselleiro Almuíña afirmase en Lalín que o CIS estaría rematado ao final de 2019 e agora danse outras datas? Non sei a que... Estaba vostede na reunión? Pero, perdone, a que é debido? Pois non sei. Eu podo intuir que é debido
a que vostede o primeiro que fixo foi pedir a dimisión del un día co alcalde de Cangas. Non sei se iso é bo para as relacións institucionais ou non. Vale, o sea que vostede o que está dicindo é que como pedimos a dimisión do conselleiro, o conselleiro, en vez de ter a sanidade pública cuberta de la Lincocis no ano 2019 como se prometera, foron no adiando porque o Concello de Lalín e o Concello de Cangas estaban en contra do que estaban facendo. É o que me está dicindo. Non. Que puxeron primeiro os intereses da Xunta de Galicia e do Conselleiro que os intereses da sanidade de Lalín. É o que me está dicindo. Non, eu o que estou dicindo é que calquer alcalde que se precie ten que levarse ben con outras institucións, sexan do color que sexan. Fíxese vostede na relación que teñeu ca Diputación, por exemplo, e ca súa presidenta Carmela Silva. A mí non se me ocurre pedir a dimisión da presidenta por nada do mundo, porque obviamente necesito da Diputación para fazer un montón de cousas en Lalín. E ao final están saindo. Seguinte pregunta. Vostede dixo no anterior pleno que o CIS levaba 3 meses de adianto. Agora, despois de destapar esta cuestión compromiso e tamén o BNG, recoñece, como xa lle dixen eu o pasado pleno, usted dixe que iba a ter un mes de retraso, eu dixen que iba a ser máis porque tiña esa información, finalmente foron 2. Por certo, no Alto de Val están traballando 3-4 persoas porque paséme por ali todos os días e tamén colaboradores meus para ver, é dicir, aínda non está en marcha esta fase nova do CIS, hai 3 persoas por ali. Pero entendo que está... A ver, dígame cal é a pregunta, porque eso pode responder. Dígame cal é a pregunta. Entendo que está camino... Por que hai 3 persoas? Vostede afirmou que tiña 3 meses de adianto a obra do CIS e que, por tanto, non importaba a súa paralización. Agora, despois de 2 meses retrasado, afirma vostede, como decía eu, que efectivamente non estará no mes de Nadal deste ano. É así? En absoluto, hasta que mañán teñamos a ver a reunión da conselleira, a ver que di mañá a empresa cando vai rematar. Eu digo que a miña experiencia dime que cando unha obra sufre un retraso, normalmente sufre un retraso no seu remate. Eu estou de acordo. Por lo tanto, eso é perfectamente normal. Pero si é certo... É que a obra iba moi adiantada. Dixo 3 meses. Os plazos, é que a obra iba moi adiantada. Os prazos era unha realidade. Que ocorre? Que estes plazos comeunos, supoño que a propia ralentización da obra mentre estaban negociando ca Xunta e logo a paralización, sin dúbida. Pero iso é o de menos. Xa digo que eu admito que teña 2 meses de retraso. Non me importa admitilo. Cal é o problema? É que non hai ningún problema. Non, digo, porque no pasado pleno dixo que como levaba 3 de adianto, que os 2 de retraso que non van a ter consecuencias. Eu digo o que penso. Ahora ben, eu non son porque a Consellería é que ten o bastón de mando aquí, o Concello nada. Evidente. Seguinte pregunta. Na reunión que tivo con Feijóo, o presidente da Xunta, de momento o presidente da Xunta, 11 de xaneiro, a páxina oficial da Xunta anunciou que, entre outras cousas, falouse do CIS. Xa lle comunicaron a paralización da obra en ese momento? Non, en absoluto. Cando eu fun falar co presidente non falamos para nada. Perdón, cando eu fun falar co conselleiro, cando eu fun falar co presidente, é o único que lle pedín, eu non falei ni siquiera do CIS con el no sentido propio da palabra, senón que falei co presidente dunha serie de cousas que había pendientes en Lalín, entre as que estaba o Polígono Lalín 2000, entre as que estaba unha serie de cousas que é unha amalgama delas, e tamén estaba que o que lle pedín é que o CIS que se dotara o máis convenientemente posible para os intereses de Lalín e da súa comarca. Vostede dixo antes que no minuto 1, antes de producirse a paralización, xa tiña constancia de que había este problema. Por lo tanto, entendo que se non... Pero deixeme formular a pregunta. Entendo que... A ver, eu se lle parece, señor Cuña, se lle parece, para non convertir isto en algo inestimado, en algo moi longo. A ver, preguntas concretas, sabe como son, eu acabo rápido. Eu comprométome a responderlle... E aparte que interveño Venega porque tens problema de tempo. Eu comprométome a responderlle a facer respostas concretas, pero se vostedes o que fai é interpretacións, obviamente eu tamén fago interpretacións. Entón, a pregunta concreta é 11 de xaneiro, o que di a páxina da Xunta e os servizos de comunicación do Concello corresponde despois á realidade de que falaron do CIS. Eu, cando falo co presidente da Xunta, non falo dos pormenores de ningunha consellería. Falo do presidente da Xunta políticamente e, polo tanto, o que lle pido é o que quero. Déxeme acabar. A ver, pero así podemos as preguntas e respostas. Por lo tanto, mire, o presidente da Xunta de Galicia ten información miña de primeira mão do que quería eu para Lalín. Punto. Eso aseguro. É dicir, que o 11 de xaneiro non sabía vostede que se iba a paralizar a obra. Non diga eso, que é mentira. Sabía que o 11 de xaneiro sabía que se iba a paralizar a obra. A pregunta é, 11 de xaneiro sabía que se iba a paralizar a obra? A pregunta é se eu falei co presidente... A pregunta que estou falando agora é... a pregunta. Non, a pregunta é... Eu fago as preguntas que considero con todo respeto. Digo, 11 de xaneiro, o día que se reuniu co presidente da Xunta, vostede
tiña información de que se iba a paralizar a obra? Eu tiña información de que a empresa estaba negociando ca Xunta un arreglo de precios pola carestía dos virus, punto. Váleme. De ser así, por que tivo que destapar compromiso de BNG esta circunstancia e non o goberno de Lalín? Porque tuvo Que destapar compromiso e o BNG dicindo que esta obra estaba paralizada. E por que non informou o goberno de Lalín de que estaba paralizada? Pero, por favor, porque a empresa estaba negociando ca Xunta de Galicia. No, xa estaba paralizada. No, pero a empresa estaba negociando nese momento. Sabe que o sei. Nese momento estaba negociando. Pero cal é o problema? Pero vostede quere facer un problema donde non hai. Había un problema e arreglouse. Pero digo, o problema é moi claro. O problema é que vostedes ocultaron o pobo de Lalín a paralización. Como queira, señor Cuiña. Eu creo que non ten razón, pero se vostede sigue a mesma teima, eu creo que non ten razón. É un problema de transparencia por parte do goberno da lei. Seguinte pregunta, sabe vostede canto tempo é o límite legal de vixencia dun convenio entre administracións? Xa ya claro, por se lle queron, por se non o sabe directamente, non ten que saber toda a lei, se lle poden informar en arriba co artigo 49 da lei 40/2015. Pero que me dice? Eu non sei cal é a pregunta. Se sabe canto é a vixencia dun convenio entre administracións. Mire, os convenios me parece mentira que unha persona que foi alcalde de Lalín faga esa pregunta. Pero non me faga reproches, eu estou falando preguntas educadas. Os convenios que se firman entre administracións casi nunca se cumplen o tempo, pero é unha tónica habitual. Se vostede non o sabe, informe. Bueno, eu xa lle digo, son 4 anos. Pero ningún é. Xa lle digo, son 4 anos. Dígolle ningún. Sabe cando... Pero dígolle, ningún convenio se cumple. Vale. Bueno. Porque son convenios que normalmente son propostas de intención. Vale, digo, a miña pregunta é... Bueno, dígolle, xa lle digo eu, son 4 anos. Vexo que non o sabía. Pero non me diga, pero non me... Vale, non, pero digo, que vai pasar no mes de decembro? Vamos a ver. Estou facendo unha pregunta, señor Crespo. A ver, eu sei que... A ver, isto é unha comparecencia... É unha comparecencia... Eu se lle parece, fágame a pregunta que quere. É unha comparecencia e eu sei que lle estou apretando, pero é o meu traballo. No, pero mire, vale, escoito. A pregunta é, que vai pasar se no mes de decembro deste ano non está feito? Quer decir, o convenio que eu firmei actual do CIS é de data de decembro do ano 18. Polo tanto, en decembro deste ano, pois digamos que deixa de ter vixente. Que vai pasar en esa circunstancia? Non vai pasar absolutamente nada. Vale, perfecto. Unha das cláusulas do convenio... Asústome. Unha das... Non vai pasar absolutamente nada porque os convenios entre as distintas administracións, como hai sempre problemas, vostede di que non vai pasar nada. Nunca se cumple. Un convenio é un convenio de colaboración que é un convenio de intención. Pero logo despois hai a mecánica propia e nunca se cumplen os convenios. Pero non é que non se cumple este. Non se cumple ningún convenio de colaboración con ninguna administración. Hai que facer convenios, pero non hai que cumpliros. Vale, perfecto. Unha das cláusulas do convenio exixe a creación dunha comisión de seguimento, vixiancia e control con 2 representantes de cada parte. Cando foi constituída e cales son os 4 membros? Señor Cuiña, a diferencia é que o entendemento entre as consellerías da Xunta de Galicia e o Concello de Lalín, o Goberno de Lalín, é plena. Por lo tanto, non se preocupe vostede que si cumplirán o que dixeron. Non teño ninguna dúbida. Vale, a cláusula cuarta do convenio está incumplida e polo que me di non hai esta comisión de seguimento e non hai 2 membros por parte do Concello e 2 membros por parte da Xunta. É mentira, señor Cuña, se lle digo que se vai cumplir. Pero vamos a ver, mire. No, pero a pregunta é moi clara. Cales son os membros desta comisión, cando se creou esta comisión e cales son os membros que recolle a cláusula cuarta do convenio. Mire. A pregunta é moi clara. Pero vostede non acaba de darse conta de que o que firmou vostede, se non fora porque eu desatasquei a papel mollado, o que firmou vostede, se non houbera unha negociación política posterior, era absolutamente papel mollado. E firmando ese convenio, asegúrolle que se vostedes seguiran gobernando aquí, o CIS non estaba na fase que está ahora. Estarías empezando se estaba empezando. Vale. Como moito. É dicir, que está recoñecendo incumplimentos do convenio, pero que... Pero que incumplimentos, señor Cuña? O convenio seu é papel mollado, no sentido de que ten unha parte formal. O que é curioso é que convenio firmado e cesión de terrenos feitos e, polo tanto, todo administrativamente feito, e o que vostede que me está dicindo que se ximos nos que... Señor Cuña, cando firmou vostede o convenio? Xa o sabe, xa o dixemos antes, no ano 18. Ano 18, un ano antes das eleccións. Sí. Esa comisión de seguimiento dese convenio, perdóneme. Como fixo vostede en marzo do ano 15, antes das eleccións. Mire, ese convenio firmouse un ano antes das eleccións municipales, vale? Eu supoño que se firmaron ese convenio e facía unha comisión de seguimiento, tocaríalle a vostede
nomear os representantes do Concello para esa comisión de Sí, seguimento. Ou durante un ano tuvo un convenio funcionando sin ninguna comisión de Non, seguimento? sabe por qué? Porque era necesario a entrega dos terreos aos Sergas que foi en xuño do 19. Parece mentira que non o saiba vostedes. Pero bueno, non sei, eu sigolle A preguntando... ver, se vostede firma un convenio Notolle, no ano 18, para o botón que temos que vai entre ter os unha dous, comisión de seguimiento. notolle alterado. A ver, E voulle decir, eu non estou alterado para nada, pero voulle decir, vamos a ser o CIS, sabe, teño dito moitas veces, debería estar por riba das disputas políticas porque é un logro entre Eso é ambas... mentira, señor Cuña. Vostede o CIS Entre ambas, quere utilizar de arma ¿sabe electoral. por qué? No, hombre, que me diga que eu quero utilizar... Totalmente, non teño que me ninguna diga dúbida. que eu, a ver, se me deixa falar, que me diga que eu quero utilizar o CIS cando están utilizando políticamente vostedes como rédito todos os días, cando sabe que foi un traballo inxente entre os seus gobernos e os nosos, que non teñen ningún mínimo de xenerosidade con este tema. Se fosen xenerosos, xa non estábamos aquí ni siquiera con este tema. A que é debido, xa o explicou, a que é debido que tras as expropiacións de 2011 non se cedesen os terreos aos Sergas ata firmarlo o goberno anterior. É debido única e exclusivamente, mire, o difícil é conseguir os terreos. Sí. É única e exclusivamente que despois, obviamente, fómonos, porque perdemos a alcaldía, é debido única e exclusivamente a poñer en orden todo o tramo administrativo que había que, houve que reformular todo, e iso foi o que lle quedou a vostedes para facer. Sabe que Tamén foi o único que fixeron, coller que... os terreos expropiados por nós, xuntalos nunha única parcela no registro para ofrecerlo á Xunta de Galicia, punto. O resto, a parte difícil, mire, que lle comeu a carne aí a carne dos osos, xa coñezo o seu refrán. A carne, escoite, a pero carne mire, sabe que lle pasa? comeu foron vostedes. Vostede... Nós comemos os osos que fomos que conseguimos os terreos. Estivo durante 4 anos votando en cara ao goberno anterior o que vostede en 4 anos non foi capaz de facer, que foi ceder os terreos aos Sergas. Isto é o que pasa coa política, pero o informe do secretario di claramente que o Concello non está preparado nin tiña os medios para poder facer ese traballo no 2011 e que por eso non o fixeron. Eso é mentira, vostedes Non, saben. pues fale co señor secretario. Si non tiña medios despois de onde os sacou logo, home. Onde os sacou? Quere que lle volva a ler o informe do secretario? Pero, señor secretario, si no ano 11 non tiñamos medios, onde os sacamos despois no ano 15? E que non se contratou? En que ano? É dicir, que ano se contratou? O goberno de José Crespo ou o goberno de Rafael Cuña? Exacto. Pero se aparte, eu recoñezo que é unha cuestión técnica. Claro. O problema é que durante 4 anos a este goberno anterior se lle estivo botando en cara exactamente polos mesmos problemas que tiña o goberno de Crespo no ano 2011. E iso é injusto e está ben que o saiba o povo de Larín. Vostede afirmou que a paralización do CIS non ia ter repercusión porque iba con 3 meses de adianto. Isto xa o temos falado, vale. Sí, por eso digo que xa temos falado, non se preocupe que eu son respetuoso. Que opina vostede do que di o secretario do Concello na páxina 5, no seu informe sobre a actuación do goberno anterior, no que di que cumpre destacar que na tramitación dos expedientes efectuáronse múltiples e variadas actuacións tendo servicios administrativos da Secretaría Xeral e de Servicios Técnicos Municipais e que houve moitas chamadas telefónicas á Xunta de Galicia, moitas delas infructuosas e outros organismos relacionados. Está falando do traballo que se fixo durante o anterior mandato. Que opina desto? Opino que se vostede tuvera un pouco de mão esquerda, non ocurriría eso. Vostede se pida dimisión do conselleiro públicamente con un alcalde de Cangas, que, por certo, aínda non puxo os terreos a disposición da Xunta de Galicia, o Concello de Cangas, aínda non as puxo. Se vostede non fixera eso, seguro que lle collían de mellor gana o teléfono. Parece mentira que non o entenda. Vale, entón vostede está recoñecendo que a Xunta de Galicia... Eu non recoñezo nada, recoñezo que hai que ter boas relacións institucionales. Pero a ver, se eu lle respeto que fale, respéteme a min. Vostede o que está deixando caer, evidentemente, é que como había mala relación entre o Concello de Lalín e a Xunta de Galicia, porque presionábamos polo tema do CIS, o tema do CIS non se tería feito porque poñen por diante os intereses do seu partido que os dos veciños e veciñas de Lalín en cuestións sanitarias, o cal é extremadamente grave. Señor Cuña, chegou vostede a suxerir a Xunta que non interesaba? Eu creo que non, pero teño que facer esta pregunta. Xa lle digo por adiantado que eu creo que non, pero teño que facer esta pregunta porque xe é unha pregunta que está na rúa. Chegou vostede a suxerir a Xunta que non interesaba comenzar o proxecto o pasado mandato por cálculo electoral? Señor Cuña, presúmame unha maior alzada de miras. Eu xa lle dixen que eu creo que non. Aunque non o crea, presúmame. Sabe que é unha cuestión que está na rúa? Eu xa lle dixen que eu creo que non. Presúmame. Podía darlle caña neste sentido, eu dígolle que eu creo que non. Presúmame. De acordo. A que cree que foi
debido que se reciba antes en unha consellería a oposición do PP que ao lexítimo goberno de Lalín, a pesar de que o tiñan solicitado con reiteración. Mire, creo que foi debido a que eu teño unha magnífica relación con todas as administracións cando era oposición e cando era goberno. Exactamente igual. Entón reciben antes a oposición de Lalín que o goberno lexítimo. Eu asegúrolle que, grazas a ter o talante que teño, que será bo ou mal, eu entro en todos os ministerios, na Diputación e na Xunta, para facer cousas de Lalín, unha tranquilidade pasmosa. A pregunta é se lle parece normal que entre antes a oposición, despois de ter o goberno solicitado reiteradas veces. Señor Cuña, non acaba de convencerse o goberno lexítimo de Lalín, despois de pedirle reiteradas veces á Xunta de Galicia. Esta reunión recibe, curiosamente, días antes a oposición. Isto parece normal en democracia? Pois mire, a mí non me parece normal, salvo que aparte... Salvo que non sexa do PP o goberno. Perdón, non, sí, claro. Escoite, mire, non é así. A mí non me parece normal, salvo que o goberno de Lalín este en constante hostilidade que a consellería. O sea, que recoñece que é máis importante a oposición que o goberno lexítimo dos veciños e veciñas de Lalín. Non, está vostede equivocado, eu non recoñezo eso. A penúltima pregunta. A vostede recibeu, non? A mí tamén me recibeu. Que quero que interveño o BNG. Pódenos explicar, digo porque... Bueno, eu explico o que queira, usted dígame. Pódenos explicar esa grande idea, entre aspas, estou non poñendo aquí, de darlle casas aos médicos especialistas. Que casas e para que especialidades? Mire, vamos a ver. Eu creo que hai unhas regras de xogo que debemos respetar todos, non? Eu comparezco aquí para explicar o tema do CIS. Ese tema non ten absolutamente nada que ver con isto, nin moito nin pouco. O sea, os médicos especialistas que estarían no CIS non teñen nada que ver co CIS. Pero que ten que ver eso ca paralización? Eu comparecí polo CIS por o tema da obra, da paralización da obra. É polo que comparecí. Non comparecí para falar das casas dos médicos. Aquí, dixo o pasado pleno que iba a falar do CIS todo o que quixéramos do CIS. De todo. Do CIS. Isto non é do CIS, os médicos especialistas. En absoluto, porque os especialistas estamos tendo problemas agora, non temos CIS. Bueno, pero, a ver, xa que somos representantes do pobo de Lalín, no pleno que digamos que é o órgano máis importante e representativo da vontade popular, eu pregúntolle, se vostede contesta, se quer ou non, se nos pode explicar a idea, brillante idea, por certo, así opina moita xente de Lalín, de darlle casas aos médicos especialistas. Eu digo, que casas e para que especialidades? E con isto remato a... Vostede quere que yo explique? Porque eso ten unha explicación. Si eu estou preguntando é para que me explique, claro. A ver, explícole. Mire, os centros, como o centro de Lalín, que é un centro periférico da área de Santiago, temos un hándicap. E é que a maioría dos médicos especialistas queren estar cerca da facultade. Entón, queren estar cerca de Santiago. Entón, cando salen vacantes, por exemplo, observamos que un médico normal, xa non digo un médico especialista, un médico normal, xa é unha vacante, por exemplo, en Padrón, e outra en Lalín, collen antes a de Padrón que a de Lalín, porque a de Padrón permítelles ir rapidamente ali e vivir en Santiago. A de Lalín tamén lle permite vivir en Santiago, pero é máis dificultoso, e sobre todo tendo en conta que se a nosa autopista non fora de peaxe, pois probablemente sería máis fácil, pero así non é fácil de todo. Obviamente, consciente de que hai un problema, agora mesmo, ou polo menos é o que me transmiten a min, de que non hai suficientes médicos, non en Galicia, en España, agora mesmo, pois, lóxicamente, eu que quero é que, cando o CIS se poña a funcionar, que unha infraestructura que vai costar sobre 10 millóns de euros ou máis, bueno, 10 millóns de euros o edificio, que despois hai que dotar, o sea, sabe Dios a cantos millóns se vai ir, pero bastante, vai ser unha infraestructura tan cara como o Concello de Lalín cando este funcionando, porque a maquinaria que leva, pois supoño que costará unha pasta, supoño, non? Entón, quero con iso dicir de que o importante é que se poida dotar e algunha solución habrá que lle buscar. Eu non dixen que desde o Concello vayamos poñerlle casas. Puxen a posibilidade de que nós, se pudéramos facer algo que fora, que nos lo permitira a administración local. Por exemplo, eu vou dicir algunhas cousas que me dixeron, e era que a posibilidade de que, por exemplo, que nos deixaran, o sea, que o problema, un dos problemas que era, isto dixeron no centro, é que a autopista era moi cara. É que, polo tanto, as persoas que vivían en Santiago, para vir traballar a Lalín, que pola carretera, que era un pouco latoso, e pola autopista que virían de mellor gana, o problema é que era moi cara. Pero claro,
quen ten que facerse cargo deso é o Sergas, sería o Sergas. E iso non é un tema municipal, un tema municipal. Entón, algúns concellos nalgúna parte de España, cando non queren estar os médicos, pois lle teñen casas municipales como lle tiñan antigamente, casas municipales. Pero eu non digo que sea o caso de Lalín. Na época do Florido Pensil era así. A ver, eu explico se quere. Vostede pideu-me que yo explicara. Xa quedou claro que tiña esa intención e tal, pero bueno, non lle quero chamar idea de bombeiro porque eu respeto a vostede. Pero bueno, está. A última pregunta, porque quero que... Eu non acabei de responder eso. Eso non parece que queda no aire todo. Claro. Nada. Chao. A ver, díxome que era a última pregunta que lle explicara isto. Eu estaba explicando. Vamos a ver, eu non dixen que nós vayamos facer eso. Dixen que puxen esa posibilidade encima da mesa, como puxen outra posibilidade de, por exemplo, o tema da peaxe da autopista. Se poderlle facer frente á peaxe da autopista, poderlle facer frente ao tema digamos, de vivenda, poderlle facer frente a unha serie de cousas. O único que quero é unha cousa, señor Cuíña, que lle quede claro. O único que quero é que os especialistas teñen as máximas facilidades para poder estar na línea. Punto. A mí dame igual, perdón, é que sean legales. E se o Concello pode botar unha mão, farado. O problema é que hai unha parte de legalidade que hai que cumplir. Por lo tanto, como temos que cumplir a legalidade, o Concello algunhas cousas que eu estaría disposto a facer para a cambio de ter aquí vos especialistas, pois non o podo facer. Entón, ese é un problema superior ao Concello de la Línea. Por eso lle chamaba a idea de bombeiros. Remato dicindo, agradecendo a súas respostas e lembrándolle como que falaba mal da mala relación que había en aquel momento entre Consellería e Concello de Lalín, que no ano 2017 o gerente do Sergas, Antonio Fernández, dixo, Comisión Parlamentaria, que o CIS de Lalín, creo que a pregunta é do PSOE precisamente, o CIS de Lalín non era nin prioritario nin necesario. Cuestión que lle supuso un bo rapapolvo de vostede, por certo, en prensa, pero o xerente do Sergas, naquele momento, dixo que o CIS de Lalín, ano 2017, que non era nin prioritario nin necesario. Que, por certo, recoñezo que vostede botou un cara. Termino... Con isto remato agradecéndolle a súa cooperación. A ver, vostedes pediron unha comparecencia polo retraso das obras, si ou non? Non. Non é certo. Non foi polo retraso das obras. Vostede dixo que estaba disposto a falar en esta comparecencia de todo o que lle preguntáramos do CIS. Está grabado. Eu termino, señor Cuíña, para a súa... Ten máis preguntas, non? Non, sei, non. Agradecéndolle a súa... Eu termino agradecéndole, perdona, Paco, xa cambiamos isto para o segundo punto. Vale, no, pero a ver, vostedes o que non podedes é preguntar o que vos dé a gana e o que non pode responder o que me dé a gana, parece injusto. Non, pero o que che deu a gana respondiches largo e tendido. Eu respeto. Señor Cuíña, eu digo unha cousa. Creo que o problema do CIS foi un problema fundamentalmente político. É a miña opinión. Pero eso eu creo que foi un problema eminentemente... Fala mal da Xunta de Galicia, que pon a política por riba dos intereses dos vecinos. Eu vou dicir, eu creo que foi un problema fundamentalmente político de non entendemento entre as institucións. De non entendemento. Porque eu sei que as institucións, todo o mundo intenta sacar o seu condía. Pero mire, o convenio que vostede firmou no ano 18 de comprometéndose a facer a urbanización. O vixente, sei, o convenio que vostede firmou, sei, taxativamente, que se eu estou de alcalde, eu non lle permito á Xunta de Galicia que nós teñamos que facer a urbanización. Eso digo yo que non lle permito. Que ocorre? Vostedes probablemente, se lle propuxeron, igual lle dixeron que non, porque aí é onde faltou cintura política. Sabe unha cousa? Que o Concello de Lalín gastou 400.000 euros, o imos gastar 400.000 euros na urbanización. Para que non se retrasase o CIS. Vale, o que vostede queira. Vostede sabe perfectamente. O que vostede queira, pero sabe perfectamente que a nos poñanos todas as cousas. E se non accedemos a urbanizar, estamos aínda sin CIS a día de hoxe. Sin iniciado. Señor Cuíña. Rematei agradecéndole a súa compañía. Señor Cuíña, vostede sabe que se tuvera má esquerda política, eso non ocurriría. A min, desde logo, eso non me colaba. Eso aseguro. Pero bueno, xa está. Por lo menos estáse facendo, eu dou por ben empleados os 400.000 euros. Os intereses do PP por riba dos intereses dos vecinos. Non, os intereses do PP non, os intereses normales institucionales. Perdona pola... Paco, cando queira. Sí. Ao botón. Prima. Sí, vale. Eu iba a agradecer que vostede tivera o detalle de cambiar a comparecencia, porque eu por unha cuestión persoal teño que marcharme ás 10:30, pero xa dubido se lle... Quedan 20 minutos, Paco. En 20 minutos respóndoche a cuadratura do círculo non, que non a sei facer. Hasta agora en 20 minutos teño 3 preguntas realizadas. Eu vou ir a toda leche
porque Venga, pois eu voulle estar en plan telegráfico. En todo caso, Fágolle unha cousa, as preguntas respóndollas todas, fágamas telegráficamente e eu respóndollas en todo telegráficamente. caso, agradezollo de verdade que adiantara o punto porque non tiña por que facelo e ainda que despois non lle gusto que lle vou preguntar. Eso non me importa, Pero eso digo estou feito. que vaya por diante. Tamén me quería despedir das concelleiras que hoxe deixan de selo, xa o fixen en prensa e, polo tanto, dos poucos minutos, pois nada, o que dixemos en prensa o que penso delas e lle desexo o mellor na súa vida persoal, na súa saúde e na familia as dúas, non? Ben, imos ao tema. Varias preguntas. Cree que o actual centro de saúde reúne as condicións mínimas para poderlo chamar así? O centro de saúde non ten nada que ver co CIS. Vale. Cree que podemos ter un centro de saúde nestas condicións? Eu viñen aquí para falar do CIS o que vostedes quixeran. Perfecto. Cree que Lalín merece un centro de saúde apuntalados en calefacción varios días, en salas de gardas no PAS, con instalacións obsoletas, en espacio para exercer as súas funcións? Consciente de que as actuales instalacións son moi deficitarias, non de agora, senón xa é de bastante tempo, porque son moi deficitarias. Por eso me esmerei políticamente en sacar para diante a toda pastilla desde que cheguei á alcaldía o CIS. E se está así é por unha negociación política ardua e moitas veces que non saben vostedes con moitos sinsabores, porque vostedes pensan que só ten a negociación política sabores, e ten sinsabores, porque eu máis dunha vez tuven que, como é lóxico, pois cabrearme, e ainda que non sepa públicamente, pois con cousas para poder sacar eso para diante. Eu podo asegurar que, consciente de que o noso ambulatorio está nunhas condicións moi insuficientes para poder traballar ali, é un dos motivos por o que, de alguna maneira, eu non cesei no empeño de andar encima da Xunta para que lle deran para diante o CIS. Obviamente, eu podo dicir que o ambulatorio actual utilicei-no de acicate para poder adiantar o CIS, porque senón aseguro que iba moito máis retrasado. Vale, ben, non, refírome aquí a todas estas situacións porque vostedes están vendendo que o CIS é como unha gran aposta da Xunta, non? Desde logo o CIS é única e exclusivamente a necesidade de que Lalín non quede sin un espazo físico para poder, desde logo, ter atención primaria, porque a situación actual do noso centro de saúde por o basutismo e a serie de recortes que o Partido Popular fixo na sanidade no noso concello derivou en fotos vergonzosas como esta, de ter un centro de saúde apuntalado. Esta é a realidade do centro onde asisten os nosos veciños todos os días, vale? Vostede sabe que o problema é exclusivamente cambiar un espacio físico de lugar para outro. En absoluto, xa levo dito públicamente máis dunha vez. E sendo isto importante, que obviamente facer unha nova instalación moderna e que reúna as condicións, faltaría máis, é importante, sobre todo, polas situacións indecentes, impropias na que se atopa o actual centro de saúde, como estamos dicindo, cree que exclusivamente, insisto na pregunta, o importante é o cambio de ubicación de un lugar para outro ou dun sitio que se cae, claro, por esa necesidade para un que se xa de nova construción? Mire, inda que vostedes queiran restarlle importancia a nosa xestión política, eu creo que o CIS non ten que ser o traslado do ambulatorio actual para o novo edificio. Faltaría máis. Eso que está pedindo Benegar. Faltaría máis. Pois eso que está pedindo Benegar. Faltaría máis. E logo que cree que faga unha reunión... Pero, señor Vilariño, que cree que faga unha reunión as que vou a Santiago prácticamente todos os meses que non teñen desde que empezou o CIS? Con todo o respeto, pois non o sei porque non me informa delas e segundo, porque non vexo ningún avance. Sigo. Que mellorías, como... Se coincidimos, como Benegar ten denunciado, co que non podemos conformarnos con un cambio de ubicación exclusivamente, que mellorías en especialidades vai implicar o CIS para a veciñanza de Lalín?
sin duda, múltiples que levaríanos ahora aquí un montón de tempo a enumeralas e vostede nin siquiera ten tempo. Entón, eu que lle vou dicir é que, se quere, vostede, que eu non teño inconvinte, en canto que teña avanzado ca Xunta de Galicia como se vai reorganizar por dentro o tema, obviamente eu farei saber aos portavoces desta casa, sin dúbida ninguna. Eu sabe vostede que non teño un convinte en comparecer, en explicarlles aos portavoces o que sei de moitas cousas que funcionan por aquí. Algúnas que se poden adiantar e outras non. Por lo tanto, obviamente, eu que vostede lle quero dicir é que non vou, eu non quero que o ambulatorio actual, o que fagan é fazer un edificio novo e trasladar para ali o que hai no ambulatorio. Quero que trasladen o que hai para ali e máis cousas, faltaría máis. É que senón non se cumpre o objetivo. Claro, é que iso que quero venegar e vemos que está moi longe de cumplirse. Nós tiñamos que ter un hospital comarcal. Vai recuperar neste novo centro no CIS, vanse recuperar todos os recortes que se fixeron nos últimos anos por parte da Xunta de Galicia do Partido Popular. Eu entendo... Recortes en pediatría, en oftalmoloxía, en persoal, en medios, en aumento de listas de garda, nada de ambulancia medicalizada nin de soporte vital básico a maiores, como sei estes días na prensa. Atención sanitaria en Lalín se acerca al colapso debido á escasez de médicos. Aquí o ten, isto é a situación de Lalín, isto non está inventando BNG. Estamos falando que temos un centro de saúde onde hai moitos días que nos atopamos co só 28% do plantel de médicos que ali exercen. Imagínense que calidade pode ter a nosa veciñanza cando só hai 4 médicos. Dígame cal é a pregunta, porque senón... Non, se van recuperar, se todo o que destruíron, se todo o que o Partido Popular destruíron sanidade e que obviamente o resultado de como se atopa a sanidade no noso concello, este novo centro de saúde vai recuperar todo eso que o Partido Popular recortou e nos quitou. Señor Vilariño, eu tuve a honra de gobernar Lalín cando gobernou o bipartito, entre os que estaba o goberno que unha parte era do BNG. Eses 4 anos que gobernou o bipartito, polo tanto, a opción PSOE e a opción Bloque, para Lalín en sanidade foron totalmente perdidos. Polo tanto, mire, non me fale da sanidade do Partido Popular porque a sanidade cae en Galicia, que a sanidade para o bo, a sanidade que hai en Galicia, para o bo e para o malo, se alguén non fixo nada pola sanidade en Galicia foron os gobernos que non foron do PP. Vale, o bipartito, eu confío que cando os fillos dos meus fillos vayan á clase, se algún deles está nun pleno alguén de vostedes na oposición, espero que daquelas lle siga falando do bipartito e de que se comían nenos e cousas así. Bueno, non se comían nenos, pero voulle dicir, en sanidade todo o que lle pedín en cada non fixeron nada. De verdad que vostede pensa que a solución para recuperar todo este tema e darlle de contidos ao CIS pasa por regalarlle vivendas aos médicos, ni máis ni menos, vivendas aos médicos, ou pasa desde logo porque os médicos se lle poñen unhas condicións dignas de traballo? O BNG é un demagogo hasta un grado casi patético ou patolóxico. E cree que collendo a liorta da sanidade e intentando aleccionar as súas huestes dicindo que o goberno do Partido Popular é malo en canto a sanidade, creen que con iso lles vai ir ben. Mire, señor Vilariño, toca en ferro, porque mire, se a sanidade vaise lle notar un cambio cualitativo e cuantitativo, vai ser baixo o mandato do Partido Popular e da boa relación que teño un servidor ca Xunta de Galicia. Por lo tanto, eu podo asegurar que a sanidade en Lalín e na nosa comarca vai a mellorar sustancialmente co FIS. Eu podo asegurar. Non me contestou nada o que lle preguntei. Outra pregunta. Non pensa que a solución pasa... Non pensa que a solución... Señor Vilariño, coite. Coiteme que vostede pode preguntar o que queira, pero eu tamén lle podo responder o que queira. Claro, entón vou a seguinte. Non, pero explícolle. Eu quero lle explicar de que, mire, vostede confundeuse de comparecencia. Porque, mire, estas preguntas terían que lle facer no Parlamento Galego o segundo grupo do goberno, o segundo grupo do parlamentario, que é o Bloque Nacionalista, isto tería que facerlles ao conselleiro ou a algunha autoridade de sanidade.
non o alcalde de Lalín, donde ten competencias cero nesa materia. E vostedes sábeno, pero ainda sabendo polas vivendas que lle quería agasallar os médicos. Vostede preguntoume se íbamos recuperar, non sei que, non sei que. Eu digo, mire, esa pregunta, o Concello de Lalín aí, vostede sabe perfectamente, porque non é tonto ningún, vostede sabe perfectamente que o Concello de Lalín aí ten competencia cero. Por tanto, esa pregunta que lle faga no Parlamento un diputado do BNG a un diputado, ou conselleiro do Partido Popular. Non perda medo que llas van facer, pero porque na miña mão... A ver, por favor, que eu lle pido, que eu de verdade... Pero é que vostede non pode preguntar o que... Vostede quere derivar a comparecencia miña por o problema que tuvo a execución do CIS nunha moción dedicada a sanidade galega en xeral. E mire, iso fagano no Parlamento galego. Porque isto que están dicindo na Lindi non en todo Galicia. En todos os ambulatorios de Galicia teñen a mesma cantinela o bloque. Utilizan o seu brazo armado, que é CIGA, para poder facer barullo e poder intentar erosionar o goberno de Feijóo. Teñen todo o dereito do mundo, pero non é normal. Non é normal. Entón, que vostede me pregunte a mí, aquí, se imos recuperar non sei que de sanidade, cando sabe que vostede, o Concello de Lalín ten competencia cero, como lle vou respostar eu a eso, se non o sei? Se eu lle preguntei algo, eu de verdade, se lle preguntei algo, eu sei que isto non é unha competencia municipal, se eu lle preguntei, eu dou por feito que vostede é alcalde, vostede presume das súas boas relacións, de non sei cantar reunións, e, polo tanto, eu lle pregunto a vostede como alguén que entendo que está ao loro deste tema, vale? Nese tema. Eu sei que vostede non é o conselleiro de sanidade, vale? Partimos de aí. Por non parece. Home, hasta aí chego. Non, pero non parece. Eu sei que o sabe, pero non parece. Se eu fago algunha pregunta que non teña que ver coa sanidade en Lalín, retiro inmediatamente, pero creo que non pasou en ningún momento. Sigo. Vale, sigo. Non pensa, respecto ao que lle estaba dicindo do tema das vivendas, que a solución realmente para que podan vir médicos, e digo para que isto yo traslado o seu partido, non vostede que o faga, pero para que yo traslade, non pasa, desde logo, por sacar prazas ligadas, obviamente, dependentes do CHUS, faltaría máis, a este centro, ou incluso, que isto é perfectamente legal e que xa se ten feito, ou incluso que se poda ter para xente, para os médicos que escollen o CIS de Lalín, para traballar, que poda ter un maior número de puntuación para as súas oposicións, escoller este destino. Eu creo que eso son cousas, e o BNG, estas son propostas que pon encima da mesa falando con médicos, que dicían que así, claro que lle interesaría. Digo isto porque falou vostede de outras cousas de padrón e precio de autoestrada, pero que en todo caso estas son propostas que vostede dirá o que queira, nos pode creernos que pasamos tempiño con isto e que moito médico nos dicía que así viría sin ningún problema. E non, desde logo, por unha vivenda como se nós, vamos, dando unha imagen como se Lalín fora ali arriba ainda máis longe dos Ancares ou algo así. Mire, este goberno, unha pregunta, por que este goberno e a Xunta mentiu ao non anunciar a paralización na que se atopaba o CIS como fixemos desde o BNG e Compromiso? O PP, tanto da Xunta de Galicia como de Lalín, non miteu absolutamente en nada, porque o único que fixeron é unha negociación entre a empresa e a Axencia Galega de Infraestructuras. Bueno, e, por tanto, cando se está negociando calquer cousa, eu creo que cando nós temos intención de facer algo aquí en Lalín, mentre estamos tendo intención, é dunha maneira. Cando xa poñemos a executar é outra. Anunciaron que estaba paralizado, non? Intentaron ocultar. Eu se me deixa responder, a ver, vostede fixo unha pregunta amplia e longa. Eu quero lle responder do mesmo xeito, vale? Se vostede me fai unha pregunta telegráfica, eu fago unha resposta telegráfica. Se vostede me fai unha pregunta donde me di, non cree vostede, é unha comparecencia miña, e vostede fai unha suxerencia, Eso presente nunha moción, digo eu, non ten nada que ver con esta comparecencia, porque senón vostede, se me pregunta, se non creo mellor, mire, nós estamos falando aquí do CIS de Lalín, e vostedes están nos levando por outros derroteiros. Esa é unha cousa. O máis parvo fai a Dios, señor Vilariño, creo que eu levo dito bastantes veces. Entón, a min vostede non me queira dar con queixo, porque hasta de agora non son un neófito en política. Mire, cada pau ten que lle aguantar a súa vela. A Xunta de Galicia ten unhas competencias e o Concello ten outras. Pois nós as nosas cumplímolas a raxa tabla.
E nós as nosas somos cumplidores e respetuosos. E a Xunta de Galicia ten que dar conta do seu. E dígolle unha cousa, está facendo un esforzo tremendo con la lei, a Xunta de Galicia, aínda que vostedes nunca non reconocerán, porque, mire, eu acórdome e respóndolle con esa pregunta que fixo vostede cando o portavoz, creo que provincial, o portavoz provincial do PSOE, portavoz provincial non, un diputado do PSOE, non provincial, un diputado da provincia de Pontevedra do PSOE, levou ao Parlamento de Galicia, había o debate do estado dos orzamentos. E sabe que puxo o diputado? E teño testigos. Pois mire, un diputado do PSOE puña Plan de Orzamentos de Galicia. Agarrou e tachoulle o nombre de Galicia e puxolle Plan de Orzamentos de Lalín. Iso foi certo. Un diputado de ustedes. O sea que, con eso, xa lle di todo o que se preocupa a Xunta de Galicia por la lei. Por lo tanto, problemas que xurden nas obras. Normal, é normal que xurdan. Por lo tanto, señor Vilariño, eu creo que eu agradezcolle moito que vostede me queira facer na comparecencia suxerencias, pero a comparecencia para que eu explique, non para que vostede explique. Se vostede me quere cambiar a filosofía da comparecencia, eu respeto, pero non o comparto. Quedanme 4 Moi ben, por dígame. Dígame as breves, eu respondo as breves, de verdade. Vale. Anunciou a bombo e platillo a reanudación das mesmas, non? Eu non peco tampouco de menosprecialo nin menos valoralo a vostede. Se hoxe non tiveramos esta comparecencia, estou convencido que non estarían. En todo caso, ainda foi onte, antes de onte, ali a facer a foto, mañá sei que ven a conselleira, pero isto que había o que hai onte e hoxe ali. Esta é a situación na que se atopa onte e hoxe ali, que son 3-4 obreiros. No mellor dos casos é que se reanudaron as obras. Sí, mire, eu o lunes fun ali, estuve falando co encargado das obras, e o que me dixo é que estaba vindo material de como se chama isto de por ruidos, de insonorización de Madrid, que o tiñan ali, e que estaba vindo para aquí, e que, lóxicamente, que iban ter a velocidade de cruceiro máis ou menos en 15 días. A velocidade de cruceiro xa imparable, hasta o final da obra en 15 días. Por que? Porque ahora mesmo, ao estar parado, mentre se pon a maquinaria a funcionar, vostede sabe perfectamente como é iso, porque os materiais teñen que vir, porque imagínese que non chega a un acordo ca empresa. Esa empresa, ese material que necesita de impermeabilización e de insonorización non o pode mandar vir, porque se o manda vir ten que pagalo e despois, ao mellor, a outra empresa que leva a obra non o quere. Por lo tanto, sabe que iso funciona dentro do normal. Por lo tanto, mañán que ven a conselleira, eu asegurolle que nos van dar un plan de obra como Dios manda e van a decir como vai a funcionar. Vale. Eu asegurolle que as obras si se están retomando, ali estaban facendo unhas escaleiras, ali estaban preparando para empezar a cerrar os tabiques que son de ladrillo, etcétera, etcétera. Por lo tanto, non se preocupe vostede que a obra vai coller unha velocidade de cruceiro e vai-se notar en breve. Aseguro eu. 3-4 obreiros, falar de velocidade de cruceiro e falar de que vai coller velocidade de cruceiro un 15 días. A ver, señor Vilariño, pero por que lle gusta aos tellos, señor Cuña? No fondo, pensan que son máis listos que os máis. Por que lle gusta interpretar o que eu digo? Estou lle dicindo que a velocidade de cruceiro que acollerán 15 días, porque os materiales teñen que pedilos todos a estar vivindo, vale? Dúas preguntas xa só. Mire, a ver, dígame, dime dúas preguntas. Primeira, mire, vai con un retraso xa desde o ano 2019 esta obra, non? Entón, algo que é fundamental e que vostede tamén, bueno, me dirá que mañá a conselleira dirá, pois esperaremos a mañá. Non só que queremos saber que despois de tantos anos de retraso e co último retrasos destos 2 meses en que tempos de remate nos movemos a día de hoxe. Vai con retraso esta obra, señor Vilariño, desde que naceu. Sí, pero agora cal é a... Vai con retraso que naceu. Pero estáse facendo. Vale, que sí, que xa o dixo. Pero estáse facendo. E vais a facer, e vais a concluir perfectamente ben. Eso tamén pasou con algunha pirámide e despois morreu o faraón e non tiñan sitio para meter. Mire, a pregunta que me fai vostede é algo que sabe vostede perfectamente que eu lle podo dar a miña estimación. Pero é que nós non temos que ver ca obra, polo tanto, quen pode dicir cando se vai rematar exactamente a Xunta de Galicia, o Concello non. Eu intuyo, e xa lle dixen ao señor Cuña, que se estuvo parada 2 meses,
que se retrasado os meses. Pero eu intuyo, non o afirmo, porque vostedes, cando eu digo unha cousa, vostedes queren a poñer como categórica. Non, eu intuyo que se retrasará os meses, pero non o podo afirmar, porque realmente non o sei. Pero é que eu a vostede lle fago preguntas de declaracións na prensa que lle teño escuitado, como dar o fin de cando iban ser estas obras. Por lo tanto, preguntarlle cando van ser agora de novo, non creo que sea un despropósito. Sí, pero dígolle que eu, todos os plazos que eu poida dar para unha obra que non sea municipal son intuicións miñas en base a experiencia. Cando intúe que esta obra pode estar rematada? Pois xa lle digo, o normal é que se esa obra máis ou menos estaba prevista rematar a finales deste ano, se tuvo unha paralización de 2 meses, eu intuyo, pero non o sei, que quede claro, eu intuyo que se rematará 2 meses despois polo parón que tuvo. Por unha regla de 3, vale. Ben, mire, a última que máis ben, en parte unha reflexión, e que seguramente o agardo coincidir con vostede na reflexión. Ou igual non, igual xa visto. Mire, primeiro, se algo quedou xe claro aquí, que vostede dixo, eu creo que moi claramente, que o Partido Popular, bueno, vímosle moitas cousas, non? Nesto non vamos coincidir na segunda reflexión. É que o Partido Popular castigou a veciñanza de Lalín no anterior goberno por unha pura cuestión, que é o sectarismo máis atroz que fixeron gala no anterior mandato, non? Vostede chegou a decir que era un problema político, non? E que, bueno, se desbloquearía, bueno, pois estaba bloqueado, admitiuno, non? E administrativamente non estaba bloqueado, por lo tanto, só había un bloqueo, que era o bloqueo dunha decisión política de Lalín non facer nada, porque... A ver, mire, señor Vilariño, as preguntas que me teñen que facer non son reflexión. Pero unha exposición de motivos ten algo de sentido para que o entenda. Mire, entón, a miña pregunta, non cree que máis alá deste sectarismo atroz, e aquí é onde espero que coincidamos, porque nós o sufrimos e vostedes tamén, non cree que a Xunta, nesto que vostedes venden como unha, bueno, a Xunta con Lalín e non sei que, ou ali hai un cartel así, a Xunta con Lalín, bueno, que unha... Cal é a pregunta, Paco? En fin, é que se tiveron que pagar sobre 300.000 euros por conseguir os terreos, vale? Máis de 300.000 euros outra vez a maiores pola urbanización. 400.000. Claro, estamos pasando dos 600.000. Cousas que, desde logo, quen lle fala pensa que non lle correspondían a esta administración local. Cal é a pregunta, Paco? Claro, entón, vostede está de acordo en que o Concello de Lalín tivera que asumir estes gastos e que, asumindo estes gastos, se pudera ter a veciñanza de Lalín durante todo un mandato paralizado isto? Acabou a pregunta? Sí, e xa rematei a comparecencia e me teño que ir. Sí, bueno, escoitará a miña resposta. Sí, e perdone, e agradezco unha vez máis que adiantara un punto. Vale, de acordo, ningún problema. Foi un placer. Sabe vostede que nese aspecto non teñe nunca ningún problema comigo. Outra cousa é que non coincidamos nos postulados. Mire, a Xunta de Galicia, como a todos os gobernos autonómicos, teñen unha praxis de traballo, unha forma de traballar, e nós non poñemos nada distinto que non poñan outros concellos. Por lo tanto, señor Vilariño, a regla... A ver, eu teño que responder, a ver, pero é que non me deixades, claro, é que ao mellor o que iba a dicir eu. Hai uns protocolos claros para os ambulatorios e os centros de saúde, e máis neste caso os CIS ou os CAR que eran antes. E é que os concellos tiñan que poñer a disposición os terreos perfectamente urbanizados. A mí non me parece xusto que os teñamos que poñer urbanizados. Ahora ben, se son as reglas do xogo, son para todos. E entonces, ou os poñemos ou non o hai. Simplemente que eu son partidario de poñer os terreos, pero eu creo que a urbanización, a min pareceme lógico que debería pagar a Xunta de Galicia, pero non o digo agora, díxeno sempre. Por lo tanto, ese é o que me parece lógico. E sei que vostedes firmaron o convenio comprometéndose a facer a urbanización, porque ao mellor senón non lle firmaban o convenio. Non, é que foi así. Como? Foi así, claro. Entón, eu quero dicir que eu asumo que haxa que pagar eses 400.000 euros, pero non me parece xusto, porque sabe unha cousa, encima este servicio é un servicio supramunicipal, porque é un servicio comarcal. Aquí van vir xente de Silleda, aquí vai vir xente da Golada, de Rodeiro, de Vila de Cruces e do Zón, non só de Lalín. E quen paga para que a Xunta poña esa infraestructura é Lalín. Pero tamén lle digo outra cousa, e remato.
hai cousas que tamén teñen un retorno. E é que o feito de actuar como catalizador da comarca, concho, eu prefiero cor de Silleda e cor de Rodeiro veñan a Lalín que vayan a Santiago, con todo o respeto, porque algo quedará en Lalín. Os operatorios e todo eso, pois tamén. Entón, bueno, mal que me salga polo ben que me fai. Gracias, Paco. Alba, cando queira. Veña, chao. Chao. Ben, bueno, bo día a todos e a todas. Eu vou facer unha pequena introducción, se me permiten, e xa sabe que eu son moi breve e logo nas preguntas vou bastante rápido, creo que en 8 minutos De acordo, Alba. Témolo finiquitado. Bueno, novamente temos que traer o maior órgano de representación dos leoneses cuestións relacionadas coa sanidade, unha sanidade pública que na Lalín está tocada, o abandono sistemático que os diferentes gobernos do PP e da Xunta nos foron sometendo, mentre miramos para outro lado dende o goberno local. Lalín é un clamor ante a desintegración da súa sanidade. Temos un ambulatorio apuntalado para que non caia, un CIS que xa ia ser hospital, o BOCAR, e que agora, tras anos de atraso, se paraliza. E de seguir así, é probable que non se cumpran os prazos. Unha sanidade que deixa a pacientes e profesionais en calefacción no medio de inverno, médicos que atenden a máis de 50 pacientes por día, pacientes que non teñen cita para os seus médicos de cabeceira en menos de 5, 6 ou máis días. É outra das cousas que nos parece grave, unha lamentable falta de recursos de transporte sanitario urxente que pon en risco a vida dos nosos veciños e veciñas. E todo isto ven polas políticas sanitarias do partido ao que vostede pertence. É unha cuestión clara de ideoloxía. Señor Crespo, lonxe quedaron esas reunións co conselleiro de cando estaba na oposición para facerse unha foto. Agora ten que ter responsabilidade do goberno. E ainda que agora non é competencia do Concello, é competencia da Xunta financiada, como todos xa sabemos, e como ben adiantou o compañeiro Rafael Cuíña con fondos europeos, non é menos certo que vostede e o seu equipo son os intermediarios, por así decirlo, entre os veciños e veciñas e a administración autonómica. E comezo coas preguntas. Vai seguir do lado do Partido Popular e dos recortes dun Feijóo que xa está en Madrid ou vai se poñer dunha vez por todas do lado da veciñanza e dos profesionais que sofren a precariedade? A ver, Alba, eu entendo que vostede quixera fazer unha introducción. Sepa vostede que as comparecencias non son para eso. As comparecencias son para que unha vez que termine de comparecer, vostede me pregunte o que queira. Non para que me queira colocar o seu San Benito. O PSOE é un partido nefasto para a Lalín. Nefasto. Pero tan nefasto para a Lalín que nin siquiera a Diputación, que era do seu color político, lle quitaron nada. E aí se cadra non foi culpa de Rafael Cuíña. Aí foi culpa do teniente alcalde, que sendo do mesmo partido que a presidenta da Diputación, non foi quen en 4 anos de negociar nada, absolutamente nada, que a presidenta da Diputación para a Lalín, cousa que eu fixe. E aí están as aceras de Prado, bueno, son a renda de Prado, e aí está o novo cementerio que faremos algún día, e aí está outras cousas que temos en carteira. Quero dicirlle que, mire, o PSOE non nos pode dar leccións en Lalín de tirar algo para a casa, porque cando tuveron opcións de goberno, as administracións do seu color político quitaronlle 0 por encima do que lle tocaba. Por lo tanto, aí están deslegitimados. Mire, que Feijóo vai para Galicia, para Madrid. Eu digolle que para nós é unha honra, porque se algún día Feijóo se vai para Madrid, ten posibilidade de chegar a ser presidente do goberno. Obviamente, desde logo, o meu apoio non lle vai faltar. E se algún día é presidente do goberno, asegúrolle que Lalín, se eu tivera a sorte de estar aquí, que nin o sei, probablemente, ao mellor non, pero se eu tivera a sorte de estar aquí, mire, eu teño unha relación persoal importante con Feijóo, da que me honro. E creo que vai ser bo para España, xa non só para Galicia, para España, porque lle vai dar un marchán ao noso partido que non tiña. Pero isto, con todo respeto, non entendo moi ben. Ela preguntoume, a ver, Alba preguntoume se o feito do que o señor Feijóo vai para Madrid e eu estou respondendo que o feito de que Feijóo vai para Madrid, eu creo que para Lalín vai ser bo. O que me pregunte, o feito de que Feijóo vai para Madrid vai ser bo ou malo? Para Lalín bo, aseguro-llo. Sabe unha cousa? Algún día, ao mellor, ainda terminamos indo a Moncloa ali a pedir algunha cousa para Lalín, a circunvalación ao mellor que está pendiente, a circunvalación que vai desde o polígono hasta a carretera de Lugo, e da carretera de Lugo pasando pola de Monforte hasta Catasós. É dicir, eu creo que...
Señor Cuña, vostede ten unha teima co pregoeiro do cocido. Eu a todos os presidentes da Xunta, e tamén a Feijóo, e ofrecín ser pregoeiro do cocido, créame. Sí, sí que sei. Se Feijóo quere ser pregoeiro do cocido, vai ser pregoeiro do cocido. Igual que lle ofrecín a Touriño, e igual que lle ofrecín a Quintana. Outra cousa que non quixeron. Eu propoñerme a Pablo Casado Esther, digo, porque creo que merece. Ten vostede moi mala leche. Alba, o feito de que Feijóo vaya para Madrid é unha coyuntura do noso partido e eu creo que eso non ten por que ser necesariamente malo para Galicia. Sabe por qué? Porque vai dulcificar un partido popular en Madrid que non son eu quen diga que estaba pois funcionando dunha maneira mellorable, que podía ser francamente mellorable. Non vou ser eu quen diga, pero eu digolle que vai dulcificar moitas relacións, porque España hai que entendelo desde todos os puntos de vista, non só desde o punto de vista madrileño. E iso é o que lle pode aportar Feijóo a Galicia, a España e tamén a Lalín, porque se algún día chega a Moncloa, eu seguro que nos presentamos ali os de Lalín para reivindicar que xa que conoce Lalín, porque mire, que lle conozcan Lalín é importante. Un presidente do goberno que conozca Lalín é importante para calquer lalinense, sin dúbida. E a Feijóo non lle hai que explicar nin onde queda Lalín, nin as virtudes de Lalín, aínda que sigue no último cocido, que estaba esperando para este ano, que non virá, supoño, tal como está a cousa, supoño que non virá, estaba esperando para reclamarlle, porque el falou despois de min na comida, fala despois de min, e volveu a decir que non éramos o Concello como Arba Casteña, que temos que si somos, e volveu a decir que Lalín tampouco era o kilómetro cero, senón que era unha parroquia de como se chama, home, de antes dulla. Unha cousa é o kilómetro cero e outra cousa é o punto cero, que son términos perfectamente distintos. Por lo tanto, eu quería aproveitar. Ese que os temas serán eu que lle digo é que, inda que teña algún rifirrafe con el, sabe perfectamente as virtudes e os defeutos de Lalín e dos lalinenses. Ese bo. Por lo tanto, se me pregunta se o feito de que este interino, nunha forma interina, non está interino, de momento é presidente da Xunta, e sabe Dios o que vai pasar. De momento, eu, sin que anuncien eles o que van facer, eu non lle sei. Eu digolle que Feijóo é un gran conocedor de Lalín e a nos axudarános ali onde este, aseguro. Rematou. Pregunto. Bueno, pues entonces... Digo, a mí non me pode botar en cara que fa unha introducción dun minuto e medio, cando vale, fixo unha de 40. Eu pensei que ibas ter unha retala de preguntas como Rafael Cuña. Vale, pero a pregunta en todo caso non era esa, era vai seguir do lado do Partido Popular e dos recortes dun Feijóo, que, entre comillas, está en Madrid, ou do lado da veciñanza dos profesionais que sofren a precariedade? Respostar, sigo. É vostede consciente de que os nosos veciños saturan lista de espera de 6 ou máis días para acudir ao seu médico de cabeceira? Alba, digo yo o mismo que lle respondín a Paco, ni máis ni menos, o mismo que lle respondín a Paco, pero con respecto ao que me dice vou estar do lado do partido da veciñanza, eu sou un alcalde, e vostede non o sabe, pero Rafael Cuña si o sabe, que se teño que escoller entre o partido e Lalín non teño ninguna dúbida, vale? Eu primeiro son de Lalín, e despois do partido, é normal, eu son dun partido político, a moita honra, pero os intereses de Lalín están por encima, sempre estuveron, de feito, moitas veces, pois, considéranme un alcalde un pouco, chámame intenso, chámame alcalde intenso, sei que son moi intenso, non sei o que significa exactamente o ser intenso, un día preguntei a Román e dixo, sí, eres conocido por un alcalde moi intenso, e iso significa, parece ser que son un pouco, pois, bueno, non sei, repugnante non, intenso. Por lo tanto, eu se que respondo o mesmo que a Paco. Está claro. Incómodo. Sí. Vale, sigo. É vostede consciente de que esas esperas o único que provocan é que os nosos veciños e veciñas teñan que acudir ás urxencias ou mesmamente á sanidade privada? Iso para quen ten posibles, claro. Eu o que espero é que co CAR que se mellore, ou que espero que o CIS que se mellore o funcionamento da sanidade na Lalín. Teño esa ilusión. A mellor se cadra, pois equivócome, pero é o que espero. Está vostede de acordo coa afirmación, abro comillas, o 50% das consultas programadas non requiren a intervención dun médico? Mire, é que iso non ten nada que ver co que estou comparecendo. Eu digo o mesmo que lle digo ao señor Vilariño. Mire, respondo o mesmo que lle respondeu ao señor Vilariño. Mire,
Vostedes, as preguntas que lle teñen que preguntar ao Consello de Sanidade, teñen que preguntarles a través do seu grupo parlamentario. Por que non me poden preguntar a min preguntas do conselleiro? Porque como lle vou responder eu? Vostede que cree? Que eu que estou ali metido na maquinaria dos Sergas? Eu non, eu sou un alcalde de Lalín. Eu podo me enterar dunha obra que teña que ver aquí, pero como me vou eu a responderlle algo que lle toca responder ao xerente dos Sergas ou ao conselleiro? Eso comprenderá que sería necio pola miña parte intentar atribuirme competencias de outra institución, faltaría máis. Pero non lle estou preguntando se vostede, alcalde de Lalín, está de acordo con a afirmación en concreto. O 50% das consultas programadas non requiren a intervención dun médico. Eu estou lle dicindo que eses temas poderá yo responder o xerente dos Sergas, non eu, porque eu non teño datos. Eu non teño datos. Vale, vamos co CIS. Bueno, ollei tamén que no 2018 se falaba dun convenio asinado por Sanidade co Concello, no que decía que o CIS ia estar rematado a finais de 2019. Obviamente, isto non foi así. E isto creo que xa... A final de 2019 non puden dicilo, Alba. Eu iso non o puden afirmar. Na prensa, estaba recollido nunha noticia. A final de 2019. Se dixo yo que a Almuiña, a reunión que temos no ambulatorio, en base ao convenio, dixo Estado. Sí, pero eu non o dixen, Pero non dixen que o dixera vostede. Pero cal é a pregunta que me fai a min logo? E iba a ele. Ten vostede información de como vai afectar a paralización aos prazos de remate das obras de que falaba antes? Entendo que xa o preguntou Paco, supoño que me resposta era que o de Galicia é quen sabe cando vai rematar, que vostede non sabe, pero que pode incluir que dentro de 2 meses, con 2 meses de retraso, non? Non, eu digo o mesmo que dixen a Paco, que eu non son quen pode decir eso. É simplemente que eu intuyo que se estuvo paralizado 2 meses, que se retrase 2 meses, pero eso é unha intuición, porque a mellor a empresa métese a traballar 3 turnos e fai antes. Eu eso non lle podo decir, eso depende da Xunta de Galicia. Ben, vai contar o novo CIS co servizo de maquinaria personal? Vai contar o novo CIS co servizo de maquinaria personal para facer tax? A ver, como me pregunta eso? É dicir, é que eu... Mire, por que non me pregunta cantos médicos hai de baixa en Lalín? Eu non o sei. Sabe unha cousa? Sei que hai médicos de baixa, pero eu non o sei, porque eses datos son confidenciales e tenos os Sergas. Entón non me pregunta a min esas cousas. Dicir, non se dá conta que eu non o sei. Pero levamos 3 anos, levamos 3 anos coitando que están negociando as tripas do CIS. Pero se eu estou intentando negociar o mellor para os intereses nosos. Ben, a mí parece perfecto, eu podo entender, pero digo, se estas preguntas, vostede sabrá se vai haber algunhas cousas, ou se está en negociación. Pero por que non lle pregunto? Pero, a ver, vamos a ver. Será tan sencillo, como que os parlamentarios vosos en Santiago lle pregunten aos responsables da Consellería por este tema, é que lle pode dicir todo, porque eu o único que quero é que para ali veña o máximo posible de todo. E conseguimos cousas. Mire, o ADO conseguiuse desde que chegamos, desde que pactámoslo con Almuña, vamos reforzar, que é un servicio moi bon. A diálisis está funcionando moi ben, o servicio de hemodiálisis estamos encantados que está funcionando moi ben. A min dimos usuarios, eu non teño datos, porque os datos do Serga son confidenciales e non chos pasa. A hemodiálise, firmei algo con algo. Pero, a ver, pero que na pideu, Rafa? Unha semana antes fuiste sabendo que agora iba a dar. A ver. Sabes que a firmei eu son un político. Non, Rafa, que non. A hemodiálisis é un tema que obviamente ten que pasar por novo CIS, ahora mesmo está nunha instalación provisional e ten que pasar para o CIS. Alba, máis preguntas? Vostede poñía hai unha semana a venda detrás, antes da ferida, adiantando a falta de profesionais sanitarios para cubrir as necesidades do novo centro. Considera que o que hai que facer para que veñan os médicos é ofrecerlle unha esmola en forma de vivenda ou, en cambio, o que debería facer... Considera que o que hai que facer para que veñan os médicos é ofrecerlle unha esmola en forma de vivenda ou, en cambio, o que se debería facer é impulsar unhas condicións profesionais dignas con horarios e salarios aceptables? Xa lle dixen que non o considero. Por lo tanto, se vostedes me queren atribuir o que non considero, alá vostedes, non considero eso. Considero que eu quero que haxa aquí médicos. A fórmula que lle busco Sergas. Se nós podemos colaborar, colaboraremos. Punto. Ben, como é posible que co CIS a medio de construir non se saiba nada dos novos servicios, especialidades e recursos cos que vai contar? Xo respondín tamén.
Vale. Pode citarme algún novo servicio, sexa de recursos humanos, técnicos, especialidades sanitarias, cos que vai contar un novo centro de saúde? Xa lle dixen que estamos negociando, polo tanto, que lle vou adelantar o que non está negociado. É que desa maneira o que nos está dicindo é que vamos a facer A ver, Alba, eu creo que, con todos os respetos, eu creo que comparecín aquí para explicar o retraso das obras, o sea, a paralización das obras do CIS. Mire, voulle dicir Vostedes queren unha comparecencia integral sobre sanidade. E encima, pregúntame a min cousas que saben que só as sabo Sergas, non as sabo o Concello de Lalín. Entre outras cousas, porque non pode. Non se dá conta que os datos particulares dos que están en lista de espera, tal, todo eso ten os Sergas, non o temos nós. E, por certo, non nos lo dice, porque sabe vostede que hai un tema que é a protección de datos e que eses datos non se poden dar. Entón non nos dan nin a nós Concello de Lalín. Por tanto, se vostede non quer entendelo, é o seu problema. O mellor, oiga, por que non nos preguntan os seus parlamentarios a ver que lle contestan? Porque o mellor contestanlle o caso, porque a Xunta de Galicia, o seu órgano de control é o Parlamento, ali é onde teñe que preguntar algunhas cousas, non aquí. Podo falar? Sí, claro. Vostede comparece aquí hoxe, pero non polo tema do retraso das obras do CIS, e vou ler textualmente, citar textualmente o que dixo no pleno pasado. E dixo non unha, senón en varias Pero non lle respondín a todos. Se queren no pleno de febrero, pero non me estivo tan cara, pero non lle respondín a todos. Preguntas que non veñen a conto. Vou dicir por que fago estas preguntas. Estamos falando de todo o que vostedes queren, injustamente, pero eu respeto. No, pero que foi como que quedou vostede. Pero rixen o señor Cuño mesmo e a Paco mesmo, e ti volves ca mesma cantinela. Pero podeme escoitar 2 minutos só. Son 30 segundos. Eu pediche unha cousa, ti pregúntame o que queiras, aínda que sea da pata do CID, non hai problema, pregúntame. Pero que non me podo estar botando cara, cada 30 segundos que fago preguntas que non teñen que ver co tema. Pregúntame e eu responderei adecuadamente. A ver, Alba, continúa, por favor. En fin, foi lo que quedou vostede, pero bueno, vamos deixar o tema. Vostede o propio Feijóo tiraronse a piscinas en auga e anunciaron unha nova ambulancia para o Fale máis aos eitos, non? Entre que tenga mascarilla e tal, non lle entendo nada. Dígame. Vostede e o propio Feijóo tiraronse a piscinas en auga e anunciaron unha nova ambulancia para o Deza que nunca chegou. Onde está esa ambulancia medicalizada que tanto precisamos? Non se preocupe que cando se sepa as ambulancias é unha asignatura pendiente que hai aí e que intentaremos resolvela axeitadamente. Non se preocupe. A semana pasada dixo. Eu sei como vai quedar o tema, pero obviamente hai que negociarlo. E asegurolle que eu que quero unha ambulancia máis para ali. Se pode ser medicalizada, moito mellor. Se é sanitarizada, pois bueno, mellor co que temos, pero eu que gustaríame que fora medicalizada. Entón, mira unha cousa, desde logo eu estou loitando porque Lalín teña un magnífico CIS e que tamén teña unha ambulancia medicalizada. Eu estou loitando, conseguirei non, o mellor non o consigo, pero estou loitando. Remato, vai preguntar o mesmo, pero xa me respostou. Que xestión se está realizando para cumprir a que é a primeira promesa sanitaria do seu programa electoral? Xa me dixo que estaba en negociacións, ou sei que entendo que me resposta o mesmo. Estou loitando, máis que en negociacións, loitando porque, mire, o problema da ambulancia medicalizada é que costa 1 millón de euros ao ano. E, lóxicamente, é unha cousa moi boa, pero o problema é que demos que a Xunta teña fuelle para acometelo. Se a Xunta ten fuelle para acometelo, si se poñerá, non se preocupe. A ambulancia medicalizada ten ese problema. Ahora ben, que debería haber unha ambulancia máis. Eu estou loitando por elo. E creo que o vamos conseguir. Pero se é medicalizada, moito mellor que a ser sanitarizada. A sanitarizada vai cun enfermero e o que fan é que van ao ambulatorio ou ao PAC e collen un médico e convírtena en medicalizada, pero o tema está en que a sanitarizada é unha cousa e a medicalizada é outra. Eu espero e loitarei por conseguir a medicalizada. O mellor non o dou conseguido na súa totalidade, xa veremos. Vostede presúmame como mínimo unhas certas dotes de negociador, porque desde logo creo que deso presumo. De outras cousas non, pero deso presumo, de poder ter, bueno, de poder saber como hai que dar as cousas para conseguilas. Pero non todo se consigue,
Eu podo lle asegurar que ca Diputación que estou negociando moitas cousas, algunha non a vou conseguir, xa o sei. De momento vou ben, pero moitas das que quero non as vou conseguir. Pero ainda así estou por satisfeito, Está. Moitas gracias. Secretario, terminada a comparecencia, retomamos o pleno nos puntos que tiñamos antes, que era o punto cuarto, que era recoñecemento social de créditos. Maripaz, tes a palabra. Apreta o micrófono. Aí. Bos días. Ben, pois este expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos ven motivado para proceder ao pago de diversas facturas que están pendentes de pago por gastos diversos, gastos que non puderon ser aplicadas ao exercicio por diversas razóns que no informe da señora interventora pois xa aparecen recollidos. Consta tamén nese expediente o motivo do reparo da intervención municipal que ven dado pola carencia do informe e do trámite preceptivo orzamentario. Como xa de todos e todas é coñecida, que non tramitar esas facturas se trataría dun enriquecimento injusto para a administración, pois é motivo, polo tanto, polo que se propón a este pleno, primeiro, levantar a nota de reparo incorporada a eses expedientes, que son 2 expedientes no que cada un ten unha relación de facturas por importe respectivo primeiro de 5.576,72 e por 14.617,06 o totalizado. As facturas relacionadas correspondentes son, por un lado, suministro de reposición e colocación de señais na Rúa Manuel Rivero e na Avenida Xosé Cuíña e fabricación e pintado de marquesinas. E na segunda relación son relacionados con gastos de consumos, por un lado, de hidroeléctrica de Silleda, de Naturgy, e o pago do canon, a liquidación de augas de Galicia. Polo tanto, o que se propón é levantar ese reparo, como dixen inicialmente, e aprobar o recoñecemento extrajudicial de crédito por os importes mencionados. E nesta intervención non teño nada máis que indicar. Alba. Perdón. Sí, Alba, tes a palabra. Bueno, ti ou quen digas do teu partido. Sí, da igual. Sí. Nada, en canto a este punto, pois nada máis que decir que non se dixara xa prácticamente en todos os plenos ou en todos dentro do comezo da legislatura. Estamos unha vez máis ante as facturas, bueno, por un importe de, creo que era 14.000 euros, non lembro mal, que temos que abonar sin ter crédito consignado para ele, co cal, de novidade a estas alturas, 3 anos despois do comezo do mandato, pois non ten moito. Pedimos unha vez máis, se o teñen a ver, que se fagan as cousas como se teñen que facer e que se deixe de lapidar o dinheiro, que lembremos que ven dos petos dos veciños e veciñas do noso povo, e nada máis. Moitas gracias, Alba. Rafa, por parte vosa, quen fala? Teresa Varela. Teresa Varela, ten a palabra. Bueno, bos días. Paz, vouche dar as felicidades por primeira vez nun expediente de recoñecemento extrajudicial. Porque, aínda que en principio quixechen enmascarar con que eran do ano pasado, despois dixeches que viñan reparadas porque se adiaban o procedimento, co cual estamos reconocendo que estamos... Un momentito, Tere, por favor. Tere, un segundo, por favor. Sí. Tiña ela o seu teléfono. Salieron, Carlos. Listo. Puedes continuar, por favor. Gracias. Pois nada, o que decía, que vos dou a enhoraboa, tamén temos que recordar que no anterior mandato decíamos que tiñamos que pagar, porque senón isto levaba un enriquecimento injusto para a administración,
e o que facíamos era que se non as aboábamos estábamos sometendo as empresas a unha interposición dun contencioso que tiñan ganado, que eso levaba uns custes para o Concello e para as empresas reclamantes. Entonces, aí facíades todo un teatro. Benvida por esta introducción, que é a primeira vez que o faz nestes 3 anos de mandato. E sí que me sorprendeu tamén no anterior pleno que o señor alcalde dixera que co cambio da lei fíxose todo isto. Eso sentarámonos no seu momento para explicárvolo. Entonces, o que antes non valía, agora vale. Entón, quedades retratados no que fixestes e no que dixestes hasta agora. E sí que é certo que hai gastos que son improrrogables no tempo, que hai que facelos pola urxencia, polo contido e polo demais. Sin embargo, hai outros que sí que poderían seguir o procedimento. Entonces, para iso hai que facer un traballo, contratalo e seguir os cauces normales. Entonces, non reiterar facturas que veñen pleno tras pleno e que non se amosa a vontade de facer ese contrato. Para esta primeira parte, a intervención nada máis. Grazas. Moitas gracias. Eu pediríalles a todos os que estades vía telemática que, por favor, que teñades apagados os micrófonos, excepto cando vos toque falar, porque escoítase como unha especie de acoples e bucles que deben ser por algún que tedes aberto. Entón, por favor, todos os que estades telemáticamente, apagade o micrófono, salvo cando vos toque falar, porque así oímolo mellor todos. María Paz, ten a palabra. Ben, ainda que con dificultad na escoita, decir que o que poden entender Teresa quedou xa explicado na miña introducción antes de proceder aos dous acordos que se pretende con este punto. Ben é certo que os trámites hai que facelos e hai que axustarse plenamente á normativa, pero tamén é certo que o día a día no Concello vos o coñecestes e vos no mesmo lugar por un segundo solamente fai a reflexión que farías exactamente o mesmo que temos que facer nós. Os servicios teñen que seguir o seu calce según surgen, hai imprevistos e hai trámites que, ainda sendo coñecedores de que hai que levarlos a cabo, pois a veces é inevitable. Entonces, ben é certo iso, pero tamén hai que recoñecer, e así o tedes que ver, que estes recoñecementos que se traen a pleno, pois cada vez son menos e con moita diferencia no importe. Ese é froito tamén dos contratos que se están sacando. Moi ben. Alba, ti queres volver a intervir? Non, a Rafa. Vamos a votalo entonces. Entón, unha reflexión moi breve. votación. César, tes constancia dos que hai? Porque hai dos que faltan. Non, todos non, porque faltaba un hoxe. O sea, falta Paco Vilariño, polo tanto todos non estamos. E Fernando. Falta Paco Vilariño e Fernando, polo tanto estamos 19. Son 19. Ben, Alba, vos que votades? Abstención o PSOE. Rafa, abstención Compromiso e a favor o Partido Popular. Queda aprobado por maioría. Imos co punto seguinte, que é o punto 5, que é modificación de crédito, suplemento de crédito 1P 2022. Ten a palabra a concelleira de Facenda. Ben, sobre este expediente, indicar que o pasado 8 de outubro do ano 2021 o Concello de Ladín solicitoulle ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana unha axuda para a elaboración de proxectos piloto de plan de acción local da Axenda Urbana española. En virtude desa solicitude que se formulou, se aprobaron as bases reguladoras da concesión de axudas para a elaboración de proxectos piloto de plans de acción local da Axenda Urbana española. Unha vez tramitado o oportuno expediente, con data 11 de decembro de 2021, a Secretaría de Estado de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana ditou resolución definitiva da concesión das axudas derivadas da citada orde, outorgándolle ao Concello de Lalín unha subvención por importe de 150.000 euros. A implementación da Axenda Urbana Española do Plan de Rehabilitación e Rexeneración Urbana inclúe programas de inversión e reformas
que ofrecen un marco de apoio a diferentes escalas, desde a do propio territorio ata os edificios públicos e privados e a vivendas con preferencia no ámbito social, abarcando áreas urbanas e metropolitanas de todos os tamaños, incluindo tamén o ámbito rural e permitindo afrontar desafíos como a despoboación, entre outros. Tal e como se desprende da documentación obrante no expediente, os plans de acción da Axenda Urbana identificados como proxectos piloto terán que estar aprobados antes do 13 de setembro de 2022. Polo tanto, deberán de estar finalizados con anterioridade a esta data. Compre indicar que no artigo 8 da citada orden da convocatoria establece no seu apartado 4 que non serán subvencionables en ningún caso os gastos correspondentes ao imposto sobre o valor engadido, o IVE, de calquera das actuacións relacionadas no apartado anterior. Resulta, polo tanto, necesario que a maior brevidade posible, dados os perentorios prazos impostos polas bases reguladoras da subvención, o Concello realice a dotación da aportación municipal por importe de 31.500 euros, que é o que corresponde co IVE. Esa cantidade non estaba prevista no orzamento correspondente no ano 2022 do Concello de Lalín, porque a resolución entrou neste Concello o día 15 de decembro, que foi cando se notificou esta resolución. Polo tanto, este expediente o que procede a tramitar a correspondente modificación de crédito con cargo a remanente xeral de Tesourería que debe ser aprobada e por iso traemos a este pleno para evitar a perda ou a merma da subvención que antes mencionei. E deste primeiro punto non teño nada máis que aportar. Moitas gracias. Turno para o PSOE. Alba, tes a palabra. Nada, nós neste punto imos votar a favor basicamente porque é cumprir coa parte que nos toca en canto a subvención da Axenda Urbana. Só quería lembrar aquí que dentro desta subvención hai unha partida de 30 e pico mil euros que foron para o arranxo do pavimento do Lalín Arena, ese que nos ia sair a custe cero. Entre unhas cousas e outras vas nos ir uns centos de miles de euros nesos custes cero. Lalín Arena, Feira Deza, que por certo ainda fai pouco que seguían chegando facturas, e veremos se o Cocido de Miami tamén nos sai a ese tipo de custe cero, e nada máis. Moitas gracias, Alba. Por parte vosa, non. Entón, votamos. Perdón, Alba, sobre esa mención que faz desas actuacións ou posibles actuacións é que non están contempladas nesta resolución. Na documentación estaba dentro. Están como actuacións, pero non van a estar contempladas. Isto que hoxe traemos aquí é para, como expliquei, nesta subvención non se contempla o que representa a cantidade do IBI, que son os 31.500, pero dentro das actuacións, agora é o diseño do que vai a ser esa Axenda Urbana. Dentro deste diseño, a documentación que nos deu, polo menos... Bueno, porque pode entrar parte desas actuacións, pero este é o diseño, non van a entrar outros cargos de gastos. Está aclarado? Sí, sí. Ben, votamos entonces. Votos do Partido Socialista. Alba. A favor. A favor, sí. Rafa. Compromiso a favor e o Grupo Popular tamén a favor. Aprobase por unanimidade. Punto 6. Aprobación dos pregos de cláusulas técnicas administrativas e os seus anexos que rexerán o expediente de contratación do pedido de crédito. Ten a palabra a conselleira de Facenda. Bueno, pois o motivo desta proposta que se trae a este pleno é a concertación con entidades financeiras de operacións de crédito a largo plazo previa a apertura de crédito por un importe total de 6.908.011,82 céntimos de euro, dividido en lotes co objetivo de financiar inversións e que a continuación detallarei por un plazo de 15 anos, incluindo 2 anos de carencia con cuotas anuais constantes de amortización máis intereses. As inversións que se recollen no anexo deste orzamento e que se figuraban no orzamento do ano 22 son as seguintes: pavimentación de vías públicas correspondente ca reurbanización da rúa Areal por importe de 800.000 euros. A rede de sumidoiros, que concretamente son os saneamentos de núcleos rurais de Lalín,
por un importe de 3.130.000 euros. Abastecemento domiciliario de augas potable que recolle o abastecemento en núcleos rurais de Lalín con un importe de 170.000 euros. Ampliación do cemiterio municipal da Romea, Fraga do Alén, incluído dentro do programa provincial Reazón, con un importe de 1.806.359 e a operación de préstamo correspóndese á cantidade de 451.579,77. Outro apartado é o destinado á iluminación pública do proxecto de renovación total do alumeado público da subvención recibida polo INAI nun importe total de 5.592.227 e o importe correspondente ao financiamento de préstamo é 1.131.217,66. Ai, perdón, gracias, Carlos. Outro apartado son as instalacións de ocio do tempo libre que se refiere á mellora e acondicionamento de locais sociais, con importe de 400.000 euros. E xa os seguintes tres apartados están en relación ca EDUSI. Por un lado son o apartado de pasarelas verdes con importe de 180.000 euros. Un segundo apartado é o que fai referencia á protección e xestión do patrimonio, onde está incluído o plan que se pretende levar a cabo en Don Ramiro con importe de 70.000. E xa un último e terceiro apartado son as instalacións de tempo libre referidas ao Manuel Rivero con importe de 575.204,39. Pois ben, desas inversións e desas actuacións previstas están agrupadas en cinco lotes. Un primeiro lote que é unha operación de crédito para atender o importe de 1.370.000, onde está a Rúa Areal, o abastecemento de aguas e o acondicionamento dos locais sociais. Unha segunda operación de crédito por un importe de 3.130.000 vai destinada ao saneamento e núcleos rurais en Lalín. Xa unha terceira operación de crédito por un importe de 451.589,77 vai destinada ao cemiterio e servicios funerais, a ampliación do cemiterio municipal de Arromea, o Fraga do Alén. A cuarta operación de crédito por importe de 1.131.217,66 vai a estar destinada ao alumeado, a parte que lle corresponde para a resolución e subvención concedida por parte do IDAI. E xa a última operación é a que engloba por importe de 825.204,39 as actuacións que mencionei do EDUSI. En este presuposto de ingresos aprobado definitivamente e publicado no Boletín Oficial da Provincia o 29/12 no concepto 1/913 xa constaba esta previsión de operación de crédito. As entidades financeiras que queiran e desexen participar deberán presentar as súas ofertas referidas ás condicións financeiras da operación a concertar que se detalla no pliego que hoxe traemos aquí a aprobación. Polo tanto, para sacar esta licitación, o que temos é que o que se trae a este pleno son aprobar os pliegos de cláusulas técnicas e administrativas e os seus anexos correspondentes por esa operación de crédito dividido en lotes por o importe de 6.908,1182 para atender a financiación de inversións e a partir de aí, unha vez que este isto aprobado, hai que leválo a publicar o anuncio de licitación no perfil do contratante do Concello de Lalín na plataforma de contratación do sector público conforme aos pliegos aprobados e onde as entidades financeiras con sucursal no municipio de Lalín e que no ano 2021 tuvesen cuenta aberta corriente co Concello de Lalín poden formular as súas ofertas conforme o que se recolle nos pliegos. E nada máis nesta primeira intervención. Gracias, Paz. Alba, por parte voso. Intervén Román. Román ten a palabra.
Moi bo día a todas e a todos. A verdade é que esta vía de crédito xa nos parecía unha verdadeira barbaridade no seu principio, pero agora, tal como acaba de explicalo a concelleira de Facenda, pois a verdade é que xa non salimos do asombro. É dicir, moitas das actuacións que están ou deberían estar subvencionadas en gran parte, a concelleira planteanos hipotecar o Concello de Lalín con un crédito a longo plazo, a 15 anos, que non deixa de ser unha hipoteca, nunca mellor dito, para o Concello, pero o peor é que é unha hipoteca tamén para as veciñas e veciños de Lalín. E, no mellor dos casos, bueno, tería 2 anos de carencia, que iso é o de menos. O tema é que nós pensábamos, porque sempre somos ben pensados, que vostede nos viña plantexando pois unha liña de crédito, al menos en algúns aspectos, hasta que cobraran a axuda. Bueno, pensamos que teñen, como di o señor Crespo, ás veces millo vello no hórreo que lle deixou o anterior goberno, pero bueno, supoño que ustedes pretenderán gastalo en outras cousas. Inda que seamos insistentes, gástenos con sentido común, que é moi importante nos tempos que corren. Hoxe mesmo empezou unha guerra que veremos o que trae, as consecuencias que nos vai a traer todo isto, e teremos que estar todos moi pendientes e non gastar como fan ustedes, que son unhos gastadores empedernidos, e sobre todo ustedes son os típicos que prometen moito, pero despois acostumbran a cumplir moi pouco. Por iso, nós imos votar en contra, señora teniente de alcalde, porque hai cousas que, ademais, xa lle digo, o crédito non ten sentido máis que a hipotecar as veciñas e os veciños de Lalín. Isto non cabe a menor dúbida que se ustedes ganan as próximas eleccións, que seguro que non, traerá consigo unha subida dos impostos, e, polo tanto, nós de ningún xeito imos a votar a favor esta línea que usted nos está plantexando. E se me permite meterme en algunhas das partidas, ben é verdad que algunhas das partidas nós, desde logo, íbamos a apoiar, non podería ser de outro xeito, pero eu pregúnteme, a rede de sumidoiros, que, por certo, van a acabar o mandato e non van facer nin unha sola rede, ustedes non teñen aquí unha línea de axuda por parte da Xunta de Galicia. Nós temos entendido que sí, incluso que daba do anterior goberno. O tema do cementerio, permítame aquí só dicirlle 2 cousas. Nós non lle estamos de acordo co plantexamento do cementerio que está facendo, en especial, o señor alcalde. En absoluto. Parécenos un despilfarro de diñeiro que chegaba para arranxar algunha rúa, seguramente a do Areal, ou seguramente a Rúa da Ponte, que tamén boa falta lle fai, ou zonas do rural que en este momento se habería que humanizar e non se están facendo. O goberno anterior, me acordo perfectamente, no 2018 fixo un plantexamento bastante máis sensato para facer máis de 3.000 nichos e con un investimento 3 veces menos. Iso é xestionar e iso é gobernar. O demais é tirar o diñeiro, derrochar e malgastar. Mais aínda, se lle poñemos o mal gusto, é que os veciños de Lalín están botando as maus á cabeza, se poñemos o mal gusto de facer unha estatua ás mulleres maltratadas nun cementerio ou facer un auditorio nun cementerio. Por iso teñen que ustedes aprender a gastar. E, señora Maripaz, usted que é unha muller prudente, tamén debía moitas veces impoñerse un pouco ante o señor Crespo, que é un imprudente total, e cos anos que pasan, pois cada día vemos que é máis imprudente. Por lo tanto, eu creo que argumentos de sobra temos para votarlles en contra e, sobre todo, faremos actuacións tamén contundentes que a veciñanza de Lalín para que sepan que ustedes gastan mal, invirten mal e, sobre todo, hipotecan unha vez máis con créditos a longo plazo, que é o que máis nos extraña neste tema, as veciñas e os veciños de Lalín. Moitas gracias, Román. Moitas gracias, Román. Por parte de... Eres ahora.
Ben, A ver. por parte do compromiso, ten a palabra Teresa Varela. Moi ben. Paz, agradecemosche que nos leras os investimentos que os pides financiar este crédito, pero sí que agradecíamos que na tua intervención dixeras que o Concello vai quedar endebedado en 9.053.304,33 euros. Ese endebedamento vai estar 15 anos en vigor. Esperemos que só vos quede un ano de goberno, co cual xa deixades hipotecado o Concello 15 anos, por moito que sexa a tónica e que os préstamos se pidan a 15 anos, é dicir, 15 anos de endebedamento, 2 de carencia e 13 de pago efectivo. Entonces, que cada un saca as súas conclusións. Despois, tiñades que haber dito, eu creo que sería honesto, que non gastastes 6 millóns de euros o ano pasado, que os deixastes de remanente, o ano pasado non, é dicir, no ano 2020, porque a liquidación do 2021 ainda non a temos, e non sabemos os remanentes que hai. Polo menos a oposición a momento actual descoñecémolo, pero sí que contamos con que teñades remanentes por falta de xestión. Entonces, o que lle tedes é que ser valentes, ir de fronte e dicirlle aos veciños que vos ides endebedar porque non dades xestionado. Porque unha cousa é non gastar cando hai unha regla de gasto, cando hai unha regla de estabilidade que nos impide gastar e que eso xenera unhas remanentes. E outra cousa é deixar cartos en remanentes cando estas regras económicas non están en vigor. Entonces, estes proxectos todos podían haber feito con cargo a eses remanentes, con un custe cero. Tampouco dixestes que con esta deuda cada lalinense vai estar endebedado máis ou menos nuns 450 euros. É dicir, falta vos osadía para decir este tipo de cousas e para decir estas verdades. A min tuven que aguantar que o señor Crespo me dixera que non se xestionaba o Concello como unha empresa privada. Eu teñenme que perdoar e creo que o grupo de goberno adolece de saber xestionar os cartos públicos. Os cartos públicos teñen que estar para dar uns servicios aos lalinenses. Teñen que estar para axudarlle a ter unha comodidade en canto a servicios que se presten desde o Concello. Pero sí que a xestión dos cartos ten que ser responsable, moito máis responsable que a que se fai nunha empresa ou na túa propia casa, cousa que vos non facedes. A vos davos igual pagar por non sacar un contrato, facer unha modificación de crédito e que os lalinenses asuman 20.000 euros, porque total non vos salen dos vosos poetos. A xestión dos cartos tiña que ser responsable, tiña que facerse como se fai en calquera empresa, é dicir, gastamos con responsabilidade e eses cartos buscamos unha rentabilidade. Non buscamos endeudar por endeudar. Entonces, tedes que decir tamén que ese endeudamento vai supoñer o 10% dos recursos ordinarios do Concello e que esa deuda vai estar latente eses 15 anos. E todo por non sacar as cousas cando as tiñades que sacar, con un custe cero para todos os lalinenses, porque non tedes en vigor as reglas de gasto desde o ano 2020, non as tuvestes no 2021 e tedes a sorte de non as ter no 2022. É dicir, non tedes corsé económico e ainda así endebeudades aos lalinenses. Para esta primeira intervención, nada máis. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a concelleira delegada de Facenda. Ben, en primeiro lugar, responderlle ao señor Santalla, dicíndolle que o alcalde Crespo marquelle pese a vostedes, pois, evidentemente, por eso somos rivales políticamente falando, ten que recoñecer que o alcalde, un dos alcaldes con maior capacidade de xestión e con maior facilidade para conseguir boas e mellores proxectos para o seu concello, que é polo que traballa e polo que traballou ao longo de todos estes anos. Nos equipos sempre nos complementamos, entonces vostedes, señor Santalla, a mí considérame prudente, eu tamén lle pido a usted mesura neses calificativos. Dito isto, pois este goberno tomou esta decisión decidida e forte
porque estamos a traballar por e para a veciñanza de Lalín. Digan vostedes, na relación que lle mencionei, vostedes evidentemente xa así o demostraron cando trouxemos o expediente de orzamento a este pleno para a súa aprobación e que vostedes votaron en contra de investimentos solicitados e reclamados pola nosa veciñanza. Desa relación, digan vostedes, teñan o atrevemento tamén aquí públicamente en contra de que obra ou de que programa ou proxecto se vai a levar a cabo. Díganlle vostedes aos veciños da Rúa Areal que non é necesaria esa obra. Díganllo, explíquenllo, díganllo o motivo polo cal vostedes están en contra de facer esa obra. Díganlle tamén a toda a veciñanza do rural que saneamentos e sumideiros vostedes non queren facer a cabo. Digan vostedes tamén, se non é unha necesidade, o cemiterio da Romea, cando vostedes, ao igual que nós, tuveron moitas peticións de moitas familias que ali xa non hai un lugar para, cando chega o momento máis sensible que nos toca a vivir a cada un de nós, non teñen a donde levar. Que agora lle poñan etiqueta da muller, da violencia de xénero. Mire, eso son argumentos de pecata minuta, non leven por ese terreno. Porque eso denota tamén vostedes o descoñecemento que teñen do que vai a ser e do que xa está presentado co que se obtivo esta subvención de como é ese proxecto. Pero díganlle tamén vostedes, a ver, porque ademais trouxeron aquí a petición do local social de Carragoso. Vostedes non hai... Catasós, perdón, nos 400.000 está Catasós e Carragoso. Vostedes trouxeron aquí o Partido Socialista esa petición. Acá nós neste pleno xa lle anticipábamos que estaba prevista e que iba a ser necesaria e que considerábamos que esa obra era necesaria. Díganlle agora, contradíganse o que pediron que era necesario, digan agora que non é necesario. Estes proxectos son máis que necesarios, urxentes, están solicitados todos e cada un deles por todos os veciños. Espero que das súas palabras reconsideren o que aquí expoñen. Esta operación de crédito que se trae aquí permite tamén unha amortización anticipada e este goberno é un goberno responsable e un goberno gestor. Por lo tanto, non lle quepa menor dúbida que o faremos e non chegaremos nin a agotar o tempo de duración deste préstamo. Nesta segunda intervención non teño nada máis que aportar. Estar 15 anos no goberno. Moitas gracias. Alba, ten a palabra o señor Santalla. Por moitas gracias. Señora Maripaz, decir que se é imprudente no gasto, creo que non é un calificativo tan desastroso como ás veces o fai o señor alcalde, que el sí que descalifica sin ton nin son. Por demais somos prudentes, créanme, somos prudentes e medimos bastante o que decimos. A verdade é que vostedes de xestión empresarial non teñen, tampouco tuveron moita ocasión de aprender, eu tamén o reconozco. Pero a xestión empresarial pois vai ligada á xestión administrativa. E usted escapouse por as ramas. E nós dixémoslle que necesidade ten o Concello de Lalín de hipotecar en 9 millóns de euros as veciñas e os veciños de Lalín nestes momentos. Oi, que todavía ainda estamos como estamos, e nos momentos nos que estamos a 15 anos, porque se vostedes nos dixeran que piden un crédito puente para facer as cousas e cando lle veñan as subvencións o devolven, que é como fan os empresarios, como fan os vos administrativos do que vostedes presumen, e eu cada día vexo que vostedes teñen menos idea de gobernar. Iso digo yo así, con claridade, pero vostede nesto non se meteu. Non se pode entender, desde logo, que vostedes hipotequen as veciñas e veciños de Lalín en 9 millóns de euros. E se quere, sí que falamos dos investimentos.
porque usted escapouse por aí. Claro que sí, nós pedimos o local social de Catasós, nós pedimos a Rúa do Areal, nós pedimos que hai que ampliar o cemiterio da Romea, pero nós o que decimos é que hai que gastar con xeito. É dicir, o cemiterio da Romea, se gastaran ustedes con xeito, facían tamén a Rúa do Areal, e os veciños de Lalín tiñan os dous servicios. Pero mire, moito falar de cementerio, que nos parece un despilfarro, xa yo digo así de claro, non confunda usted a necesidade, A necesidade é necesario ampliar o cemiterio de Lalín. Non confunda vostede. Digo que ustedes despilfarran o diñeiro das veciñas e dos veciños de Lalín ou das subvencións que lle veñen. Pero moito falar do cemiterio e creo que estamos sin luz agora mesmo no cementerio vello. Non temos unha incineradora de osos nestes momentos. Teñen ustedes previsto, por certo, algún nicho ou algunha fórmula, sobre todo para as familias máis necesitadas que en estes momentos hai en Lalín e bastantes e que teñen que afrontar, bueno, pois se afrontan de outro xeito que vostedes conocen ben. É dicir, a nós gustaríanos falar máis tamén destas cousas e non pois de grandes monumentos e sobre todo de despilfarrar diñeiro. E volven a insistir, nós non estamos a favor de que ali se faga un monumento, igual que non están as mulleres nin as asociacións de mulleres que fagan un monumento a muller maltratada, porque nos parece unha verdadeira aberración, así yo digo con absoluta claridade, igual que facer ali un auditorio. Nos parece que é un verdadeiro despilfarro, pero non quero escaparlle, desde logo, ao que vostede decía. Os investimentos, moitos dos cales, fan falta, lóxicamente, a rede de sumidoiros fai falta, pero aquí ainda non fixeron ningún e vostedes levan 3 anos no goberno. E, polo tanto, non me pode vir agora dicindo que nós non queremos. Nós, claro que queremos. Nós o que queremos é que o fagan pronto, é que fagan os investimentos pronto, e, ademais, que o fagan, e comparto, porque así o dixen tamén as palabras da compañeira de Compromiso, comparto que vostedes tiñan que gastar primeiro os aforros, que xa lle deixou outro goberno, e os aforros, vamos a dicirlo así, para que nos entendan as veciñas e os veciños de Lalín, porque logo virá o señor Crespo corrixíndome. Pero a mí o que me interesa é que me enteñan as veciñas e os veciños de Lalín. Os aforros que vostedes teñen nestes momentos, que efectivamente non deron gastado, que os teñen aí e que tiñan que utilizalos nestes investimentos. Ese é o que lle estamos a decir, e non poñerse a endeudar en 9 millóns de euros o Concello de Lalín nunha situación que, como lle dixen antes, xa veremos, ou como no luzo pela todos nos próximos días. Moitas gracias, señor Santalla. Turno para Rafael Cuíña. Moi ben, señora Tenente de Alcalde, e preventivamente tamén, señor Alcalde. Mire, ahora están debatindo con alguén con experiencia en este tipo de cuestións. E tamén xa vou collendo algo de callo en política tamén. Mire, eu xa sabía que iba a decir que en contra de que proxectos estamos dos que se están orzamentando con este crédito. De absolutamente, o que respecta a Compromiso, de absolutamente ningún. Eu creo que escoitou perfectísimamente a nosa voceira Teresa Varela dicir que nós non estamos en contra, senón estamos en contra de como están xestionando, porque é evidente que o pasado mandato, cando había un remanente con corsé financiero de 3 millóns, era un escándalo de xestión. Agora que están sin corsé financiero, teñen un remanente ano pasado de 6 millóns, e parece que non pasa nada. Señora Tenente de Alcalde, eses 6 millóns é porque non os gastaron. É evidente sen ter ningún tipo de corsé. Polo tanto, tiñan cartos de sobra para poder afrontar unhas obras que a nós parecennos ben. E quero lembrar, porque vostede estaba no pasado mandato, igual que o señor Crespo, a cantidade de paquetes de obras que vostedes reiteradamente votaron en contra das propostas do goberno anterior. Aí parece ser que non importaban o que pedían os veciños, importaban os intereses do Partido Popular. Decían que non negociábamos con vostedes, unha serie de excusas, votaban sistemáticamente en contra de paquetes enteiros de obras que propoñía o goberno anterior xunto co seu aliado tránsfuga. Entón non lle dé a volta aos argumentos. Compromiso está a favor desas obras. Está a favor de que se
paguen cos cartos que ten que haber no Concello. Está a favor de que cando deixamos o goberno había 8 millóns de euros na caixa, non había débedas e que vostedes están dicindo que cando menos este mandato vai rematar con 9 millóns de euros de débeda. A mí gustaría que nos dixese a señora interventora ou vostede cal é o cálculo de intereses para todos estes anos nos que hai que pagar amortización e, ademais, os xuros, non? Canto vai supoñer isto tamén o Concello de Lalín? E, ademais, deixan vostedes hipotecados os futuros gobernos do signo que sexan con esta cuestión. E tamén lle quero decir, o que lle dixo moi ben Teresa Varela, que ten que partir a xestión pública tamén dun equilibrio. Que o que non pode ser é que cando cheguemos fagamos unha xestión responsable dos cartos públicos e que outros se dediquen a enormes cuantías a intentar construir casas que posteriormente seguramente non dan mantido. E é un exercicio de responsabilidade. Compromiso está a favor destas obras, está a favor que hai remanentes suficientes para financiar polo menos unha grande parte. Eu non digo que non se endebeden en 1 millón, en 2. Isto é xestión municipal habitual. Isto entendo, pero chegar a unha débeda de 9 millóns ao final deste mandato é unha auténtica irresponsabilidade da que nós non pensamos compartir. Obras sí, pero facéndoas coa xestión municipal axeitada e non con arroutadas financieras. Nada máis. Moitas gracias. Paz, ten a palabra. Parece que esquecen que vostedes dentro deste montante que suma este importe señalado, que 1 millón de euros xa foi solicitado na época na que vostedes tiñan responsabilidades de goberno e que son o 1 millón de euros que vai destinado ás actuacións do EDUSI. Vostedes fixeron esta mesma operación. Se vostedes non foron máis alá foi porque tampouco as actuacións pois ao mellor llo permitían. Ben, é certo que nós aproveitamos este momento que nos permite a normativa, a regla de gasto está aí, pero tamén é certo que a normativa indica que as administracións, e neste caso os concellos, pois que nos podemos endebedar hasta o 110%. Nós quedamos moi por debaixo, quedamos no 50% de endebedamento, polo tanto, estamos dentro dun parámetro que é incluso inferior á mitad. Por decirlle algo, señor Santalla, vostede está totalmente fora de contexto. Fai unhas mencións ao que se refere ao cementerio da Romea. Xa lle dixen na miña anterior intervención, precisa que coñezca o proxecto, incluso casi o invito a que o coñezca, porque denota que non o coñece e por eso fai esas afirmacións, senón non as faría. A capacidade que ten este goberno é de total gestión, é de total de estar a pego e escoitando as necesidades que os veciños nos trasladan. Necesidades que nos comprometimos e nos presentamos con un programa electoral para cumplir. Cumplido as demandas de toda a veciñanza, cumpliremos tamén con esta operación de crédito e non está na intención de deixar endebedado nin o goberno que poida entrar a partir do ano 23, nin esperar a duración dos 15 anos de duración deste préstamo. O que vostedes poñan como titular que o Ayuntamento de Lalín queda endebedado, vaille a estar por encima o titular de que o Concello de Lalín está ao lado e escoitando as demandas da veciñanza. E nada máis teño que decir. Que parte de que estamos de acordo? Gracias. Gracias, Marisa. Perdón, é unha cuestión de formas. É a terceira intervención que eu respecto da teniente de alcalde. Non, pero digo, non vai falta. A terceira intervención en este punto. Vai haber claro. As intervencións e agora unha de vostede. Ese é o que pon o reglamento noso, pero... A ver, é o que pon o reglamento. O alcalde sempre ten para rematar 5 minutos, pero... É evidente, pero... Tamén non vou alongar máis, É unha terceira intervención que... Eu digolle que non vou alongar máis. Somos todos para unha regla. Non, pero por eso, pero estamos cumplindo o reglamento, Rafa. Eu creo que... É dicir, esta non é unha... Vamos a ver, cando hai unha moción de calquer grupo, neste caso é unha proposta, o que termina é o que o fai o proponente. O que... A última intervención, que é como de gracia, é un minuto, sábelo como a mí. Non, a última intervención son 3 minutos. Eu estou ya 3 minutos a todo o mundo, A terceira.
Sí, pero estou dando 3 minutos a todo o mundo, 5, 3 e 3. Pero bueno, é igual. É igual, eu creo que... Se vas a intervir son 4 intervencións ou 2. Está claro. Podeches intervir na terceira, lógicamente. Dúas veces. O grupo do proponente foron 3 veces. Pero que me toca rematar é a min, polo programa. Pero tiñas que rematar na terceira intervención. A ver, vamos a ver. A ver, eu simplemente para que saibamos, sería a cuarta. A ver, Rafa, cando Gande presenta unha moción, cada grupo ten 2 intervencións. Sin embargo, eu deixolle sempre que o grupo propoñente faga unha intervención a maiores. Que este é o mesmo caso que este. A trampa é que o alcalde, se non hai problemas como está vendo estes días en Madrid, é do mesmo grupo, tal, sería a cuarta do mesmo grupo. Hombre, sí, a ver, pero sí, pero non. Porque vamos a ver, a intervención de cada grupo, cando termina a intervención dunha moción, tiña que rematar eu e non remato eu. Entendíse perfectamente, pero ti a mí tamén. Ben, moi brevemente, porque eu non necesito nin os 5 minutos que me dá a norma, non necesito nin moito menos. Simplemente, a ver, eu sei que vostedes queren colocar a mensaxe de que vamos a endeudar o Concello. Nada máis lexo da realidade, é xusto o contrario. Nós pedimos este crédito para poder operar e cumplir cas obrigacións que temos e queremos cumplir con o noso programa electoral. Iso non é ningún delito. Queremos cumplir, queremos facer un montón de alcantarillados, queremos facer... Entón, eu creo que vostedes terán que fazer un balance, señora Varela, cando acaba o mandato. Cando acaba o mandato, imos, obviamente, dar a lección todos os grupos políticos. E nós vamos dicir o que fixemos, o que non fixemos e como fixemos. E, sobre todo, vamos dicir o demedamento deste Concello. Pero cando termine o mandato. Mentres tanto, mire, nós vamos recibir cousas que vostedes nem se imaginan que imos recibir. Por lo tanto, podremos amortizar deuda, non teña ninguna dúbida. E podremos facelo antes dos 15 anos, moito antes. E máis, vámoslo facer no ano que ven. Con eso xa lle digo todo. Por lo tanto, a ver, mire, eu creo que, bueno, escoitar ao señor Santalla con todo o respeto, Román. É dicir, eu non vou utilizar un cualificativo que sei que despois ofendeste. Pero eu exixuche, como concelleiro, que te documentes un pouco máis. É que ti acaso non sabes que a Calle Arenal foi nos presupostos xa? É que aprobamos aquí. Non o sabes. Pois deberías saberlo. Eu non podo dicir que en vez do cementerio que faz a Calle Arenal, porque xa está. Logo o cementerio, ganamos un concurso, presentamos un concurso da Diputación. Por lo tanto, a Diputación pon 1.300.000. Tan mal non debe estar cando a Diputación lle dou esa puntuación. O que me quere dicir? Que na Diputación son tontos? Que o noso proxecto foi dos máis valorados, sin dúbida. Na institución provincial e nos dan 1.300.000, porque vostede o que oculta do cementerio é que nos dá a Diputación 1.300.000 euros. Que quere que a Diputación, se non presentáramos ese proxecto que nos daba 1.300.000 euros? Se presentara, por exemplo, o proxecto da Calle Arenal, sabe canto nos daría? 200.000 euros. Entón, mira, o cementerio fai falta. Outra cousa que usted non se documente e non teña, por lo menos, a delicadeza de preguntar, porque, desde logo, non metería a pata. Mire, eu creo que non lle permito, señor Santalla, que me diga que nós non temos visión empresarial. O mellor tan boa, non sei como están as finanzas de Unións Agrarias nin de Covideza, pero a mellor temos unha visión empresarial tan boa como a que pode ter Unións Agrarias ou Covideza, Eso sí que yo garantizo. O mellor non, pero eu creo que sí. Por tanto, non se metan terreos donde non lle corresponde, porque non me parece xusto que vostede nos acuse a nós de non ter visión empresarial. Precisamente vostede, que non é precisamente un dechado de virtudes nesas materias. Hombre, vamos a ver, pero o que non pode decir é que non pode decir é que nós non temos visión empresarial. Oiga, nós temos unha visión empresarial, nós claro que non temos visión empresarial, nós temos unha visión política. Sí, bueno, mire, señor Cuiña, eu permito casi todo, pero tamén que me chamen parvo a cara non, eu non quero que me chamen parvo a cara. Señor Santalla, non se preocupe que se vai facer a Calle Arenal. Señor Santalla, non se preocupe que o cementerio hasta lle a gustar a vostede. Hasta lle vai gustar a vostede. Non se preocupe. Pero, se quere, deixamos ver o proxecto e despois critique. Como di que vai ir un auditorio? O auditorio é unha forma de decilo. Ali non vai ningún auditorio, ali vai unha plataforma para que poidan actuar xente. Que pensa? O que di usted pensa que van poñer en un auditorio con butacas e por aí, por favor. A ver, sexamos serios. E ao facerlle
algún monumento a mulleres maltratadas, señor Santalla, como vostede non se documenta por disas tonterías, é porque iso daba moitos puntos, porque a Diputación así o exigía, para poder chegar ao proxecto. Daba moitos puntos. E o quitalo da rede eléctrica e que sea autónomo e que non este enchufado a ninguna rede eléctrica tamén daba puntos. Por iso se pon, porque miro, cando se presenta alguén a un concurso, neste caso, a un plan da Diputación, pero que é concurrencia competitiva, tens que ter puntos. E para ter puntos tens que mirar onde os hai. E hai puntos na descarbonización, hai puntos, por iso facémolo con placas solares, etc, etc. E o que lle quero decir é que, a ver, non critique xusto do que estamos orgullosos. Faga o que queira. E, señor Cuña, eu remato dicíndolle que, mire, ao final verémolo. Cando termine este mandato, eu teño que dar conta da deuda que teño e do que fixen. É onde metín os cartos. Teño que dar conta, é a miña obriga. Xa verá vostede como vou dar boa conta do recado, non teña ninguna dúbida. Hai certas situacións que, lóxicamente, requiren que se faga un adianto de cartos para poder retomalos. Entón, ese é o que estamos facendo nós, fundamentalmente. Entón, xa verá como vostede, xa verá como vamos ter un retorno importante. Porque sabe vostede, e vostede fixo, non sei se acorda, vostede cando non dou gastados remanentes, non sei que ano foi, pois amortizou. Acórdase cando dixo que amortizaba a deuda con remanentes? Comprei o parque. Escoita, non, pero cando vostede houve unha parte de remanentes que foron para amortizar a deuda, que había uns créditos, moi blandos, por certo, e que vostede amortizounos. Ben, sepa que nós podemos fazer o mesmo, Entón, que ocorre? Que, ao final, haberá que botar as contas cando termine o mandato. E cando termine o mandato, eu pedirei un arqueo e direi, mire, o Concello ten tantos remanentes e tanta deuda generada desta maneira, desta, porque Teresa Varela, o que lles quere eu dicir é que cando chegamos aquí había pedido para o DUSI 1 millón de euros de crédito por parte de vostedes. E iso figura para o DUSI, para as obras do DUSI. Pero sabemos ese millón non o ten que pagar o Concello. Non, o Concello tiña que pagar 1 millón porque tiñamos que pagar o 20%, Rafa. Non. O Concello tiña que poñer, do DUSI eran 5 millóns, e o Concello puñía 1 millón, o Fondos Europeos 4 millóns, e o Concello 1 millón. E vos o que pediste é o crédito para ese millón. Que a mí parece normal, eu faría o mismo, pero quero dicir que forma parte da deuda que temos agora tamén. Eso non lle teño un inconveniente en desmiuzalle. En todo caso, a ver, mire, facer as obras hai que facelas as que son necesarias. Nos creo que todas as que facemos, incluído o cementerio, señor Santalla, é moi necesario. Todas son moi necesarias. Todas as que levamos son moi necesarias. Nos dixemos que estamos a favor. Bueno, podíase facer... Mira, eu acepto a crítica a vostedes de que podíase facer menos. De acordo, podíanse facer menos horas. En vez de facer 3 millóns en alcantarillado, podíamos facer 1 millón. En vez de facer un montón de cousas, podíamos facer menos horas. Perdón, compromiso non dixo eso, porque quero que quede nítido. Estamos a favor das obras. O que non estamos a favor é que non se fixeran cos cartos dos remanentes, porque non había xestión e se teña que enderedar para eso. Pero que estamos, non quero que quede a sombra da dúda, porque eu tiña claro que vostedes iban a ir con isto de que estamos en contra de unha soa obra. Estamos a favor de absolutamente todo o paquete. Nós non votamos en contra das necesidades dos vecinos como facían vostedes. Pero as obras, se non estades en contra, todos estes cartos que pedimos son para obras, todos. Entonces, se pedimos os cartos para obras, a ver cal é que abortamos, porque se non temos que pedir eses cartos, porque mira, as obras sin cartos non se fan, porque con cuspe de galiña non se fan. Que tes 6 millóns de remanentes que non se gastar. Pero 6 millóns de remanentes, a ver, vamos a ver, por favor. Os remanentes xa van metidos, dese conta por remanentes deste ano. Partes deles temos os comprometidos do ano pasado, aí está, nos remanentes deste ano, vai, por exemplo, a rúa, como se chama? A rúa Montefaro, vai a rúa Maruja Gutiérrez, vai o CIS, vai a organización do CIS, vai a Ronda Leste, aqueles 200.000 que, por certo, deixástelos vostedes, acordaste perfectamente, aquel trozo que vai desde a Avenida Guardia Civil a Estatal. É dicir, todo eso, é dicir, dos 6 millóns, 3 e pico, xa están comprometidos e gastados do ano pasado. Figuran como este ano, pero son do ano pasado, porque son esas obras que están listas para adjudicar. Por eso, no, pero xa cando vamos a ter en tempo e forma. Ben. Alcalde, quere que Román que está dicindo que non sei se dixo boa final ou a ver, pero Román... A ver, alcalde, eu quero matizar... Pero sempre... No, é que falades seguido... Ten esa palabra, Román. Digo que falades seguido e como un está lexos, pois tamén eu non quero... Os socialistas non queremos que as cousas queden mal entendidas. E por eso necesito este turno. É dicir, perdóname.
Perdóname, Román. Se tes un turno é por alusións. Entón, céntrate nas alusións e non te centres de que outras cousas, porque pudeches vir ti pa aquí en vez de Alba, que eu non cho prohibín. Por tanto, se está aquí Alba e non estás ti, é porque ti non quixeches. No, estou aquí porque non podemos estar os dous. Pero podía estar él. Estades aí... aí... Esa comparecencia a preparei, non iba a estar él. Bueno, de acordo. Román, por alusións tes palabra, pero por alusións... Por alusións, efectivamente. Eu creo que por alusións teño que falar prácticamente de todo. É dicir, hai que distinguir entre as necesidades que nós non estamos dicindo que non fai falta Perdón, Román, mira, eu dou un turno por alusións. Sabes que significan alusións? Sábelo perfectamente, non me tomes o pelo. Non volvas a entrar no debate do tema porque ese tema está zanjado. Ti pediches unha intervención por alusións. Dime as alusións ás que queres referir, que non me escontes a película outra vez do que estades de acordo ou non estades de acordo. Eso xa dixeche na tua intervención. Así que, por favor, céntrate nas alusións, que é polo que che dou a palabra, senón non terías dereito a ela. A ver, no tema das alusións, obra, aludícheme en todo momento. Nós dicímoche con absoluta claridade que as obras son necesarias, pero non así. E termino. Estate tranquilo que eu non falo como a ti, eu falo claro. Pídoche que deixes a cooperativa en paz. Cooperativa non ten nada que ver con isto, Cooperativa de veciños e de veciñas que están facendo un traballo extraordinario. E pídoche tamén que saques a estatua das mulleres maltratadas do cementerio. É unha vergüenza que tuveras que recurrir a esa estrategia para ganar máis puntos. Pon a estatua das mulleres maltratadas no centro de Lalín. Aí onde ten que estar, non no cementerio. Moi ben, moitas gracias, Román. Mira, eu creo que despois de haber dito, seguir sin entendelo. Eu lamento moito, pero mira, xa che digo que a escultura das mulleres maltratadas que vai no cementerio era porque eu non sei como non o queres entender, era para que nos dera puntos, para que a Diputación nos dera 1.300.000 euros, que é a máxima subvención da provincia. E iso daba puntos. Entón, sabe unha cousa, que se lle quito, como ti me pides, a escultura das mulleres maltratadas, de entrada estou incumplindo ca Diputación, porque xa non tiría os puntos que tuvemos. Co cal, ao mellor, pois que iese má subvención. En vez de darme 1.300.000, pois ao mellor dábame 1 millón ou menos. A ver se te enteras dunha vez de como funciona isto, que non é tan difícil, por favor. Nós pedimos unha subvención á Diputación, e a Diputación dá-nos uns puntos polo que puxemos ali. E iso, aínda que non queiras, dá puntos. E diste, trae a escultura dali para aquí. Non se pode. Poderá ser facer outra escultura, pero traer aquela non, porque se eu non fago o que puxen ali, a Diputación pódeme chimpar a subvención, porque non estou facendo o que puxen ali. A ver se nos enteramos como funciona a administración, que non é tan complicado. E, Román, eu non me meto co sindicato, pero co sindicato non se meta comigo, porque tiven que utilizaches as túas redes do sindicato para combatirme a min. Polo tanto, como candidato do PSOE. Polo tanto, eu teño todo o direito, se ti saltaches do sindicalismo á política, eu teño direito como político en tamén decir o que é ese sindicato. É como fai e como traballa, vale? Estou legitimado. Exactamente igual que ti podes vir en política, eu podo me meter co teu sindicato. Faltaría máis. A cooperativa, a Covideza. Venga, vamos a votalo. Bueno, xa estamos. Están aquí que están vacías. Marisa, Eva, estades aí? Ya está. Ahora sí, A ver, non ve ser. Marisa chega tamén. Joder, secretaria, la verdad é que... Ai, Dios mío. Ai, Dios mío. Pero claro, non concelleres, pero están aí. A ver, cando estás na vía telemática, ao mellor, pois estás... Pois vas ao baño e deixa a televisión encendida, deixa o ordenador encendido e volves. Home, eu que... Bueno, venga. O PSOE que vota? O PSOE en contra? Abstención. O PSOE vota abstención, César? E Rafa? E nós por ter claro que nós estamos a favor das obras, pero non do xeito de financialas, abstémonos, de acordo? Vale, de acordo. Eu non teño inconveniente en poñerse encima da mesa para que vai cada cousa. É exactamente o que leva de cartos cada cousa. Si xa o sei.
Outra cousa que podía facer menos, de acordo? Eu sei a crítica de que podía facer menos. Ben, isto vota, abstense compromiso por la lei, abstense o PSOE e nós votamos a favor, apróbase por maioría. Imos co punto seguinte, o punto seguinte é o punto 7, expediente encomenda de xestión ao Concello de Vila de Cruces para a xestión conxunta de solicitude de subvención e licitación da obra reforzo do pavimento da pista San Pedro do Losón, Vila de Cruces e Porto do Carrio en Lalín. Esta é unha pista que vai a Brea. É unha pista que ten unha parte no terreno municipal de Lalín, en concreto en Porto do Carrio, que é unha aldea de Lalín pertenecente á parroquia de Corpiño, bueno, de Losón, e logo outra que é de San Pedro do Losón, que como saben é Vila de Cruces. Xa fixamos algunha outra cousa a medias, e agora que se trata de pedir unha subvención para ese fin. Ten a palabra para defender a mesma Pepe Primo. Perdón, César. César, secretario, no voy a estar visible, pero estoy aquí al lado. Es que me duele mucho la cabeza, ¿vale? Pero estoy aquí. Gracias. Buenos días. Este é unha, como dicía o alcalde, unha pista que pasa polo Porto do Carrio, na parroquia de Losón, ten partes de Vila de Cruces e partes de Lalín, no cal o que se fai é pedir unha axuda conxunta, unha subvención conxunta á Xunta, ten unha distancia de 1.225 metros, o importe total da obra son 50.000 euros, a Xunta aporta 80%, que serían 40.000 euros, o 20% restante tocaríanos aos concellos, o local serían 10.000 euros e 5.000 euros sería o que toca a Lalín e outros 5.000 ás Cruces. Pouco máis teño que dicir desta obra, nesta primeira intervención. Gracias, José. Ten a palabra o Partido Socialista. Quen fala? Nada, non vamos a facer intervención, simplemente votar a favor e nada máis. Moitas gracias. Rafa. Digo que son cuestións habituais que hai entre concellos, normalmente a parte entre Vila de Cruces e Lalín temos feito xa varias pistas conxuntamente, polo tanto, como non pode ser outro xeito, a favor. Moitas gracias. Entón, señor secretario, vamos a votalo directamente xa. Estamos todos de acordo, polo tanto, apróbase por unanimidade. Imos co punto seguinte, expediente de comparecencia do señor alcalde. Eso xa é o punto... non, perdón, punto 8. Non, é o punto 8. O punto 8. Recoñecemento de honras e distincións a don Rafael Abeledo López. Ben, eu teño que dicir que isto era algo que xa queríamos facer no ano 16, pero que se foi adiando porque cando fomos empezar co expediente, pois habíamos... No seu momento, cando éramos a oposición, habíamos feito unha proposta que se aprobou por unanimidade. Habíase posto como instructora do expediente a Teresa Varela. Logo, houve as eleccións, pasamos a gobernar nós. Obviamente, quixemos retomar o tema. Eu encargueille que fixeran os trámites habituais aos distintos componentes aquí do Concello. Inmediatamente, xa pouco despois, veu a pandemia e fomos adiando e o feito é que se adiou hasta hoxe. E eu non quero que pase un minuto máis porque é algo que é unha débeda que ten o Concello de Lalín con Rafael Abeledo. Rafael Abeledo López é un lalinense de pro, é un lalinense singular que, a pesar de vivir profesionalmente moito tempo en Madrid, pois nunca se esqueceu do seu terruño. E eu teño que decir que inda que eu tiña relación con el, obviamente tiña máis estreita con seu irmão que con el, pero tiña unha boa relación e unha magnífica imaxe de Rafael. E ocorreu que, unha vez, cando nos metemos na idea de poder poñer aquí unha unidade de documentación estranxeiría para tramitar o DNI e pasaportes, pois teño que decir que, obviamente, o primeiro que intentei é facer unha negociación política. E fixemos unha negociación política. Eu pidín a Ana Pastor que me botaron a mão no Ministerio do Interior para que nos concederan esta unidade. Obviamente, pois Ana Pastor fixo a xestión e eu recomendoume ir ver o director xeral da Policía naquele momento, o señor Cosidó. Unha das cousas que se me ocurreu, como Rafael estaba na Policía,
e preguntarlle como teria que moverme para intentar conseguilo, porque se ben políticamente estábamos de acordo, tanto o Goberno da Nación como o LALIN, en ter a unidade de documentación, pois dentro desas habilidades que procuro ter, pois digo, vamos mirar de fazer a cousa ben, porque senón eu sei que podese firmar un protocolo que despois non se cumpla, porque pasa moitas veces. Entón pregunteille a Rafael Abeledo como había que facer, porque ele estaba ali, digamos, na casa, e podría saber como había que armar esa madexa, e dixome, eu conozco perfectamente a Cosidó, e, por lo tanto, como coñezo a Cosidó, pois podo che botar unha mão. Hombre, faltaría máis dirlle o que ten fame se quere comer. Pero eu encantado, se me podes botar unha mão, alá me marchei a Madrid, e fomos ver a Cosidó, Rafael Abeledo, máis eu. Obviamente, pola parte que lle toca, había unhas directrices políticas de facer eso, pero logo te queda unha parte que é moi engarrafosa, moi, digamos, complicada. Complicada porque hai que atar moitos cabos. E que, desde logo, se non fora por Rafael Abeledo, pois sería moito máis difícil. E ao mellor ainda non estaba funcionando ahora mesmo a unidade de documentación que hai aquí en LALIN. Si podría estar aprobada, pero non estaría funcionando. Ali Cosidó, ao ir con unha das persoas que el coñecía perfectamente, pois se mostrou partidario de facela, e puxemos xa todos os santos en procesión, valga a expresión, e recordo que nós tiñamos que pagar unha parte. Tiñamos que pagar unha parte porque había que pagar desde o Concello a maquinaria, se non mal non recordo, unha impresora especial que pon a casa, que fai a casa de moneda de timbre, e que tiña que pagar o Concello, e que eu me queixei de que, que gustaríame que me pagaran eles, e aí dependía, esa sección dentro da policía dependía de outra persoa que era amigo tamén de Rafael Abeledo. E falou con el, e esas maquinarias costosas que teria que pagar o Concello de LALIN, e que eu estaba disposto a pagalas e a firmalas, porque o que quería é que viñera a unidade do DNI para facer aquí o DNI en LALIN, e ao final, pois Rafael falou con esas outras persoas e puxos aquí a unidade de documentación e esas máquinas que tiñamos que pagar non as tuvemos que pagar. Iso é así, a grosso modo, que nunha palabra, que nos botou unha mau tremendamente importante e necesaria para ter esta unidade de documentación e estrexería en LALIN. Pasados os tempos vemos que foi un acerto, porque, inda que eu non disfrutei moito dela, porque creo que foi o 4 de maio de 2015, cando se conseguiu ese logro, uns días despois eu perdí a alcaldía. Por lo tanto, fíxose a unidade desa documentación, estaba firmada, neste caso o señor Cuña eu tamén o firmara e despois executouse estando vostede, pero prácticamente eu recordo que abreuse ao público o 4 de maio do 2015, me parece, uns días antes das eleccións. Obviamente, estábamos en pre-campaña e non a podemos inaugurar. Eu hubiera me gustado inaugurala, non engaño a ninguén, pero non pudemos. Entón, quedou funcionando xusto naquele momento que nós non fomos. E, mentres tanto, houve un montón de vicisitudes. E aí, unha das persoas claves, sin duda, foi Rafael Abeledo. Como de merecidos e ser agradecidos, creo que o povo de LALIN, que honra a moita xente, pois creo que tamén ten dereito a honrar a Rafael Abeledo. Eu, no seu momento, pois propuxen que a Rafael Abeledo se lle dera unha distinción por parte do goberno, non me dixeron que non, e así ocorreu que se nombrou unha comisión para un instructor, que era, como digo, Teresa Varela, e que foi tirando para diante, pero, porque, lóxicamente, había outras cousas que facer, lóxicamente, non se chegou a materializar. E logo, cando chegamos nós, entre a pandemia e unha cousa ou outra, chegou hasta aquí. Total, sexa como fore, esta distinción tiña que ter Rafael Abeledo desde o ano 16, que estábamos todos de acordo, pero a verdade é que non a vai ter hasta agora. Por tanto, é o que vos pido aos grupos políticos do PSOE, máis a Compromiso, que o bloque hoxe non está aquí, xenerosidade para cunha persoa que fixo o mellor que pudo por LALIN. E cando se lle pideu algo para LALIN, aí estuvo, pero ademais non regateou esforzos. E tamén lle aseguro que, conforme fun eu falar con Rafael Abeledo, se fora calquera outro alcalde de LALIN, houbera feito o mismo, fora do partido que fora. Eu creo que se un alcalde de LALIN, a Rafael Abeledo, en aquel momento lle pide algo para a policía, onde ele era un alto cargo, sin dúbida que o faría.
dá igual que fora o señor Cuña, que fora eu, que fora solo con levar o apelativo de alcalde de Lalín, iba a atender perfectamente e iba a facer o mismo. Por lo tanto, eu quero darlle gracias ese sentido, e no plano material, por non se lle dan, pero polo menos que teña un reconocemento do seu povo. É un pouco o razonamento de que isto que se iniciou en xaneiro do 2019, cando estábamos de acordo todos os grupos políticos, pois materialízase agora uns poucos anos despois. Encima, pois, eu quero agradecerlle que el, inda que agora está xubilado, pois, cando pode está por Lalín. De feito, agora mesmo, nestes momentos, pois, está en Lalín, convalecente, pero afortunadamente vai moi ben, grazas a Deus, e, polo tanto, pois, unha das cousas que espero que lle agrade é que a Corporación de Lalín lle tribute un recoñecemento que eu creo que é moi merecido. Por a miña parte, pois, nada máis, se teña algunha pregunta, fágama, doi a palabra ao Partido Socialista. Alba, tes a palabra. Nada, nos... bueno, non sigo falando. Salud. Toma un pouco de auga. Xa levo unha retomando. E nada, nos vamos a votar a favor e vamos a apoiar a iniciativa e pouco máis que decir. Gracias, sí, por favor. Sí, Rafa, tes a palabra. Sí, pois, como sabe, esta proposta foi feita no pasado mandato por vostedes, negociada comigo directamente. Sabe que eu estaba absolutamente de acordo. Seguimos estando de outro sitio de acordo. Quería ampliálo tamén porque creo que Rafael Abeledo, pois, coa oficina do DNI, que por certo ten funcionarios exemplares que dá gusto tratar con eles, está funcionando moi ben en a línea, hai que recoñecer isto. Xa seu pai foi un servidor público indo nas listas con Xosé Cuña nos principios da democracia, e eu quero lle trasladar que eu non o fixen, pero tive moitas veces en mente que creo que o seu irmão Manolo Abeledo merecería tamén un recoñecemento por parte do povo galego. Foi presidente da Diputación, concelleiro nesta casa, presidente da Diputación. Non tivemos moitos presidentes da Diputación na historia da Lalín, creo que só Xosé Cuña e Maisel, estou falando de memoria, pero creo que só eles dous, é que merecería un recoñecemento como que podemos sentarnos a falar que tipo de recoñecemento. Eu creo que unha rúa será caído para alguén que foi presidente da Diputación, unha excelente persoa e un servidor público. E, polo tanto, nos insisto que imos votar a favor, deixando claro que me gustaría sentarme a falar tamén da cuestión do seu irmão, de unha familia que leva servindo públicamente a Lalín moitos anos. Moitas gracias. Agradezco que se vote a favor. Eu creo que Rafael Abeledo neste caso ten que estar por encima das disputas políticas que poidamos ter e, polo tanto, é de agradecer que se vote a favor e que poida sair este acordo por unanimidade e, sobre todo, que se cumpla con algo que lle debíamos e que especialmente a min me daba moita rabia que despois de poñer a funcionar a principios do 15, pois que estuvera sin reconocer. Por lo tanto, inda que vai cunhos aniños de atraso, vai aceptalo de bon grado. Por lo tanto, nada que obxetar, simplemente vamos a votalo, vamos a intentar facer todo cando haxa temas de honores e distincións, poder chegar a un acordo, como chegamos no caso de Manolito, de tal, e calquera outras cousas que hai pendientes, que temos moitas pendentes, pero que este ano tamén, estes dos últimos anos non foron moi propicios, porque estuvemos da forma que estuvemos. Por lo tanto, a xente que fai algo por ali, obviamente hai que reconocer. Eu prefiero ter calquera espacio público, un xardín, unha rúa, a medalla de ouro, a folla de carballo. Eu prefiero eso que a teña un lalinense ou alguén de fora que fixo algo importante por Lalín, que a veces teñan personajes desos que están en todos os concellos, que son moi importantes, pero que, bueno, que de alguna maneira, pois tampouco nos din nada. Obviamente, a mí gusta meter unha calle adicada a calquer persoeiro por aí que pudo ser relevante para España ou para Galicia. Bueno, pero eu prefiro ter alguén local, porque eso xa teñen as grandes cidades. É dicir, ahora mesmo, se miras calquer rúa, pois, de moitas que hai por aí que caen en todo o mundo, coincidiríamos que algúns nomes están ao mellor en centros de cidades españolas. Bueno, pois aquí poden estar, sí, pero eu prefiro que haxa a Rúa do Regueiriño,
a que haxa a rúa de algún personaje que non vou a decir, non? Pero que está en todos os sitios, está na sopa, non? Está na sopa, e non falo precisamente o de Castelao ou de Rosalía, porque, por exemplo, si boto de menos que a calle Rosalía, ainda menos mal, que era a calle Castelao, ten unha calle moi un pouco pequena para a figura de Castelao. Entón, bueno, si é certo que teñen rúa, a rúa Rosalía de Castro pois non está mal, pero, por exemplo, da Castelao eu creo que é insuficiente. Que ocorre? Que cambiar o callejero, ou como se diga en galego, o rueiro, cambiar o rueiro ten un problema. E é que creas un problema añadido, e é que a xente sigue dicindo que é daquela calle, as cartas, tal. Entón, poñerlle unha rúa un nome novo, pois ten problemas. O ideal sería que cando aquí se empezaron a fazer un montón de rías se foran bautizando todas, pero non se fixo. Bueno, o importante é que Rafaela Veledo vai a levar esta medalla de ouro do Concello de Lalín por unanimidade, e creo que iso é de agradecer a todos os grupos políticos, e especialmente agradecerlle a súa persoa o feito de que nos votara unha mau nun momento que orixinou un beneficio para Lalín. Beneficio medalla de ouro. Sí, é o que falamos, medalla de ouro. Sabes que había Folla de Carballo a medalla de ouro. Medalla de ouro nunca demos. É a primeira medalla, polo menos no tempo que eu estudo, nunca demos a medalla. Está no noso reglamento de honores e distincións. Entón, é medalla de ouro. Ben, entón, Alba, estamos de acordo? Rafa, estamos de acordo? Señor secretario, apróbase esta distinción por unanimidade. Moitas gracias a todos. Imos co punto 9, que era, no punto 9 era a miña comparecencia. Rafa, solo con respecto á comparecencia, que me fixeste falar de cousas que non tiñan nada que ver ca comparecencia en sí. Solo con respecto. Eu que non quero negar é a parte que tes de responsabilidade no CIS. Que ti pensas que sí, é que non. Mira, eu non quero negar, pero en palabras da concelleira que hoxe se vai, Eva, se ti eres a matrona do parto, eu son o pai. Por lo tanto, sin o pai non habría criatura e a matrona non podría actuar, porque aí nos traballamos moito. Por lo tanto, eu non che quito o teu mérito, porque ti crees que che quero quitar o teu mérito. E non, Rafa, estás equivocado, eu non che quero quitar o teu mérito, que teñas aí ningún. E ti pensas que sí, e non che quero quitar o teu mérito. Pero, por favor, non me quite o meu, porque ti sabes de que cando cheguei aí, o primeiro que fixen foi ir máis, Consellería de Sanidade, e dixen, isto ten que salir adiante como sea. Pois déxame por alusións. Punto 1, eu recoñezo a paternidade. Punto 1, sempre o dixen, pero dixen que foi un esforzo cada un pola súa banda de diferentes administracións. Eu non xo neguei. O argumento da concelleira que deixa hoxe o Concello eu utilizo tamén para os proxectos europeos que se están executando de plan EDUSI a día de hoxe. Que o pai somos o señor González Casares e máis eu, que sentamos moitas veces para diseñalos e que se están executando agora. Exactamente o mesmo que o CIS, pero ao revés. Exactamente o mesmo. Pero eu non xo discuto, pero é que hai unha creencia no tema de sanidade, é como se ti pensaras que eu vos quixera quitar a vos a parte que tedes, é que non, simplemente que, oye, lóxicamente eu vou vender a miña parte, faltaría máis. Se ti admites os proxectos de EDUSI a paternidade, eu non vou ter ninguna dúbida da túa. Ti sabes que os proxectos DUSI quen puxo o espermatozoide foi cando contratamos a PricewaterhouseCoopers, que, por certo, Nicolás, que non ti, Nicolás nos puxera a parir por gastar 20.000 euros en PricewaterhouseCoopers, que foi o que fixo o proxecto do DUSI. Sí, escoita, que eu non son o xerente... Eu aí ponme máis que matrona o espermatozoide primeiro. Eu non son o xerente dos Sergas que decía que non era necesario o CIS, no ano 17. Eu o que estou dicindo é que sentámonos coas empresas para diseñar os proxectos para que fosen ben puntuados como a fraga do Alén. Entón, a paternidade dos proxectos do DUSI son do señor González Casares e de min, bueno, de compromiso na fraga do Alén o señor González Casares aí non ten ninguna paternidade, mas ben ao revés, que deixamos 250.000 euros e ele un urbanismo para non nos digo outras cousas. Digo como ti dis da fraga do Alén. Digo, non, claro que non. Vale, eu pensei que me dicías que puñas a Nico, porque aí sí que ten unha asignatura pendiente el que quitou 250.000 euros para meter noutras historias. Eu creo que tivo unha gran xestión o actual eurodiputado. Vale, eu respeto que ti o digas. Eu respeto que ti o digas. Obviamente non esperarás que o diga eu porque non estou de acordo. Ben, vamos co punto 10, que é moción do PSDG-PSOE en relación coas conexións de Lalín co tren de alta velocidade Ourense-Madrid. Ten a palabra para defendelo Mario. Mario, ten a palabra. Correcto. Hola, bo día a todos e a todas. Ben, gustaríame despedirme das concelleiras que se van, Eva e Marisa,
aínda que non tivemos ocasión de debatir, bueno, pola miña recente incorporación, pero desexo vos o mellor as dúas en todos os ámbitos. Ben, comenzo entón. Gustaríame que esta moción que vou presentar se votara a favor por parte de todos os grupos, porque eu chego con espírito constructivo para sumar. E penso que esta moción que vamos presentar é necesaria para os veciños e as veciñas de Lalín. A chegada do TAF a Galicia xa é un feito histórico e desexado. O TAF vai a cambiar o modo en que viaxamos os galegos, tanto fora como dentro da comunidade e con infraestructura que debe ir completándose todavía. O TAF é un transporte cómodo, solvente e sostible. Para unha vila como Lalín, la que o AVE pasa, pero non para, é prioritario establecer millores conexións para que os veciños podan sacar partido ás súas novas posibilidades. Os beneficios van en dúas direccións, facilitando a viaxe dende a nosa vila, pero tamén conectando a nosa vila nun destino ben conectado coa alta velocidade. Lalín está a 30 minutos da estación do TAF, viaxando en coche e a 50 minutos viaxando en bus, polo que Madrid atópase a 3 horas aproximadamente, ahora mesmo un paseo. Hoxe en día a estación intermodal de Ourense, pues, efectivamente, ten tren e bus no mesmo edificio, pero precisamos conexións. Conexións máis cómodas. Se ben cada veciño da nosa vila pode optar polo coche por unha autovía libre de peaxe, non é menos certo que a opción dun transporte colectivo como pode ser o bus, ben coordinado, facilitaría moito o uso do transporte colectivo. Revisando as frecuencias do TAF da liña de bus Lalín, Ourense, Lalín, atopamos que existen 6 frecuencias Lalín-Ourense e 10 frecuencias Ourense-Lalín. E que só unha delas ten unha conexión que supoña menos de unha hora de espera. E ningunha con menos de media hora. En vista dos datos postos de manifesto, o Grupo Municipal Socialista propón ao Pleno do Concello a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia competente no transporte interurbano na nosa comunidade autónoma para que adecúe un mínimo de 3 frecuencias diarias de bus, mañá, mediodía e tarde-noite, para facilitar un mínimo de 3 conexións de Lalín co TAF Ourense-Madrid, considerando conexións aceptables as que non superen os 30 minutos de espera. E estender esta exigencia do Pleno do Concello de Lalín a outras 3 frecuencias no sentido Ourense-Lalín para o TAF Ourense-Madrid. Nesta intervención, pois nada máis. Moitas gracias. Turno para Rafael Cuña. Bueno, Rafael Cuña non para... Non, ela non porque é o mesmo partido. Vale, Ana Varela. Ana Varela ten a palabra. Hola, bons días a todos e a todas. Eu tamén quero aproveitar este momento, pois nada, para despedirme en termos políticos das dúas compañeiras, tanto de Marisa como de Eva, e nada, desexarlle, no primeiro caso, no de Marisa, pois que siga así de ben como hasta ahora se lle ve, que siga mellorando, no caso de Eva, pois que nada, que teña moitos éxitos na súa vida, tanto persoal como profesional. En relación á moción que hoxe os compañeros do Partido Socialista presentan para o seu debate e aprobación sobre as conexións de Lalín co tren de alta velocidade Ourense-Madrid, pois, desde a nosa formación estamos a favor de que temos que mellorar as infraestructuras, os medios de transporte e comunicacións da nosa vila co resto das principales cidades galegas e como non, ca capital do Estado. E que para que os nosos veciños e veciñas poidan facer un maior uso das posibilidades que ofrece o desplazamento do tren de alta velocidade, pois que é preciso, pois eso, incurrir en novas necesidades de liñas, de melloras de comunicacións e
estruturas. E pouco máis que decir agora mesmo. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular vai defendela Raquel. Defendela non, vai a intervir Raquel, a concelleira de Urbanismo. Ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, en primer lugar, señor López, xa lle avanzamos que nós tamén imos votar a favor desta proposta que realiza o PSDG-PSOE, porque creemos que é necesario este axuste de horarios que permita unha conexión o máis óptima posible e coas mínimas esperas para que os lelinenses, por extensión, todos os dezanos que deseixen poidan conectar cos mínimos tempos de espera coa AVE a Madrid. E creo que estamos convencidos que son xa o presente e o futuro da conexión coa capital, co sur e incluso co leste do país. Entendemos que si é necesario que 2 ou 3 desas frecuencias signifiquen tempos de espera o mínimo posibles e así sería máis competitivo. Agardamos que eses axustes horarios se fagan desde a Xunta de Galicia sen que signifiquen tamén unha merma nos servicios existentes que hai na actualidade. Ben, unha vez aclarada a nosa posición e o apoio á mesma, xa lle adiantamos tamén para que sepan que para o mes de marzo imos a traer unha moción do Grupo de Goberno no que imos a solicitarlle ao Estado que faga tamén uns pouquiños de deberes. No tocante a conectividade da LIN e da comarca coa AVE que lle pedimos hoxe á Xunta. Esa petición vai a ser que conforme se aborden as obras de adecuación do ancho da vía á normativa europea, se aproveite esa modificación na traza Santiago-Ourense e se acometa o proxecto que xa está no ADIF e no Ministerio de Fomento e que ten mesmo un orzamento e un visto e prace técnico para a construción dese apeadeiro que permita a conexión de la LIN e da comarca do Deza aos servicios de AVE con trens rápidos. Insisto, é un proxecto que está realizado, analizado técnicamente e considerado viable e que ten incluso un orzamento. Por eso, agardamos que conforme hoxe apoiamos esta moción que nos parece de xustiza, teñan vostedes tamén a valentía de apoiar o que la LIN se conecte directamente e por tren a alta velocidade no próximo pleno. Nada máis. Moitas gracias, Raquel. Ten a palabra o concelleiro propoñente, Mario, pero non teño aquí. Darlle ti a palabra. Xa estou, sí. Tes a palabra, Mario. Moi ben, moitas grazas, alcalde. Moi ben, estupendo, Raquel, de verdad que estudiaremos esa nova proposta tamén. Estou super agradecido que esta miña primeira moción se aprobe e de verdad que non teño nada máis que dicir porque era o que esperaba desta moción, con lo cual reitero o meu agradecemento. Sí que non, claro. Que presentaba unha moción para o que esperaba a nosa. Sí. Sí, Rafa, ten a palabra. Sí, en canto á proposta do Partido Popular de falar no mes de marzo do tema do apeadeiro da AVE. Pero si mo lo terei para o próximo pleno, Rafa. No, pero digo porque fixo referencia a concelleira do Goberno a este respecto. Sí, pero dixo para o próximo pleno. Sí. Bueno, pois para o próximo pleno direi que é curioso que con tantos ministros que pasaron do Partido Popular, incluídos algúns que consideren amigos persoais, que ainda non teñamos o apeadeiro, é bastante curioso. Que cabrón eres. No, sí. Ben, como estamos todos de acordo, o PSOE obviamente vota a favor, compromiso tamén votades a favor, Rafa, non? E nós tamén, apróbase por unanimidade, señor secretario. Imos co punto seguinte, o punto seguinte era o punto 11 que o retirou o señor Vilariño, que era unha moción do BNG, e o punto 12 era e preguntas. Antes de e preguntas, temos fora do orden do día un punto, o punto 13, que sería o que vai a explicar. Si, son 2 puntos, pero o primeiro é o... A renuncia como concelleira de la LIN, de doña Eva María Montoto Méndez. E non pode ser ese último. Están aquí por orden de presentación. Pero antes do de Raxo. Sí. Claro, están aquí. O de Raxo foi ao Vale. Este é o problema coa votación. Non. Mas ten importancia. Renuncia, ben,
Gracias, Eva, pola túa xenerosidade ao longo destes anos que che tocou estar aquí na Corporación Municipal e agora, pois, sin máis, douche a palabra. Ten a palabra Eva para despedirse. Bueno, pois moi bons días a todos. Eu quero ser breve porque, bueno, penso que xa dixen os meus motivos, a todos sabedes que estou nun momento persoal pleno e estou moi feliz e quero aproveitar os momentos dos meus fillos que pasan voando, que de todos xeitos, pois, tanto o meu grupo como o Partido Popular de Lalín e especialmente Crespo saben que seguirei aquí ao 100%, aínda que non sea a nivel de concello. Entón, nada, vou a ser moi breve, só uns agradecementos. Empezo coa corporación, con toda a corporación, porque ao final, pese aos debates, pese ao ardor guerreiro que se me atribuye as nosas diferencias, levo moi bons recordos, coa maioría, penso que todos poden dicir tamén que tomaríamos un café, e, bueno, ao fin, somos todos veciños, non? Eu penso que ao final hai cousas que deben antepoñerse á política. Penso firmemente que quen non sexa capaz de facelo erra enormemente porque se pode facer daño a si mesmo e aos demais e, polo tanto, eu penso que quen non se iba a facelo debería non estar en política nunca, porque eu penso que hai moitas cousas que están por encima dos debates e das trifulcas políticas. Darlle as gracias a toda a corporación, sabedes que contades comigo para o que sexa e para tomar un café ou comer un cocido. Tamén darlle as gracias aos empregados municipais. A eles, ademais dos agradecementos, eternas disculpas se algunha ou moitas veces fun insistente ou pesada, e é que algo que tamén me costou moito desta andaina dos 3 últimos anos de goberno é que os tempos da administración e as trabas acababan comigo e moitas veces podían coas miñas ansias de poder facer as cousas en tempo e forma e, polo tanto, bueno, pois en ese momento de traballo a veces a confianza fai que, bueno, pois que falemos de ti a ti, cos funcionarios, con todos os membros, todos os empregados municipais e, bueno, que a veces tamén algunha riña e que seamos un pouco pesados e, polo tanto, as miñas eternas disculpas e saben que seguirei indo polo Concello e que me teñen tamén para todo. Unha especial mención que o fago sempre e este onde este farei unha especial mención a un equipo que me deu grandes alegrías que foron os compañeros de Emerxencias Lalín e tamén a agrupación de voluntarios de Protección Civil. Penso que fan un traballo impresionante e que moitas veces está infravalorado tanto polos propios políticos ou incluso polos compañeiros da Casa Consistorial, do Concello, como tamén polos veciños. Penso que a súa actividade non se veu suficiente. Intentei que si se fixera ao largo deste tempo e espero que ese traballo non se perda, que sigan en esa línea e que a xente sepa valorar o enorme traballo e importante traballo que fan. Unha parte deles a nivel profesional, con unha implicación impresionante, e nin que decir queda dos voluntarios que fan altruistamente. E, por último, darlle as gracias aos veciños por darme esta oportunidade, por haber confiado en que podía aportar algo ao noso Concello. Sei que seguramente cometemos erros, comigo á cabeza no tema de sanidade despois de pasar unha pandemia que nos sorprendeu a todos, na que tuvemos que tomar decisións que nunca esperei ter que facer a nivel municipal. Penso que a responsabilidade foi maior do que eu esperaba cando cheguei ao Concello como goberno con responsabilidades na área de sanidade. Penso que quedan moitas cousas boas e polas que me sinto orgullosa do meu traballo. Penso que quedan algunhas tamén por ver e só decirle aos veciños que espero haber estado á altura das súas expectativas, especialmente aqueles que tiven máis cerca, como son os das miñas áreas, e decirles que seguirei aquí para todo o que precisen a nivel personal e tamén como enlace cos meus compañeiros. Sei que quedan promesas electorais por cumplir e espero poder seguir dando a matraca para que se fagan.
así que dicirle aos veciños que contan comigo, ainda que non sexa dentro do Concello. A corporación e os empregados municipais, miles de gracias, e nada, que espero vervos na calle cos meus pequechos e que tomemos moitos cafés e tomemos moitos cocidos xuntos, porque ao final eu levo unha gran amistade coa maioría de todos vós e, polo tanto, moitas gracias a todos. Moitas gracias a ti, Eva, pola túa adicación. Queres decir algo? Sí, tes ti a palabra. Alba. Nada, eu simplemente desexarlle ás dos compañeras que se van, mandamos todos os nosos mellores desexos, eu xa fixen tamén por outra vía, pero vou decir públicamente. De seguro que a partir da casa, pois, vedes a política e os ventres de pleno, bueno, neste caso xoves, dun xeito un tanto máis relaxado, por así decirlo. E nada, canto aos novos membros, pois xa teremos oportunidade de darlle a benvida, pero vamos a adiantarlle que sabe que vamos a estar aquí facendo a labor que nos toca, que é ser oposición, e que llevamos a demandar traballo, e pouco máis que decirlle. Disfrutar do tempo na familia, cos pequenos e na vosa vida, e os nosos mellores desexos. Moitas gracias, Alba. Ten a palabra Rafael Cuña. Moi ben, pois despedir as dúas concelleiras. Eu sempre, como representante público, agradecer o traballo de calquera persoa polos veciños e veciñas de Lalín. Evidentemente, anterior goberno e anterior oposición, actual goberno e actual oposición, tivemos as nosas tirapuxas. Eu nunca podo vivir instalado no rencor, polo tanto non o teño. Desexolle as dúas o mellor na súa vida privada, na súa vida profesional. A parte fago de corazón. Se me permiten unha especial mención a Marisa Álvarez, xa chamei outro día por teléfono cando me enterei, foi a miña mestra de galego, ainda que a veces me daba as clases en castelán, teño que dicilo, pero a miña mestra de galego só teño moi boas palabras para ela. Como persoa, sempre lle digo, dixenlle onte na Romea que debe ter o récord do mundo de nenos bicados na historia en unha vila. E a verdade é que espero que siga así por moitos anos, porque é unha gran persoa que eu respeto moitísimo, e a Eva Montoto, pois, desexarlle de corazón o mellor. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, Rafael. Eva, sin dúbida eu creo que te podes ir cata satisfacción do deber cumplido. Eu quero agradecerche o traballo inxente que fixeches ca pandemia desde que apareceu esta desgracia que nos sorprendeu a todos e que ninguén tiñamos idea. Non había protocolos claros en ningún sitio, o goberno do Estado andaba por un lado, a Xunta por outro, e nós o Concello tiñamos que intentar domear a cousa na parte que nos tocaba o mellor posible, e ás veces incluso dando algún pau de cego. Pero, se cadra para nós, eran menos paus de cego que noutros sitios. En moitos casos, algunha actuación que fixemos valeu de exemplo para outros concellos. E iso non sería posible se non fora por contar contigo na corporación. A maiores, eu quero agradecerche a especial dedicación no que toca o tema sanitario e haberte preocupado por que o servicio de ADO sexa unha realidade e o de hemodiálisis. Desde logo, eu se non contara contigo, en todos os temas que teñen que ver con sanidade, pois non estarían como están agora mesmo. Independentemente de que eu teño que aceptar, non me queda outra, que as túas prioridades persoais son as túas prioridades persoais. A min sí que me gustaría, porque eu creo que ti eres unha persoa moi válida para a política, é que cando pase esta situación que tes, e ao mellor xa teña os seus fillos un pouco máis criados, que penses que eu son dos que penso, valga a redundancia, que ti tes cabida na política, en calquer tipo de política, a nivel municipal, a nivel autonómico, onde sexa. Por lo tanto, non o esquezas que cando queires, este grupo ao que perteneciches volveráche abrir os brazos e podremos dicir, aquí está a túa casa. Eso tampouco é de gratis, porque vamos a tirar de ti para eses temas, porque obviamente, pois, cando haxa que falar de algún tema de sanidade en Lalín, a persoa que máis sabe da corporación, modestamente, eu creo que eres ti, e creo que vamos a tirar de ti. Desde logo, cando necesitemos calquer tipo de asesoramento, cando necesitemos calquer tipo, cando vamos a propoñer algún tipo de actuación á Consellería,
sin dúbida que eu contarei contigo como asesora. Non che quepa a menor dúbida. O feito de que sigas vinculada ao partido para nós é un motivo de moita satisfacción e xa xo dixemos outro día que cando vayamos negociar calquer cousa eu falarei contigo, non teñas dúbida porque a túa opinión para nós é importante e para min especialmente. Eu teño que dicir que por a miña parte o meu cariño e o meu agradecemento á túa labor e á túa persoa, e sei que eres unha persoa sin filtros e que dis o que tens que decir, ás veces é desagradable escoitalo, eso podo dar fe, pero ten as súas ventaxas tamén. O mellor en política se cadra non é o método máis axeitado, pero sí que é bo como persoa. Por lo tanto, eu nunca tuve ningún problema contigo porque sempre falamos claramente. E sempre falamos claramente sin ningún tipo de tapoxos. E se ti che gusta ser sin filtro, eu cando me falan sin filtro tamén falo sin filtro, non sabes. Por tanto, creo que nos entendemos os dous maravillosamente ben. Aquí tes a túa casa, a casa do partido, me refiro, aberta, e espero ímonos seguir vendo, por suposto, que non te vas de Lalín. Por lo tanto, esa vocación que tes de nai, que, por certo, vas con 2 fillos. Agora é o momento de ir polo terceiro e polo cuarto fan nos falta lalinenses. Por lo tanto, os que realmente tedes vocación de nais hai que lle dar pa diante, hai que lle dar pa diante. Antes había familias de 8, 10 persoas, 10 fillos, e agora xa non queda casi ninguna. Así que a ti que che gustan tanto os nenos, pois eu creo que agora que xa empezaches e coñeches carrerilla, é o momento de ir polo terceiro e polo cuarto. Acórdate que Fraga decía que o mínimo que había que ter eran 3, bueno, eu non o cumpli xa para empezar, pero ti estás a tempo. Así que moitas gracias, Eva, por o teu cariño, moitas gracias por o teu traballo e, sobre todo, por esa entrega que tes, porque eu sei que cando non podes dar o 100%, ti que te sintes incómoda contigo mesma. Eso foi o que me explicaches e que eu, conocéndote, entendo perfectamente. Gracias, Eva. Secretario, aquí... Pero damos tamén o de Marisa ou vamos un a un? Primeiro isto, entonces temos que votar a urxencia, estamos todos de acordo con a urxencia. Estamos todos de acordo con a urxencia por unanimidade e o resto non hai que votalo, non? Ben. Eviña, moitas gracias, dalle a palabra. Como se costume destes 2 anos, teño que dicir coidarse moito. Moito sentidiño. Graciñas por todo a todos. Moitas gracias, Eva. Moitas gracias. Ahora, tendo en conta o riguroso que é o noso secretario, tens que ausentarte. Oye, cantas cousas das que decía Fraga non penses. Vamos a ver, ahora toca o mesmo que con Marisa. Marisa... Sei que era para as dúas, Non, di o secretario, eu prefería que foran as dúas, pero... Marisa, escoitasme, tes a palabra para despedirte, tes a palabra. Espera un segundiño, Marisa, que está aquí o técnico procedendo a... Ahora, tes a palabra. Sí, activo o micro, Marisa. Ahora. Bueno, bos días a todos e a todas. Eu vou a ser sumamente breve porque me doi moitísimo a cabeza. Por lo tanto, súmome a todos os agradecementos que acaba de relatar a Eva e agradecer a todos pois o cariño co que fun tratada sempre, tanto por parte do meu equipo, que foi inmenso, como por parte da oposición. Así que espero que os desexos que nos estades transmitindo se cumplan. E nada máis, moitísimas gracias a todos por todo o que nos desexastes e por todo o cariño que nos transmitimos ao longo de todo este tempo. Un bico. Gracias, Marisa, xa intervimos na outra vez. A Marisa, moitísimas gracias. Eres un pouco facías de nai de todos nós xuntos, e iso imos te votar de menos, pero non timos votar de menos porque non timos deixar. Non vais pensar que con salir de concelleira que vas dedicarte á vida contemplativa. Non te preocupes que tiraremos de ti e seguiremos vendo a miúdo e facendo cousas a miúdo, e como tamén vas a estar nese comité, ou se estás no partido, pois seguiremos falando de cousas que teñan que ver co mundo municipal e seguirarnos dando o teu parecer, que sempre era un parecer moi sabio. Por lo tanto, contamos contigo, agradecemosche moito os anos que estuveches adicada
a este Concello, especialmente eu, porque estueches comigo gobernando, fuches concelleira de Cultura, e despois perdemos a alcaldía, e teño que dicir que neses 4 anos para min fuches unha fonte importante de apoio, porque estueches comigo as duras e as maduras. Por lo tanto, eso é algo que non, o mesmo que lle dixen a Eva, que non nos esquecerei mentras viva. Sobre todo de ti, vouche botar de menos a túa bonomía, sei que vas a ir moito mellor no que a saúde toca e, por lo tanto, vas poder disfrutar desa xubilación merecida, porque, ademais, eu creo que xa le decía tamén Rafa, que non hai xente que che queira mal en Lalín, porque a túa personalidade dá para que non haxa malos rollos, e iso significa que bueno, tamén ti te tes que sentir querida. Así que moitas gracias por a túa andaina pola Corporación Municipal. Lémbrome a primeira vez que fun falar contigo para que viñeras na miña lista, e lémbrome que me dixeches, probablemente ti xa non te acordas, pero dixéchesme que para isto da política a ti que che parecía que non valías. E eu se te chamo porque sei que vales. Senón non viña a perder o tempo contigo, non che facía perder a ti. E creo que o tempo me demostrou que eu tiña razón, e ti que non a tiñas. E a experiencia para ti, cos seus máis e os seus menos, seguro que tamén, inda que tuvo momentos agrios, seguro, tuvo tamén momentos dulces, e fixemos cousas xuntos, e foi moi gratificante. E se non, non os houbéramos conocido neste equipo. Así que gracias, Marisa, desexamos che o mellor, gracias polo teu traballo, gracias pola tua bonomía, e gracias por ser tan boa persoa, e por ser como és. Moitas gracias, Marisa. E entón, votamos tamén a urxencia, non, secretario? Fotos a favor da urxencia, estamos todos de acordo, aprobas a urxencia e xa máis. Xa te podes, Marisa, xa te podes desvincular porque así o exixe a normativa. Moitas gracias. Quedámonos en 2 concelleiras. Vamos co tema este das industrias que teñen que ver, tamén vai por urxencia. Se vos parece, de paso que debatimos a urxencia, debatimos xa a moción, e xa está. Bueno, a moción non, a proposta. Quería intervenir aquí, alcalde, se nos importa. Quería intervir? Aquí, en este tema, nesta de urxencia. Sí, pero agora primeiro ou despois? Bueno, creo que... Bueno, eu neste expediente non he intervido, eu tive coñecemento onte ás 11 da mañá e hasta as 9 menos 10 non mirei o expediente. Entón, eu non sei, a corporación, se quere, pode seguir adiante con él, pero será baixo a súa responsabilidade. Eu non coñezo o expediente, non o estudiado. Ben, agora no debate valo coñecer perfectamente, señor secretario. Xa verás como vas coñecer perfectamente, ou iso esperamos. Pero é que a razón de vir a este pleno non é outra de que a empresa que perdeu o pleito que non nos volva a solicitar outra nova licencia. Entón, no, señor alcalde, isto non ten nada que ver con ninguna empresa. Cuando se hace unha superlicencia, é para todas as actividades, alcalde. Non, é que non se pode facer referencia a ninguna empresa. A ver, vamos a ver. É que non facemos referencia a ninguna empresa. A mellor expliqueime mal. Digo que eu non quero que esa empresa que perdeu un pleito, ou polo menos é o que me aconsellan, que esa empresa ou outra, ou a mesma con outro nome, volva a solicitar por mesmo sitio outra. Porque... Non sei, ainda está en plazo para recurrir, pero o problema é que, a ver, a min informáronme de que se poden, non sei se recurrirán ou non, pero tamén me informaron de que ti viviches ese proceso. Sabes que os de Raxo facían empresas dunha maneira, cambiaba un socio, aquí chamabanlle Raxo, lá chamabanlle outra maneira, entón, montan outra empresa de outra maneira, calquera outra empresa, porque isto non é para esa empresa, isto é para todas. Este é para que este período de suspensión de licencias se habilite, agora explicará a concelleira, para que se alguén pide unha licencia a partir de mañá, porque iso sí que é a partir de mañá, non, secretario? Vamos a ver, é que o expediente implicaba que hubo unha sentencia, a parecer, o que me informé, é que hubo unha sentencia e que había un prazo de apelación. E ao parecer, dentro do prazo de presentar recurso de apelación, non presentou recurso de apelación. Entón, claro, calquera empresa pode presentar agora cualquier solicitud. Xusto. A miña pregunta pasou, o plazo de apelación pasou, xa. Eu gosto de decir, claro. Non presentou. Non, eu creo que non pasara. Sí, pasou. Bueno, eu preguntei a Salvador, non o sei. Sí. Sí, pois se pasou o plazo, pasou estes días, pero en todo caso... Se aprobas isto sin ter pasado o plazo de apelación... Non tiña nada que ver. Non tiña nada que ver. Así, eu informeime. Entón, isto ven a toda pastilla por si a empresa non apela, pero noutras palabras,
ven outra empresa montada polos mesmos ou non, entendes? Entón, é certo que aquí Augas de Galicia salvounos o pelexo. Augas de Galicia foi a que realmente decantou a sentencia. Eu, se queres ver a sentencia, Augas de Galicia, o feito de non ter permiso de Augas de Galicia foi o que realmente valeu para que a empresa perdera. Se tuvera permiso de Augas de Galicia, outro galo cantaría. Entón, agora, eso foi determinante. Entón, o problema é que esas empresas, como moitas veces teñen problemas, que fan? Que en vez de ser unha empresa que ten varios sitios, montan unha empresa, non fantasma, pero ser unha empresa legal, pero entón aquí chaman de unha maneira, ali chaman de outra, os socios, ao mellor cambia un, dous son iguales, outro tal. Entón, para que non nos soliciten en ningún dos polígonos, o que facemos mentres tramitamos a modificación puntual do plan xeral, que obviamente a Xunta de Galicia ten que opinar, porque nós temos que mandar alá. Temos posibilidade de que nos digan que sí ou que non, pero mentres tanto, mentres está suspendidas as licencias, non se poden pedir licencias desas características en calquera dos dous polígonos larinenses. Entón, un pouco, é a idea de que veña con tanta rapidez secretario, non é por non deixar de fazer o informe, é porque así, pois, acotamos posibilidades por se a alguén se lle ocurre presentarnos unha iniciativa que pareza que vamos detrás. Así, imos diante. Unha cuestión porque creo que é importante a hora de debatir este punto. Señor secretario, quero que nos diga se hai todas as garantías xurídicas en base ao que eu teño pensado votar a favor. Non, perdón, deixeme expoñer, se ten máis. Noso grupo quere votar a favor, pero se o secretario di que en base a que non está informado por él non hai seguridade xurídica aprobando este punto, nos ímonos a abster, non queremos ter ningún tipo de responsabilidade. Eu respeto. Que non, pero digo que nós queríamos votar a favor, que queda ben claro, pero co que di o secretario entendo que non hai No, o seguridade secretario xurídica. é que non lle dou tempo de virar o expediente. Pero se non E lle non dou tempo, metemos por urxencia. Sí, pero eu entendí, pero digo que se non lle dou tempo, hai potencialmente posibilidade de aprobar algo que non ten seguridade xurídica. É así ou non, señor secretario? Pero potencialmente, digo. Claro, é que... Insisto, eu quero votar a favor, pero sen o informe do secretario eu non nos queremos pillar os dedos, vale? Entón ímonos a abster, vale? Ningún problema, ningún problema. Pero cada un quero que me vote o entenda a que queira. explicación. Quero que me entenda a explicación. A ver, o secretario non tuvo tempo de velo, de acordo? Non tuvo tempo de velo. Eu, desde logo, porque o secretario non tuvera tempo de velo, como responsable que son deste Concello, non vou a esperar que o secretario estudie para que me diga que ten 10 días para fazer un informe. De acordo que ten 10 días, pero eu sei potio 10 días, imagínate que mañán pois entra aquí unha petición. Eu quero abortar eso, independientemente de que pasado mañán, se fixera falta, haxa que modificar algo do acordo. De entrada, o que temos é suspendemos licencias. E, polo tanto, de entrada, a día de hoxe, a partir de hoxe, non se pode pedir durante un ano pois licencias para ese tipo de construcións. Independientemente de que o secretario, eu supoño que dentro de... Eu supoño que o secretario, no próximo pleno, se lle poderá preguntar se o que aprobamos pois ten as garantías xurídicas ou non. A ver, que quede claro que eu quero, o noso grupo quere que se poida aprobar. Estamos absolutamente de acordo. Pero en función do que acaba de decir o señor secretario, é dicir, habría argumentos para votar en contra e decir que tragan para o próximo pleno, pero como entendo que isto debe salir polas explicacións que di vostede, que pode vir en calquer momento, abstémonos por unha cuestión de seguridade xurídica, pero querendo votar a favor, vale, que quede claro. Vale, eu respeto, pero xa lle digo que por moito que o secretario non vira o expediente, eu cando teño unha urgencia levo para diante igual, porque eu que non quero é que mañán... No, pero eu non me pillo os dedos ninguna porque teño claro que non quero ese tipo de empresas en la LIN. Bueno, pois, Concho, pois, vamos a ver, se eu espero ahora ao próximo pleno polo informe do secretario e me mete unha licencia para iso, teño un problema. Pero ten que entender que vostede como goberno, ten que entender que vostede como goberno ten que asumir ese risco, pero non nos pode pedir a oposición que asumamos ese risco. Vale, de acordo, pois asumimos ese risco. A oposición quer decir a compromiso, non, claro. Bueno, vale. Bueno, primeiro votamos a urxencia e depois debatimos a chora. A urxencia estamos todos de acordo? Na urxencia estamos todos de acordo, César. Entón, vamos co fondo da cuestión. Raquel, concelleira de Urbanismo, ten a palabra. Vale. Ben, eu antes de nada quería sumarme a despedida das nosas compañeras Eva e Marisa, como era a última que iba a intervir neste pleno. Eu son moi breve, só desexarlle o mellor nas súas vidas. Calquera das dúas foron unhas maravillosas compañeras e son unhas extraordinarias personas. Creo que deixan unha pegada bastante importante no noso equipo. Grazas por ser así as dúas. E despois, para a cuestión deste punto da orde do día, en primer lugar,
E o que quero é dicirle ao secretario que non é perceptivo o informe xurídico para que veña este punto a pleno, iso deixalo claro. Entonces é unha cuestión que xa queda a hora dirimida. Perdón, Raquel, un segundo. Ti nos servicios de urbanismo dices que o informe do secretario non é preceptivo. Díxomo el que non era perceptivo o informe xurídico para traer a suspensión das licencias a pleno. Vale. Podo falar, alcalde, non? Sí? Podo falar? Non sei se É igual, Raquel dice no, o secretario que non é preceptivo. O secretario di que sí. Eu non falei. Vamos a ver, eu dixen que no Informe expediente non hai xurídico. un informe, en primeiro lugar, do Servicio de Urbanismo, que é o que procedería. E como non hai informe do Servicio de Urbanismo, tampouco lo hai da Asesoría Xurídica, ni tampouco o de Secretaría. O normal é que houbera un informe do Servicio de Urbanismo. Pero como non hai nada, a mí, hoxe ou onte, pois non tuve tempo de verlo. O sea, esa é a situación. Moi ben, se non tuvo tempo de velo, pero Raquel, ti te consultaches de que non é preceptivo, nós íbamos a aprobalo igual, independentemente de que teñamos que rectificalo ou ratificalo. Entón, o secretario ten un mes hasta o próximo pleno ordinario para velo con pelos e señales, pero desde logo porque Secretaría non teña tempo, e eu entendo que non ten tempo porque hai moito traballo neste Concello, eu entendo, non lle reprocho nada ao secretario que non teña tempo, pero porque o secretario non ve, eu non vou esperar un mes a que veña unha empresa e nos meta nun problema, sobre todo agora que máis ou menos foi salindo razonablemente ben dese. Por lo tanto, Raquel, continúa con a tua intervención, por favor. E fala un pouquinho máis alto porque non che se entende moi ben. Vale, voulle dar máis volumen, se tal a isto. Vai explicarnos. Ahora. Sí, ahora, mellor. Hola, ahora mellor. Sí, vale. mellor. Vale. Ben, bueno, como xa sabedes, en semanas anteriores vimos como se facía firme a declaración de ineficacia da comunicación previa tomada na Xunta de Goberno do día 4 de febreiro de 2019, e con elo podemos dicir que neste momento non hai activa ninguna solicitude nin ningún expediente en proceso xudicial pendente de resolver que poidera derivar na instalación ou autorización obrigatoria de ninguna empresa de características incluídas no punto que hoxe se trae a pleno de suspensión concreta de licencias. Nesta tesitura, e sen ningún expediente en curso, o Goberno presenta hoxe a pleno do Concello a suspensión de licencias nos polígonos industriales para a suspensión do outorgamento de licencias urbanísticas ou comunicacións previas para a implantación nos polígonos industriais existentes no termo municipal de Lalín de novas actividades industriais vinculadas ao almacenamento, clasificación, tratamento, valorización e ou eliminación de calquera tipo de residuos industriais. Levamos moitos meses, por non decir máis xa dun ano, preparando toda a documentación e a tramitación, agardando a este momento, o día de hoxe, e a oportunidade que se nos dá agora, coa maior seguridade xurídica posible, para abordar unha modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal e con elo da normativa urbanística que nos permita evitar proxectos que sexan moi lesivos para o noso medio ambiental natural. Creo que todos estaremos de acordo en que esta vía, a de primeiro suspender licencias nun ámbito concreto e despois tramitar a modificación do Plan Xeral, é a mellor vía para que os proxectos dañinos para o medio ambiente nos nosos polígonos non poidan asentarse. Lembrar que en decembro de 2018, no pleno de Lalín, nas declaracións en prensa e nos comentarios cos veciños, o PP, estando na oposición, xa apostamos por esta vía. En sede plenaria, o Goberno cuatripartito, por boca daquelas de González Casares, contemplaban esta posibilidade, aínda que no seu último ano de mandato non se puido iniciar este proceso nin esta tramitación. Entrando ao fondo do expediente, dicirlles que aínda que estes expedientes son complexos e a decisión que se tomou para tramitalo por parte dos técnicos é a de que interfira o menos posible na posibilidade de que outras actividades poidan asentarse e, por tanto, non entorpeza o feito de que haxa empresas que poidan solicitar nos polígonos o inicio ou modificación da súa actividade. O tempo que se buscou a forma de facelo do xeito máis áxil posible. Prefiro non dar datas concretas, xa que saben que isto pode variar moito, pero agardamos tela en vigor o antes posible.
Así, deste xeito, o primeiro paso para esta modificación será esta paralización de licencias e con posterioridade modificar o plan xeral con relación á regulación do uso industrial vinculado á nova implantación nas zonas industriais do termo municipal de determinadas actividades industriais que puderan resultar perniciosas, contaminantes ou de risco. Xa lles avanzo que o texto da modificación do plan está moi avanzado porque se leva meses traballando e tentaremos que entre en vigor o antes posible. Para a primeira intervención, pois nada máis. Moitas gracias. Pero Gustavo saber. Non é o día de decilo, precisamente, pero a guerra gusta bastante. O día de? Hoxe non é o día de decilo, pero que vos gusta a guerra bastante. A nós? Non creo, Alba, tes a palabra. Vou explicar por qué. Vale, Eva, tes a palabra, Alba. Nada, eu sinceramente sí que nos gustaría votar a favor, pero a mí igual co secretario, eu falei onte con Raquel deste tema ás 8 largas da tarde e como podedes comprender tendo o resto do que tiña, pois non profundicei moito máis nele. En todo caso, vista as discrepancias que hai do secretario e demais, vamos votar a favor, que era o que tiñamos pensado, dado que non podemos verlo máis a fondo. Moitas gracias, Alba. Tes a palabra, Rafa. Por partes. Punto 1, nos avancemos a nosa abstención, xa o expliquei antes, por unha cuestión de seguridade xurídica, querendo votar que sí, pero despois do que dixo o secretario, pois ímonos abster por unha cuestión de que non temos por que asumir responsabilidades que entendo que asuma o goberno, que me parece ben, como goberno eu tamén as asumiría, quero decirlo claramente, pero como oposición non temos por que facelo e agardando que o informe do secretario conclúa que se está facendo as cousas correctamente. Despois, quero decir que este foi un proceso bastante utilizado políticamente doloroso pola miña banda, do que tiven que escoitar. O señor alcalde, o señor Crespo Iglesias, sabe perfectísimamente que na máis estricta legalidade eu nunca quixen que se instalase esta empresa na lei, e sabe perfectamente. Eu dixen que sí. Sí, vostedes polas parroquias foron dicindo ambiguamente que se o señor González Casares e máis eu andábamos xogando con isto. Fixeron política deso e eu sempre dixen... Señor González Casares, non vos tire. E eu sempre dixen... Sí, pero eu sei o que teño falado con o señor González Casares e suscribo que el tampouco quería. Pero quero dicir, na máis estricta legalidade. Quero dicir que eu dixen que mentres eu fose alcalde Raxo, máis estricta legalidade non se instalaría en la LIN e así o cumprimos. Eu creo que a exposición da concelleira do urbanismo era absolutamente innecesaria, intentar agregar o debate metendo o nome dunha persona que non é do meu grupo, pero do que eu respondo da súa xestión sendo no seu momento tenente de alcalde, porque as cousas podense facer con moita máis tranquilidade. E dicirlles que houve episodios en esa lea absolutamente que traspasaron todos os límites, que non quero lembrar, pero que saben que eu nunca tive en conversas para que esa empresa se instalase en la LIN intentando pasar por riba da legalidade. Non sei se todo o mundo fixo o mesmo. E decirlles que vostedes, non a señora Lorenzo, pero o señor Crespo, que vai camiño de 30 anos de alcalde, aquí instaláronse empresas que, o mellor, pois tamén teñen algún tipo de problema medioambiental que están traballando a día de hoxe, e que houve moita doble moral con esta cuestión. Por lo tanto, señora Lorenzo, cando prepara estes temas, eu que lle digo que utilice a inteligencia, cando menos a inteligencia emocional, para non botar cara cuestións que o seu xefe político sabe sobradamente a día de hoxe que non se corresponden en absoluto cos meus desexos políticos. Nada máis. Gracias, Rafa. Ten a palabra Raquel. Home, señor Cuíña, eu creo que non dixe nada malo. Que o señor González Casares contemplaba esta posibilidade, creo que non hai ningún tipo de maldad nesta afirmación. Pero bueno, vostede como me toma todo a tremenda, pois nada, simplemente quería dicirles que este expediente de suspensión de licencias, pois se teñen algunha dúda, creo que chega no momento que ten que chegar, creo que así yo expliquei a todos os portavoces da oposición. O que non podíamos era interferir
cun tema xudicial aberto e o que podía facer peligrar a tramitación desta modificación puntual e que o que desexamos e o que queremos é cerrar este asunto da mellor forma posible e evitar que empresas de dudoso valor ambiental que poidan dañar o noso concello. Nada máis, non teño máis nada que decir. Ben, moitas gracias, Raquel. Concluindo, a ver, a idea non é que nós nunca iramos que te faga un informe secretario, é que non demos acabado antes o expediente. Entón, eu sonlle sincero. Eu falei con Raquel e dixenlle, Raquel, eu oín por aí que o mellor é mentira. A ver, os dimes ya directos, o 80% ou 90% son mentira, pero o mellor un 10% son verdad. Oín que se estaba artellando, porque alguén mo dixo, pero que o mellor é mentira, porque dixéramos sin ningún rigor. Dicirme, que estaba creando unha sociedade para volver pedir algo de neumáticos aquí. Entón, como iso é posible, inda que eu non teño datos, pero a min soplaron, foi o motivo de que dixenlle a Raquel, hai que preparar inmediatamente o expediente e fala aí cos técnicos da casa para suspender licencias mentre non tramitamos a modificación puntual do plan xeral, que nos vai dar máis dun dolor de cabeza. Sabedes por qué? Porque a Xunta a ver como nos informa, porque unha cousa é o que queremos nós e outra cousa é o que se pode facer. Entón, ese tipo de industria ninguén as queremos, nin vos, nin nós, non queremos ninguén. Pero o que non queremos é que, imagínate, por un casual, se o que nos soplaron é certo, que nos presenten por na semana que ven ou na outra máis, pois unha solicitude para algo parecido no mesmo sitio ou noutro sitio. Está de acordo con precisa a exposición pública para que entre en vigor? Sí, claro, pero nós temos un acordo, a ver. Pero dixeches que entraría mañá en vigor. Non, preguntei ao secretario, e dixen, a ver, nós, o que, a partir de hoxe, calquera empresa que veña, inda que nós teñamos toda a parafernalia administrativa, nós dicimos, mira, é que o día 24, que é hoxe, o día 24 acordamos no pleno isto. Sí, pero podeche decir que legalmente... O que ti queres, pero, a ver, eu quero pensar que se unha persona está mirando por aí de peter, porque, mira, eles meten agora o papel, imagínate que mañán meteran o papel no ayuntamento. Seguro que algún papel lle vai faltar. Entre que lle pides outro papel e tal, seguro, porque non hai ninguna documentación que veña completa, e ti sabes lo mellor que ninguén. Estás casi dicindo que prevarices. No. Como farías ti? No, pero eu non o diría. Eu tampouco digo. Eu só digo que non hai unha documentación que veña completa dun expediente tan complicado, porque sabes que calquer técnico lle pode pedir calquer cousa. Entón, polo menos, agora saben que a voluntade do Concello é non dar ese tipo de excedencias. Entón, ao mellor, se realmente se estaba xestando algo, o que pretendo con este acordo é que esa xestación pois non chega ao puerto, simplemente. Entón é un pouco a idea de traelo por urxencia e, como di o secretario, sin o informe del, pero que, bueno, que a nós nos din que iso que se pode facer porque nós tiámoslle pa diante. Tiámoslle pa diante, pero non ilegalmente, senón co secretario. Se, por exemplo, agora, o acordo que tomamos lleve algún tipo de palabra, de problema, e o que lle digo é que no próximo... En vista da premura, eu votaría directamente para que se entre en vigor o antes posible. Sí. Ben, vamos a votar o asunto. Entón, o PSOE vota a favor. A favor, dixécheme. Ti dixeches a favor na tua intervención. É igual, pero ti na tua intervención dixeches a favor, Que é o que queríamos. No, eu dixen, a ver, non sei o que dixen. Si, dixéchelo. Eu equivoquei, pero o que quería decir foi que queríamos votar a favor, pero que a mí non me dou tempo nin de ver o expediente, a ver, sería un error de léxico, non, sería un error de edición, pero dixeches a favor, pero bueno, é igual, é un respeto que fregades. Entón, astedes vos do PSOE, non? Sí. Rafa, ti tamén estes? Expliquei que nos temos por seguridade xurídica querendo votar a favor. Vale, e nós votamos a favor, queda aprobado por maioría. Imos con rogos e preguntas. Pasade ao secretario, tedes inconveniente. Sí. Pasa, moitas gracias. Moitas gracias, levantas a sesión. Moitas gracias a todos e a vos días. Hoxe acabamos cedo, milagro. Sí. Eu pensei que non iba a hablar. Pero eso acabamos cedo por culpa de... Se marchou para... Non está... Estamos fora. Era bastante.